o resultado porque había un sistema mayoritario, entonces y diseña esa zona para coger un voto más uno, el otro pierde el 49% de los votos y te quedas con el 100%. Esto, claro, eso no es un sistema proporcional, pero sí, ¿qué puedes hacer? Primero, racionalizado, porque los distritos y asociados responden a finales de los 70 y se ha cambiado drásticamente muchísimo, desde que tú estés creando nuevas asociados, todo que un núcleo de la ciudad tiene una división rarísima, no se corresponde con ni siquiera la idea que podemos hacer de barrios, se nota de lo que se mareas, una cierta ordenación de incluso luego de datos internos, estadísticos internos para el municipal que te interesa agregar por barrios y no como están ahora. Hace un cacho de 15.004 y otro cacho de Riazor, otro cacho de no sé qué, un follón, porque no te dicen ni los códigos postales. Pues todo eso tamén, da man de planeamento se pode facer unha proposta que se comunica ao INE, se pone a carga estadística, e eles dicen que con unha apoio da Xunta de Goberno para tal. Se implementa fácil. Problemas de... Moi bo día a todos e a todas, benvidos á sesión ordinaria do pleno correspondente ao mes de xuño. Saudamos a todos os membros da corporación, señor secretario, señor interventor, personal municipal que nos acompaña e os medios de comunicación acreditados, así como aqueles que nos siguen como público dende a tribuna de convidados ou polo streaming. Comezamos o pleno coa parte resolutiva, asunto número 1, señor secretario. Comunicacións da Alcaldía. Nas comunicacións de Alcaldía, como saben, e tras o acordo unánime da Corporación de iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo dende o anterior pleno, informarlles que desde o pleno de 2 de maio ata o día de hoxe, 6 de xuño, confirmouse unha muller asasinada por violencia de xénero. Os datos totais, o número de mulleres asasinadas por violencia de xénero en España ascendeu a 59 no ano 2023, 11 no ano 2024 e 1.255 desde o 1 de xaneiro de 2003. O número de menores asesinados ascendeu a 7 no ano 2024 e a 57 desde o 1 de xaneiro do ano 2013, quedando 431 menores orfos e orfas desde o ano 2013. Gardaremos un minuto de silencio polo asesinato dunha muller o día 19 de maio de 2024, de identidade descoñecida de 29 anos en Barcelona. Solicito a todos os presentes que se poñan en pé. Moitas grazas. Nas comunicacións de Alcaldía tamén está a aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria de 11 de abril de 2024 a que non constan ningunha alegación e, polo tanto, enténdese aprobada. Nas declaracións institucionais, a Xunta de Voceiros
celebrada o día de onte, acordou dar lectura a unha declaración institucional de apoio do Concello da Coruña ao colectivo de persoas galegas con esclerose lateral amiotrófica, ELA. Tamén acordamos, como cada mes de xuño e con motivo do Día do Orgullo LGTBIQ+, el dar lectura á declaración institucional que, con este motivo, se aproba pola FEMP. Dado que a Xunta de Goberno da FEMP vai ter a súa reunión para a aprobación desta declaración institucional o vindeiro 25 de xuño e, polo tanto, non dispoñemos do texto acordado entre todas as forzas políticas, nos comprometemos, se así o fixemos na Xunta de Voceiros, a asumir esa declaración unha vez aprobada e darlle lectura no seguinte pleno ordinario que será o correspondente ao mes de xullo. Polo tanto, conste aí a vontade dos tres grupos municipais e paso a dar lectura á declaración institucional da que si dispoñemos hoxe. A Corporación Municipal da Coruña en pleno manifesta a súa adhesión á declaración institucional promovida pola FEGAMP en apoio ao colectivo de persoas galegas con esclerose lateral amiotrófica, ELA, que se reproduce a continuación. O pasado 12 de marzo, o Congreso dos Deputados aprobou por unanimidade de todas as forzas políticas representadas no arco parlamentario estatal admitir a trámite a proposición da lei ELA. A dita aprobación supón que os lexítimos representantes da soberanía nacional da que emanan os poderes do noso Estado, tal e como recolle o artigo 1.2 da Constitución española, asumen como propia a necesidade de que os afectados por esta cruel doenza, os seus familiares e persoas coidadoras, sexan amparados en igualdade de trato co resto de enfermos de calquera patoloxía. Coa cobertura sociosanitaria que precisan para poder vivir coa dignidade que merecemos nun Estado que xa na súa norma fundamental recolle a obriga dos poderes públicos de garantir un sistema de atención ás persoas con discapacidade, artigo 49 da Constitución, ou na Lei 39/2006 de 14 de decembro de promoción da autonomía persoal e atención ás persoas en situación de dependencia, cando regula as condicións básicas de promoción da dita autonomía e atención mediante a creación dun sistema para a autonomía e atención á dependencia, SAD, coa colaboración e participación de todas as administracións públicas. Ou na Lei 33/2011 de 4 de outubro xeral de saúde pública que dentro dos seus principios xerais especifica que as administracións públicas estarán suxeitas ao principio de equidade, de tal xeito que as políticas, plans e programas que teñan impacto na saúde da poboación promoverán a diminución das desigualdades sociais en saúde, prestando atención específica ás necesidades das persoas con discapacidade. O 12 de marzo foi un día para o recoñecemento e gratitude polo traballo realizado dende hai tanto tempo polas asociacións de persoas afectadas e entidades colaboradoras que, coñecedoras de primeira man da dura realidade desta enfermidade, non teñen deixado de loitar arreo para garantir algo tan básico como a vida, dereitos sen o cal, o noso estado social, o noso estado de dereito e o noso estado do benestar vense abaixo sen remedio. Como galegos e galegas, é un orgullo para todos nós que a Asociación Agaela fora unha das que encabezou esta loita e que estivese representada na xornada de presentación da proposta de lei levada a cabo no Congreso dos Deputados o pasado 20 de febreiro. O 12 de marzo tamén foi un día para a renovación da esperanza das persoas afectadas directa ou indirectamente por unha patoloxía neurodexenerativa sen cura e sen tratamento hospitalario que fai recaer toda a carga do cuidado do enfermo na súa rede persoal de apoio, familia, amigos, coidadores, sen esquecer que a nosa actual configuración social e demográfica fai que moitos deles carezan incluso dese recurso básico imprescindible para a súa vida. Dende esa data, dúas proposicións máis foron aprobadas de xeito unánime polo Congreso dos Deputados. Aínda que as ditas aprobacións reflicten en sí mesmas a concienciación da clase política coa situación das persoas afectadas pola ELA, non poden supoñer unha loita entre as distintas forzas que presentaron cada en súa proposta. Ao contrario, a dita concienciación debe implicar que se traballe coordinando esforzos e recollendo de cada proposta o máis axeitado para a defensa dos máis que entendibles intereses do colectivo ao que se dirixirá a norma final. Desgraciadamente, unha persoa enferma de ELA non só precisa dunha estrutura forte e comprometida de apoio humano que ten que deixar todo atrás para a atención 24 horas que precisa a persoa afectada, senón que a carga económica que implica a dependencia enerxética, a tipoloxía e duración dos cuidados necesarios, os produtos de apoio básicos para a vida diaria, a reforma e a adaptación dos fogares para facer fronte a unha realidade tan inesperada como devastadora e inevitable, fan imposible afrontar os custos mínimos, non xa para manter unha vida de calidade, senón simple, desgraciadamente, a vida mesma.
Precisamente por todo o exposto ata o de agora, a xusta reivindicación social non pode volver ser anulada por trámites burocráticos, por deixamento legislativo ou por establecemento de outras prioridades. Todas as persoas mortas dende a paralización e posterior decaemento da anterior proposición de lei, presentada en novembro de 2021 e aprobada por unanimidade en marzo do 22, interpélannos de xeito directo. As administracións deben dar resposta de xeito inmediato aos que xa non están con nós e a todos os que día a día incrementan a cruenta lista de novos diagnosticados, persoas que non teñen nin cor nin ideoloxía política. O sistema legislativo español é claro respecto ás competencias sanitarias e as diversas leis que identifican ditas competencias e as atribúen ben ao Estado español, ben ás comunidades autónomas. Non deixan dúbida da importancia que ese eido competencial ten no día a día da nosa veciñanza. É certo que a Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, non recoñece competencias sanitarias aos concellos, pero esta corporación entende que os municipios, como entidades públicas máis achegadas á realidade cotía da súa poboación, non podemos, non debemos e non queremos darlle as costas a aqueles que máis precisan do noso compromiso público para superar o seu día a día. Con esta visión como punto de referencia, este Concello quere empregar a súa voz oficial, que sempre debería ser a súa voz máis humana, para facer chegar unha petición alta e clara ás Cortes Xerais españolas. Recae en vostedes un mandato que debe ser entendido como un privilexio e ser exercido coa eficacia e eficiencia que debe rexer o funcionamento xeral das administracións públicas. O seu privilexio, outorgado por todos os cidadáns españois, é lexislar para salvar vidas. Non existe norma, sexa do contido que sexa, que poida ser considerada prioritaria fronte a aquelas que, como esta proposición de lei, buscan únicamente evitar a morte innecesaria e inxusta das persoas enfermas, o esgotamento dos recursos propios e familiares na súa atención e a desesperación dos afectados que se senten culpables dos estragos que a súa doenza causa naqueles que están a dar a vida por eles día tras día. Existe algunha causa máis nobre que encabezar a loita contra esta inxustiza? Existe algunha consideración legal, procedimental ou administrativa que non só non apoie esta causa, senón que a sustente e a impulse como condición básica para que o exercicio da política cobre o seu máis verdadeiro, puro e inestimable significado? Por todo isto, o Pleno da Corporación Municipal de A Coruña acorda, primeiro, instar por escrito nos próximos 30 días ao Poder Legislativo Estatal para que proceda á tramitación de xeito preferente, urxente e prioritario dunha proposición de lei que recolla as mellores achegas de cada unha das normas aprobadas unánimemente e non esqueza que a garantía dos coidados 24/7 debe constituir a base fundamental da futura lei. Segundo, instar por escrito nos próximos 30 días a Deputación Provincial da Coruña e a Xunta de Galicia para que dentro do ámbito das súas competencias sociosanitarias teñan en conta as necesidades do colectivo de persoas doentes e familiares á hora de deseñar, implantar e aplicar políticas que poidan incidir na mellora da calidade de vida das persoas afectadas. Terceiro, este Concello comprométese a continuar prestando apoio público á reivindicación legal contida nesta declaración ata o momento no que a norma sexa publicada e entre en vigor. Cuarto, este Concello comprométese como forma de colaboración directa desta administración local coas persoas afectadas por ela a poñer a súa disposición o asesoramento técnico dos servizos sociais municipais á hora de tramitar todas aquelas axudas ou prestacións establecidas para a mellora da calidade de vida das persoas enfermas e das súas familias, sexan de ámbito municipal, autonómico, estatal ou europeo. Quinto, este Concello comprométese dentro das posibilidades técnicas, orzamentarias e loxísticas municipais a colaborar coa Asociación Agaela naquelas accións que esta asociación leve a cabo para dar visibilidade e concienciar sobre a realidade desta patoloxía. O Concello da Coruña, mediante a aprobación desta declaración, invita a todos os municipios galegos a que se unan a esta necesaria reivindicación e amosen públicamente o seu apoio ao colectivo de persoas afectadas pola ELA. As persoas enfermas, as súas familias, as súas asociacións e entidades colaboradoras teñen feito un exercicio exemplar de dignidade, de superación e de valoración da vida. É hora de que os poderes públicos nos poñamos á súa altura. Rematan aquí as declaracións institucionais e pasamos xa ao asunto número 2, señor secretario.
Toma de coñecemento do escrito da concelleira deste Concello, doña Judith Fontela Baró, comunicando ao pleno a súa renuncia a condición de concelleira desta Corporación Municipal, de conformidade co disposto na Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral. Os acordos son de toma de coñecemento do escrito, a declaración da vacante e interesar da Administración Electoral, en concreto da Xunta Electoral Central, o nomeamento da seguinte da lista, doña María Jesús Fariñas Andón. No caso de que renunciase, pois teria que remitirse un escrito coa persona seguinte da lista do Grupo Popular. Moitas grazas. Consta, polo tanto, a renuncia solicitada pola concelleira señora Fontela Baró pasado 13 de maio de 2024 e se inician xa os trámites que detallou o señor secretario para que tome posesión a seguinte persoa na lista electoral do Partido Popular nas eleccións municipais do pasado 28 de maio de 2023. Polo tanto, este será, señora Fontela, o seu último pleno. Voulle dar a palabra para a súa despedida e, a continuación, tamén os voceiros dos outros grupos terán a súa ocasión de despedila. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días, compañeros y compañeras de corporación, personal del Concello, de los medios de comunicación y todos aquellos que nos siguen por streaming. Mis primeras palabras de despedida tienen que ser de agradecimiento. Agradecimiento a mi portavoz y a mis compañeros del Grupo Municipal del PP. Gracias, Miguel, por darme la oportunidad de trabajar por mi ciudad y hacerlo contigo y con el gran equipo de concejales que has formado. Ha sido un año intenso de aprendizaje, de experiencia que siempre recordaré y me acompañará allí donde vaya. Ha sido un honor representar a mi ciudad como concelleira, como parte de esta corporación municipal durante el último año. En mayo del año pasado, muchos coruñeses y coruñesas nos otorgaban su confianza a este grupo de personas y también a mí. Y quiero agradecer a todos ellos y reconocer, trasladarles que, aunque ahora asumo con ilusión otro compromiso personal y profesional con Galicia, siempre seguiré ahí con vosotros, con ellos, siempre vinculada a nuestra querida Coruña. Agradecer también a la alcaldesa, a mis compañeros de la Corporación Municipal, a todos ellos por su trato, por vuestro cariño y por la excelente disposición que habéis tenido conmigo durante todo este tiempo. A todo el personal del Concello, a los medios de comunicación que cubren este pleno y el día a día de la gestión municipal. Ha sido, la verdad, enriquecedor conoceros a todos y trabajar con todos vosotros. A partir de ahora me encontraréis con la máxima colaboración, con la máxima ilusión, para seguir trabajando desde el Gobierno de la Xunta de Galicia y desde allí colaborar para impulsar y para llevar a cabo proyectos que hagan crecer y que hagan prosperar a nuestra querida ciudad, a mi querida Coruña. Por último, deciros que me llevo a Coruña, a María Pita y a todos vosotros en el corazón en esta nueva etapa y estoy a vuestra disposición. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Fontela. Señor Jorquera, tenga a palabra. Sí, moitas grazas. Vou ser moi breve. Simplemente decir que lamento a marcha da señora Judith Fontela, lamento porque creo que a corporación perde unha boa concelleira, en calquera caso foi un placer tela como compañeira da corporación, desexolle moito éxito na súa nova función como directora xeral de mobilidade e, por suposto, que lle vaya moi ben no persoal. Ata sempre, en nome do Grupo Municipal do Benega. Moitas grazas, señor Jorquera. Señor Laje, en nome do Grupo Socialista. Moitas gracias, señora alcaldesa. Desexarlle, señora Fontela, o mellor, non só no personal, sino tamén que teña moitos éxitos pois na súa nova responsabilidade, porque se os ten, seguramente se sabo tamén para a Coruña e, por suposto, para Galicia. Ten sido un placer, coincido co señor Jorquera, creo que perdemos unha boa concelleira que seguramente se xa moi ben sustituída por un compañeiro ou compañeira do seu grupo, en calquera caso, desexarlle o millor e que saiba que, bueno, que creo que o traballo político é algo non só noble, sino moi defendible e creo que a tarefa que ten por diante pois é unha tarefa que tampouco é menor, así que agardo que poidamos atoparnos de goberno a goberno e que teñamos moita cooperación, moita colaboración, nada máis. Moitas grazas, señora Fontela, querida Judith. A vida puxonos no camiño varias veces. Hai 20 anos ou algún máis fomos compañeiras na Facultade de Dereito.
e daquela época teño boas lembranzas. 20 anos despois tocounos ser compañeiras de corporación e a verdade é que para min como alcaldesa ten sido unha honra poder compartir este espazo con vostede. Felicitala polo traballo desenvolvido como concelleira. Sei que sempre o fixo con rigor, con seriedade e con un profundo cariño e respeto pola cidade da Coruña, que é o que nos une a todos, alén das diferencias políticas. Nesta nova etapa, por suposto, o mellor no persoal sempre, e tamén o mellor no profesional, porque estou segura de que os seus éxitos na Dirección Xeral de Mobilidade serán os éxitos de toda Galicia e, por suposto, os éxitos da Coruña. Que teña moita sorte, esta seguirá sendo a súa casa, veña cando queira, e bo traballo e bo camiño nesa nova andadura profesional que comeza. Moitas grazas. Muchas gracias, señora alcaldesa. Pode xa, se quere, abandonar o salón de plenos. Ben, continuamos co asunto número 3 da área de Economía e Planificación Urbana. Señor secretario. Aprobación inicial da Ordenanza Municipal de Bases Reguladoras Xerais para a concesión de subvencións polo Concello da Coruña e polos seus organismos públicos. Ben, neste asunto, tras a exposición inicial por parte do Goberno, haberá un único turno de 5 minutos. Señor Laje, ten a palabra. Bo día, grazas, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, decir que traemos hoxe aquí a pleno a creación, a aprobación da Ordenanza Municipal das Bases Reguladoras Xerais para a concesión de subvencións, é dicir, a ordenanza que vai a regular as subvencións no Concello da Coruña, que é un novo instrumento que persegue dar maior seguridade xurídica ás entidades e ás persoas beneficiarias e tamén que debe de permitir unha maior axilidade na concesión de axudas públicas que outorga o Concello. Esta ordenanza forma parte dos compromisos para o primeiro ano do mandato 2023 e 2027 e nese primeiro ano pois damos este paso con un impulso a unha ordenanza que desde logo é básica para suplir unha carencia, é dicir, unha carencia que se viña resolvendo a través de outras normas que ten o Concello, pero había unha coincidencia xeralizada entre os grupos na necesidade de dotarnos dunha ordenanza de subvencións. A ordenanza tamén recolle a posibilidade de conceder de forma directa subvencións nominativas que estén incluídas no orzamento xeral do Concello. Con carácter xeral, falamos de subvencións que se outorguen por razón de interese público, social, económico ou humanitario. Isto vai a permitir, por exemplo, acelerar os trámites de pago anticipado en situacións de emerxencia, como foi o caso, por exemplo, durante a pandemia da COVID-19. O que buscamos, pois, é reducir os tempos, cando sexa preciso axudar as entidades en momentos de urxencia ou atendendo a criterios de interese xeral nunha conxuntura determinada. E, polo tanto, dotarnos dunha norma e dun marco que permita millorar os procedementos. Esta norma, baixo o noso punto de vista, terá un impacto positivo moi claro na colaboración co terceiro sector, coa sociedade civil organizada a través de entidades de diferente tipo, social, económico, deportivo, cultural, porque no día a día das entidades, das asociacións, hai aspectos que exixen celeridade e que non sempre poden estar sometidos a prazos administrativos que son farragosos e que moitas veces son pois máis longos dos que serían desesables. Que se busca con esta ordenanza é dotar de maior seguridade xurídica e tamén de millorar a tramitación administrativa. Neste sentido, é importante destacar que a ordenanza recolle que se poderán executar pagos a conta ou anticipados superando o 90% do importe subvencionable xusto tras a concesión para facilitar así aos beneficiarios o desenvolvemento das súas actividades. Como é lóxico, os gastos deberán xustificarse con posterioridade e recordar que eso entronca
coa lóxica fiscalización e co traballo que fai a intervención municipal para garantizar que a utilización dos fondos públicos se faga de xeito correcto. A creación da ordenanza leva aparellada, ademais, a fixación obrigatoria do Plan Estratégico de Subvencións dentro da propia ordenanza. Unha ferramenta de planificación e de transparencia que servirá para dar conta do traballo do Goberno municipal neste eido. Este plan vai a supor, por exemplo, que no primeiro semestre do exercicio seguinte a Xunta de Goberno local dé a conta cunha memoria das subvencións concedidas durante o ano anterior. É dicir, no ano 2025, durante o primeiro semestre, se deberá dar conta dunha memoria con todas as axudas concedidas. Servirá, polo tanto, para facer balance e, polo tanto, para render contas. É unha medida pioneira a nivel local. Hai moi poucas institucións no ámbito local que dispoñan deste instrumento, que debe de xeralizarse e, polo tanto, estenderse ao conxunto das administracións entidades locais e que vai a redundar tamén nunha maior transparencia por parte da administración. Damos o seu paso dunha ordenanza xeral de subvencións e daremos tamén o paso correspondente para render conta e facer balance despois do Plan Estratégico de Subvencións e xa enfocando o seguinte período. A ordenanza, ademais, tamén vai a regular premios, bolsas, axudas que concede o Concello, axudando así tamén a simplificación administrativa e, por que non decilo, a homoxeneizar criterios. Outra das medidas destacadas que incorpora a ordenanza é a simplificación e a reducción de cargas administrativas. Para entendelo mellor, vou a poñer un exemplo. Non vai a ser necesario exixir a presentación de documentos ou a achega de datos que xa estean en poder das administracións públicas. Algo bastante razoable, bastante lóxico, bastante de sentido común, pero que todos e todas, nalgún momento, seguro que vivimos o que de forma continuada volver a ter que entregar documentación que a propia administración ou as administracións dispoñen dela. Facer este cambio, pois evidentemente, significa adaptar a administración municipal ás normas que se van aprobando e, polo tanto, todo levará o seu tempo, pero en calquera caso esta norma é a primeira pedra para contribuir a axilizar os trámites ás persoas ou ás entidades solicitantes que moitas veces se relacionan co Concello a través do capítulo 4 do orzamento municipal. A maiores, tamén quero anunciar hoxe que o Concello ten previsto crear un rexistro público que vai aglutinar as axudas, as subvencións e os convenios, reforzando así o noso compromiso en materia de transparencia administrativa. Saben que hoxe, a través dunha aplicación que ten o Concello, xa poden seguir con absoluta trazabilidade todos os procedementos de contratación en tempo real. Polo tanto, tamén a través do rexistro público se van a aglutinar as axudas, as subvencións e os convenios. Trátase, pois, de dotar tamén ao Concello dunha ferramenta que vai a proporcionar maior transparencia na xestión dos fondos públicos, neste caso, aqueles que son destinados ás persoas ou ás entidades a través de subvencións, convenios, premios, bolsas, dando maior seguridade xurídica aos solicitantes e tamén facilitando que se acceda a axudas e subvencións dun xeito máis áxil e sinxelo. Trátase, por resumir e rematar, de seguir traballando para poñer a administración ao servizo da cidadanía como leva facendo o goberno de Inés Rei dende o ano 2019, con cambios tan relevantes como o establecemento dunha app cidadá da que hoxe xa poden disfrutar todos e todas, de novos servicios en liña, do establecemento dun sistema de cita previa opcional, nunca obligatorio nin exclusivo, pero sí un mecanismo para evitar colas nas dependencias municipais, ou os novos sistemas de pago recentemente implantados no transporte público. Todo elo medidas dirixidas á simplificación administrativa, dirixidas a mellorar a calidade de vida dos cidadáns, a facer máis fácil a relación ca administración e tamén, neste caso, como é a ordenanza de subvencións, a poñer
as bases para un marco que regule o outorgamento de convenios, axudas e subvencións. Quero recordar que, ademais, este ano, a través do orzamento acordado en novembro do ano 23, o orzamento que está vixente, se establece un período no primeiro semestre do ano para que todos os convenios estén asignados e, polo tanto, tamén poder xestionar mellor os recursos públicos que se asignan a entidades sociais. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Turno de debate que comeza co señor Jorquera polo BNG. Moitas grazas. Como é costume, en primeiro lugar, quero saudar os membros da corporación, as traballadoras e traballadores do Concello dos Medios de Comunicación e o público que este a seguir este pleno ben de xeito presencial ou por streaming. E quero enviar tamén un saúdo aos traballadores da planta de Nostián, que hoxe están concentrados na Praza de María Pita, reclamando que dunha vez por todas se licite o servizo de xestión e tratamento do lixo para superar a situación de incerteza na que vive a planta. Nas últimas semanas trasladamos ao goberno local que o Grupo Municipal do BNG non ia dar apoio a ningunha iniciativa súa mentras non se procedese a modificación dos orzamentos para solucionar o problema de impagos no INCE. Como queira que neste pleno vai atenderse esta demanda, o BNG vai votar a favor da aprobación inicial desta ordenanza, porque diso se trata, da aprobación inicial. Superado este trámite, abrirase un prazo para presentar alegacións antes de someter a consideración do Pleno a súa aprobación definitiva. Votaremos a favor porque o BNG non ten ninguna obxección a que o Concello se dote dunha ordenanza de bases reguladoras xerais para a concesión de subvencións polo Concello da Coruña e os seus organismos públicos. Até o de agora carecíase dunha ordenanza xeral e por iso tomábase como referencia a ordenanza de subvencións da área de benestar aprobada en 2005. No propio texto da ordenanza aclárase que esta ordenanza non conleva a supresión das ordenanzas específicas que regulan algunha liña de subvención, senón que terá un carácter supletorio. Parécenos positivo que haxa unhas bases reguladoras claras para a concesión de subvencións, incluindo tamén os requisitos e obrigas que deben de cumplir as persoas ou entidades beneficiarias e os mecanismos de control. Deste xeito, hai máis transparencia e máis seguridade xurídica ao outorgarlle, como di o preámbulo da ordenanza, carácter normativo a aquelas prácticas e criterios seguidos polo Concello na xestión subvencional. Ao tempo que se dota de homoxeneidade a todas as accións en materia de subvencións, incluído non só o Concello propiamente dito, senón o conxunto dos organismos e entidades do sector público local. É tamén positivo que se opte pola simplificación e reducción de cargas administrativas, contemplando cuestións tan elementais como que non se poidan exixir documentos ou achegas de datos que xa estean en poder das administracións públicas, que a comprobación ou constancia de datos de identidade se realice de oficio polo órgano instructor ou que non se exixirá a achega de certificado ou volante de empadronamento, senón que tamén será o órgano instructor quen o comprobe de oficio. Do mesmo xeito que consideramos atinado que exista un plan estratégico de subvencións, pois a concesión de subvencións ten unha razón de ser, auxiliar as administracións a conseguir obxectivos das políticas públicas. Por tanto, é lóxico que exista un plan que estableza os obxectivos estratégicos e operativos e os sistemas de avaliación. Como nos parece ben o compromiso de que no primeiro semestre de cada exercicio a Xunta de Goberno local dea conta ao Pleno dunha memoria de subvencións concedidas no exercicio anterior. Iso sí, antes de rematar, quero facer dúas consideracións. A ordenanza dedica un capítulo moi exhaustivo ao control financeiro das subvencións. Sería importante, dado que hoxe imos falar diso, que ese exhaustivo control financeiro se aplique tamén aos entes e organismos participados polo Concello, caso do INCE, pero non só do INCE. Hai tamén moito que mellorar neste aspecto no Consorcio para a Promoción do Turismo ou no Consorcio para a Promoción da Música, por poñer dos exemplos. Como sería importante, en materia de subvencións, que o Concello cumprise cas súas obrigas actuando con máis dilixencia. Son moitas as entidades que se queixan da tardanza a hora de asinar os convenios e poder dispoñer dos recursos. Isto é unha situación que dificulta enormemente o seu labor
empécelles planificar, dispoñen logo de moi pouco tempo para executar e mesmo, nalgúns casos, os asfixia económicamente. Hai entidades que fan un labor social insustituível, que teñen traballadores ao seu cargo, en algúns casos teñen que endebedarse, suscribindo convenios, ante os retrasos na liberanza das subvencións. Como se acaba de manifestar, quero lembrar tamén que este ano hai orzamentos aprobados en tempo e forma e, por tanto, non hai excusas para que se dean estas situacións. Mas, en calquera caso, reitero o voto favorável do BNG. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señor Rodríguez. Ben, bo día a todos. Traen vostedes para a súa aprobación inicial a ordenanza de bases reguladoras xerais para a concesión de subvencións polo Concello da Coruña e os seus organismos públicos. Ninguén pode cuestionar a importancia da figura da subvención como ferramenta para dar resposta mediante apoio financiero ás demandas de persoas e entidades tanto públicas como privadas que complementan a actuación da Administración en ámbitos tan diversos como a acción social, o deporte, a vivenda, a educación, a cultura ou o comercio. Xa que logo esta ordenanza debería ser unha boa nova, e por iso é unha mágoa que, sendo un asunto que efectivamente era quen non só de suscitar a unanimidade de esta corporación, senón mesmo o aplauso de todos aqueles a quen vai destinada a súa aplicación, vostedes non sexan quen de facelo coas formas que exixe un tecido asociativo como o noso. Un tecido asociativo que, ao igual que a cidade, está moi por riba do nivel que amosa a diario o seu goberno municipal. Explícome. Di o preámbulo da ordenanza que a acción municipal de fomento implica tamén a incorporación á xestión municipal da gobernanza. Xa que, aínda que é o goberno municipal o que toma as decisións colectivas, debe facelo nun escenario de actores múltiples, moitos non gubernantais, polo que só interactuando con eles é posible a consecución dos seus objetivos. E por iso, este concelleiro non podía crer, cando dende o Grupo Municipal Popular contactamos co tecido social, deportivo ou cultural da cidade para pulsar a súa opinión sobre esta ordenanza tan importante para eles, non podía creer que a resposta era que nada sabían. Nin a primeira nin a última das entidades sabían nada, nen sequera que se estaba a tramitar unha ordenanza que lles vai afectar tan directamente. E non o podía creer porque neste concello temos consellos locais de inclusión social e saúde, definidos como espazos de participación, debate e traballo en rede que teñen a función de recoller as experiencias das entidades sociais e outros colectivos que achegan o seu coñecemento da realidade social desde a proximidade e o traballo diario. Porque neste concello temos un Consello Municipal de Deporte, definido como un órgano de participación do tecido deportivo coruñés que pretende servir de espazo de encontro, relación e consenso sectorial, canalizando a implicación de todos os seus membros a fin de coñecer as súas demandas e intereses. Porque neste concello temos tamén un Consello Municipal da Cultura, definido como un ente participativo con el que el gobierno local pretende dar voz al sector cultural de la ciudad, permitiendo al tejido asociativo realizar sus propuestas de manera directa. Un espazo de diálogo con toda a corporación local con voz e voto, dixo o propio señor Laje neste salón cando se aprobou o seu regulamento. Como é posible que non se abrira esta ordenanza á participación da sociedade civil, ao tecido que vai ser o seu principal receptor? Non falo da consulta pública, nin da fase de alegacións que agora se abrirá. Falo da verdadeira participación, da nova gobernanza, concepto que vostedes nin manexan, que non é outra cousa que o proceso social de decisión dos obxectivos e das formas de coordinación entre o goberno e a sociedade civil que se deben asociar para coproducir e corresponsabilizarse do deseño, execución e resultado deses obxectivos. Para isto, para o que deberían de servir todos eses consellos municipais que a vostedes só lles interesan para facerse unha foto de cando en vez. Que nova oportunidade perdida de facer cidade. E volvo a preguntar, como é posible? Ou é que desta ordenanza tampouco sabía nada o resto do goberno? Non se consultou aos concelleiros responsables de servizos sociais, de deporte ou de cultura, señor Vázquez, señora Cabanas, as asociacións veciñais, señora Neira, señor Castro. Vendo as súas caras, xa teño a resposta. Algún ten que traballar un pouco máis a cara de póker. Brincadeiras aparte,
Estas son cousas, efectivamente, de gobernos débiles, rotos e divididos. O goberno do diálogo, eso sí que é unha brincadeira. Non dialoga nin cos veciños, nin coa oposición, nin cos concellos, nin cos veciños. E agora parece que nin cos seus propios concelleiros. Remato xa. Aplíquense, porque o tecido asociativo desta cidade precisa dun goberno a súa altura e vostedes non dan a talla. De pouco vale esta ordenanza cando a día de hoxe, en pleno mes de xuño, os convenios deste ano están sin abonar. Hai, por exemplo, entidades deportivas que van rematar este mes a súa competición sen recibir ningún euro, sen saber se van a dispoñer de dineiro e de ser así de canto, o que lle xenera problemas de liquidez. Outras arrancan a vindeira temporada en apenas 2 meses e non a poden planificar, por non falar das axudas aos campamentos que comezan este mes e están sen resolver. Por certo, señor Laje, veu hoxe aquí coa brocha, pero esqueceu a escaleira. A día de hoxe este Concello, como vostede recoñeceu, carece dun plan estratégico de subvencións. E está moi ben vir aquí a presumir de transparencia e dunha plataforma de contratos, na que, polo de agora, seguen sen publicarse, por exemplo, os contratos do período de emerxencia e outros menores que ten solicitado este grupo municipal hai xa meses. Xa sabemos que non é da persoal, porque ao Consello de Contas tampouco llos teñen facilitado polo de agora. Señor Jorquera, agora que xa remataron ese período de menfado no respiro que lles durou unha semana, desexolle sorte con esa periodicidade no control financiero. Dende logo, máis sorte que co control financiero do INCE. Imos a estarnos á espera de que o texto poida enriquecerse coas aportacións do tecido asociativo da cidade, que agora sí, ao fin, vai ter coñecemento do mesmo. Mais nada e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Pecha vostede o debate. Gracias, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, entendo que ser constructivos nunha proposta como a da ordenanza de subvencións, pois faiselles moi costa arriba. En calquera caso, pois creo que non desbotamos que poidan facer aportacións e con respecto ao plan estratégico de subvencións entendemos que a ordenanza de subvencións é unha boa ferramenta, que o plan estratégico de subvencións, igual que hai un plan anual de contratación, tamén formará parte da arquitectura e do marco de funcionamento co que se rixe o capítulo 4 do orzamento municipal e, polo tanto, o que lle podo asegurar é que estamos diante dunha primeira aposta, eu creo que é a primeira vez que se fai unha aposta por dotar ao Concello dun marco destas características. Non pretendemos que recoñezan nada, porque a verdade é que teñen decidido, desde logo, ter unha posición que ten pouco que ver con construir, máis ben, pois están no de destruir e exemplos hai abundantes, non? A verdade é que a ordenanza de subvencións é unha oportunidade, desde logo, creo que para demostrar tamén si teñen cousas que aportar. Eu entendo que teñen participado nalgúnas e que, polo tanto, pois poden facer aportacións. En calquera caso, a realidade é que dende o ano 2005, casi 20 anos, 2005, ordenanza supletoria que estamos utilizando e que utilizaron todos os gobernos dende 2005, a que rixe as entidades sociais. Creo que 20 anos despois, prácticamente, podíamos caer en facer aquí unha intervención dicindo que fixera cada un. Eu limiteime a intentar falar das cousas que creo que son importantes para os cidadáns e para as entidades. Supoño que simplificar os trámites administrativos, intentar mellorar na axilidade das concesións, darlle maior da concesión de subvencións, darlle maior seguridade xurídica, incluir calquera tipo de fondo que sea premio, bolsa, dentro dunha norma xeral, me imagino que será fácil coincidir. Xa é difícil ter unha posición diferente, contraria, poñer, en fin, intentar entrar en dinámicas que eu creo que non aportan absolutamente nada.
Eu creo que o relevante é que hoxe se fixa un marco municipal, todas as alegacións, propostas, suxerencias que o milloren van a contar co visto bo do goberno municipal, e nese sentido, señor Jorquera, por entrar na súa intervención, compartir con vostede o desexo, como non pode ser de outro xeito, de que culminemos o traballo que levamos facendo dende fai meses. Habrá oportunidade para falar deso e fará a Concelleira de Medio Ambiente, pero podo asegurar que coincidimos e temos traballado dabondo para que a licitación da planta de Nostián chegue máis pronto que tarde. Con respecto ás referencias que fixo, creo que se cumplen as condicións e, polo tanto, creo que estamos diante da oportunidade de abrir un diálogo franco para mellorar moitas normas e para impulsar proxectos que figuren nos orzamentos municipais. Teño que decirlle que recollemos o guante e xa lle anuncio que imos a facer un análise do conxunto do sector institucional do Concello para mellorar o funcionamento. Eu creo que todo o que ten que ver coa arquitectura, coa administración paralela que ten o Concello require dun análise do seu funcionamento. Fai moitos anos que temos unha serie de instrumentos e eu creo que requiren dese análise. Eu creo que despois dese análise, lógicamente, habrá que saber que camiño se toma. Nese camiño, desde logo, os emplazo a que poidamos ter puntos de encontro. Creo que é necesario aprender de todo o que sucede. Por certo, as situacións ás que se fai referencia non son novas. Por desgracia, se veñen repetindo alo menos dende fai 15 anos como mínimo. Afectanos a todos e eu creo que, aparte de non poñer o retrovisor, que creo que vai aportar pouco, o que temos que ver é como mellorar o funcionamento para non atoparnos máis veces con situacións indesexadas. Eu creo que isto é facilmente compartible e, polo tanto, máis alá da crítica que cada un teña que facer, a uns lle toca o goberno, a outros lle toca a oposición, creo que é imprescindible facer un análisis do sector institucional do Concello e, polo tanto, de todos os consorcios, institutos e de todo o conxunto da administración paralela. Creo que neso coincidiremos. Creo que o marco da ordenanza de subvencións é unha oportunidade tamén para mellorar unha norma e, desde logo, mellorar na xestión. O que sí é pouco discutible é que, se miramos para atrás, ninguén trouxe unha ordenanza que regule as subvencións, nin ninguén puxo sobre a mesa, remato, señor alcaldesa, ninguén puxo sobre a mesa darlle unha solución a unha eiva que existía. Por lo tanto, formaba parte do noso compromiso para o primeiro ano de mandato. Aquí está presentado e seguro que todo é millorable. Seguro que todo é millorable. Desde logo, dende a humildade e dende a disposición a entenderse, todo é millorable. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, moitas grazas a todos. Procedemos á votación deste asunto número 3. Votos a favor. Votos en contra, abstencións, 10. Queda aprobado, moitas grazas. Pasamos xa ao seguinte punto da orde do día, que polo acordo da Comisión de Voceiros vai ser debatido o asunto 4 conxuntamente cos asuntos 6 e 7, procedendo á votación por separado de cada un deles, precisando maioría simple para a súa aprobación. Señor secretario, para a enumeración dos asuntos. Asunto número 4, aprobación do expediente M1/2024 de concesión de créditos extraordinarios, suplementos de crédito, baixas por anulación de créditos e modificación da relación de investimentos do orzamento do Concello da Coruña para o 2024. Asunto número 6, aprobación inicial da modificación do orzamento de INCE para o 2024 consistente na concesión do crédito extraordinario. E asunto número 7, aprobación do expediente de reconhecimento extrajudicial de crédito do INCE. Moi ben, pois comezamos o debate destes asuntos coa exposición por parte do Goberno e despois haberá dúas quendas, a primeira de 8 minutos, a segunda de 4 minutos por cada un dos grupos municipais. Señor Laje, ten a palabra.
Gracias, señora alcaldesa. Traemos a pleno hoxe a aprobación dun modificativo de crédito para facer fronte a investimentos e servicios efectivamente prestados e tamén a pagos que non figuraban no orzamento, mas que debemos de asumir, desde logo, a través de diferentes instrumentos, entre outros tamén un propio mandato no ámbito da Administración de Xustiza. A cuantía total do modificativo ascende a 7,2 millóns de euros que se poden afrontar sin mermas noutras partidas nin prexuicios nos servicios municipais. Estamos a falar de fondos que farán fronte a obrigas que proceden na súa meirande parte do remanente líquido de tesourería para gastos xerais, concretamente 5.237.621, remanente ao que se chega, por certo, froito dunha xestión baseada no equilibrio orzamentario e que permite levar a cabo investimentos como os aprobados nos últimos meses, sin necesidade de recorrer a maior endeudamento externo. Quero recordar aquí que a aposta que se fixo neste Concello con un orzamento expansivo foi por dotar de crédito suficiente a proxectos estratégicos nun marco 2024-2027 que vai a permitir ter investimentos na cidade por máis de 100 millóns de euros. Quero recordar que, ademais, os fondos, como puderon ver na documentación, se completan con baixas por anulación que son procedentes na súa meirande parte de partidas orzamentarias que son susceptibles de cambio sin afectar os servicios. É dicir, estamos nun momento do ano no que, en boa lógica, se vai facendo unha avaliación sobre as necesidades e tamén sobre a execución. Un exemplo diso son os 500.000 euros que son procedentes de gastos previstos para alumeado público e que, como saben, no seu momento este goberno executou unha renovación completa do alumeado público da cidade. Fíxose unha renovación de máis do 90% das luminarias, renovación que permitiu, quero recordar que eran todo lámparas de sodio, lámparas de vapor de sodio, e mediante a instalación de luces LED moito máis eficientes, cunha resposta máis acaída, se están acadando a día de hoxe un aforro superior ao 50% na factura que asumía este Concello por gasto eléctrico. Bueno, non sei, seguro que tamén ha de haber alguén que non lle parezca oportuno. En calquera caso, eu que recoñezo que sempre son bastante escéptico con aforros tan grandes e que, bueno, me parece que hai que intentar buscar un equilibrio. Pois creo que esta acción, que ademais contou con fondos europeos que nos permitiron facer unha acción destas características, pois eso vai nos a permitir poder empregar esta partida sin afectar o servicio. É dicir, se fixe unha reducción do gasto corriente e se destinan fondos a este modificativo que permiten, bueno, pois, facer fronte a situacións indesexadas, porque isto é así. E eu creo que as cuestións hai que afrontalas e asumilas con absoluta naturalidade. Tamén se incorporan fondos que están consignados para software e que neste momento, no momento do ano no que estamos, se considera que non van a ser empregados na súa totalidade, polo tanto que unha parte deles poden ser destinados a este modificativo. Os 7,2 millóns de euros previstos, como todos saben, porque puideron participar tanto na Xunta de Goberno local como na comisión correspondente, vanse destinar especialmente a dous fins. Por un lado, asumir con estos fondos 3.735.430 euros, a parte que lle corresponde ao Concello das subvencións vixentes ás viaxes realizadas por usuarios do transporte público. Non é unha cuestión dunha crítica, é un feito real. En España se adoptou unha decisión en torno a subvencionar o transporte público. Neste caso nos afecta no transporte urbano e hai unha subvención do Estado e só o Estado e o Concello asumen esta subvención. Noutras comunidades autónomas o fai a comunidade autónoma, digamos que a parte que podería sufragar e a cal se lle solicitou á Xunta de Galicia que sufragara, pois non a sufragou. Non tivemos resposta positiva a nosa petición de contribuir, como permitía o Estado, a subvencionar o bus urbano na Coruña. Bueno, pois neste caso entendo que
froito de que temos prioridades diferentes, o Goberno da Xunta non o fixo e foi este Goberno que decidiu que esa carga recaera no Concello para axudar deste xeito a sufragar os desplazamentos de milleiros de veciñas e de veciños que hoxe pagan o 50% da tarifa habitual grazas precisamente a que o Estado aporta o 30% desa cuantía e o Concello o 20% restante. Evidentemente, as subvencións hai que aboalas, e é o que facemos agora cuns fondos que beneficiaron a milleiros de coruñeses e coruñesas. Creo que calquera que coñeza os datos en torno á satisfacción dos servicios municipais, creo que o transporte é un deles, non sei, tamén se é discutible, seguro que sí, seguro que hai xente que o discute, seguro eso non impide que non haxa un marxen de millora sempre moi elevado. Quer dizer, eu fago nestas cousas unha disquisición moi rápida, non? Que algo estea ben valorado non quere decir que non poida mellorarse. Digo, por si é que alguén entende que todo está fantásticamente. Todo é susceptible de mellorarse, pero a valoración cidadana é boa. E, bueno, pois eu creo que tamén é xusto recoñecelo, decilo, e creo que non é ningunha novidade, non? Existe tamén unha contía menor, que son 162.060 euros, que debe de ser aboada por mandato judicial á empresa, hoxe en concurso de acreedores, ben de outra época, pero en calquera caso, isto é unha administración, non se trata de que época é, nin de quen é culpa, nin, cando hai diferencias entre operadores e administración, si se chega a un acordo ben e se non, o dirimen os tribunais, con absoluta normalidade. Este é un investimento que se fixo no ano 2018, podríamos decir, non ten nada que ver este goberno. Este goberno asume as cousas que ten que asumir e que ten que xestionar. E, polo tanto, pois, o que facemos é respostar ao que hai que facer, que é pagar esos 162.000 euros que se corresponden coas obras de reforma da cuberta do Estadio Municipal de Riazor, que quero recordar que se pagaron na súa meirande parte con fondos públicos, con fondos públicos do Concello e cunha pequena aportación da Deputación Provincial da Coruña. É dicir, estamos a falar de que entre as dúas administracións se invertiron máis de 8 millóns de euros no estadio municipal. Isto foi, como recordarán, nos últimos 6 anos. Finalmente, o modificativo recolle tamén un suplemento de crédito para o INCE de 3.393.282 euros que se suplementa cun recoñecemento do propio INCE por valor de 473.564 contías que o INCE fará fronte, coas que o INCE fará fronte ás facturas pendentes de pago por servicios efectivamente prestados. Estamos falando 473.564 que, se non recordo mal, se corresponden co remanente no INCE. Estamos diante dun expediente de modificación de crédito, aínda que o debate tamén afecta aos recoñecementos extrajudiciais e o que aprobou o Consello Reitor, que quero recordar, conta con o informe da asesoría xurídica, cun informe externo, cun informe dunha funcionaria municipal responsable do departamento correspondente e co respectivo informe da intervención municipal. O digo tamén porque creo que a crítica creo que é pública e coñecida, eso non impide que cada un diga o que considere oportuno, pero creo tamén que é bo que saibamos o marco no que nos movemos. Poderíamos facer aquí unha disquisición sobre o funcionamento do INCE, por non furtar en ningún tipo de marco de debate. Eu, como antes, fixo unha alusión expresa ao señor Jorquera, non me parecía oportuno deixar pasar o asunto como que non, facendo como que non lle escoitara, por iso lle anunciei a análise que se vai a facer do conxunto da administración institucional, necesaria, porque entendo que cando falamos do INCE, eu creo que eso sería bo que o tuveramos todos presentes, cando falamos do INCE, sin que isto supoña ter que mirar para atrás,
porque non vale absolutamente de nada, repito, poñer o retrovisor non vai a valer absolutamente de nada, pero quero recordarlles que modificacións sobre o presuposto municipal para o INCE véñense producindo dende o ano 2007, pois no 2007, no 2008, no 2009, no 2010, no 2011, no 2012, no 2013, no 2014, no 2015, e así poderíamos continuar. Creo que cando falamos disto, falamos, se facemos en rigor, falamos dunha situación estrutural que merece non só a crítica que cada un teña que facer, sino tamén repensar, e ese é o compromiso que establecemos como goberno, repensar o funcionamento do conxunto do sector institucional. Porque por aquí xa pasaron todos os grupos políticos e xa todos, incluso os que tiveron maioría absoluta, chegaron ao punto non só de facer modificacións, que é bastante sorprendente tendo maioría absoluta, sino de facer 4 recoñecementos extrajudiciais de crédito. É dicir, que eso sí que tamén hai dúas posibilidades, que formularlle a crítica a quen os tuvo que facer ou facer un análise sobre si ese recoñecemento extrajudicial de crédito significa algo. Si discutimos ou debatimos sobre o 2023, o normal é que se lle faga a crítica ao goberno que se considere oportuna. Si facemos un análise dos últimos 17 anos, ao mellor coincidiremos en que si con maioría se fai recoñecemento extrajudicial, si en minoría tamén, si en coalición tamén, bueno, ao mellor estamos diante dunha situación de carácter estrutural. E a parte da crítica, eu sempre digo o mesmo, está moi ben a crítica. A partir de aí, temos que ver que solucións temos. Bueno, compromiso do goberno, e non quero deixar para a última intervención, porque non se trata de ningún tipo de xogo, que eu creo que isto é unha cuestión bastante seria. O compromiso do goberno é analizar, diagnosticar. Creo que todos temos experiencia a estas alturas no funcionamento do sector institucional e repensar o sector institucional do Concello. Podémonos quedar en meter o dedo no ollo si hai un recoñecemento de 3 e cando era o ano X, eu teño aquí as cifras, digo, mire, cando vostede gobernaba era o 2, pero, en definitiva, creo que conclusión deso será decir que todos fan o mesmo, e eu creo que a política é algo máis que botarse as culpas uns aos outros, co cal chegamos a este punto, igual que unha ordenanza xeral de subvencións non chegou a este pleno, e dentro do 2005 houve moitas oportunidades e non se lle bota en cara a ninguén que non teña feito ninguna proposta, sino que o que se di, bueno, agora que se trae, que ademais era un compromiso deste primeiro ano de mandato, pois vamos a facer unha aposta porque quen teña unha idea mellor e poida mellorar a ordenanza, vemos de incorporala, porque sería o lógico e o sensato, pois nisto tamén yo digo, quero dicir, que fan a crítica é o normal. Non se espera menos a crítica, a que poida haber un recoñecemento extrajudicial ou o que vostedes consideren oportuno, que eu aí entendo que cada un fai o seu papel. Agora digo, non nos quedemos aí. Supoño que seremos capaces de coincidir en que si todos os grupos gobernando viviron a mesma situación, pois ao mellor temos que facer algo máis. Agora tócanos a nos estar no goberno. Estamos dispostos a repensar o sector institucional do Concello e a non mirar para o outro lado, a non facer como que non pasa nada. Se durante 17 anos pasa sempre o mesmo, pois no ano 18 ao mellor toca facer algo. E non nos metamos xa no que non se fixo nos anteriores. Polo menos non vamos a entrar aí. É certo que se o debate discurre en términos de menudeo, pois as cifras están aí para recordar, non? Si me gustaría, vou a deixalo aquí, decir que os impactos económicos, e eu creo que eso tamén, por facer honor aos profesionais e a toda a xente que traballou durante o ano 2023 dende o INCE, dende Cultura e dende o conxunto da área, creo que hai que ser capaces de ser xustos e ser xenerosos, porque despois tamén hai moita
doble moral, ás veces hai moita doble moral, é así, pídense unhas cousas, pero ao mesmo tempo o mismo que se critica pídese, non? Entonces, eu creo que non está de máis recoñecer un cambio que se ten producido na cidade de forma moi notable. Eu creo que os impactos económicos están medidos, son coñecidos, son impactos económicos que teñen situado en moitos rankings, en moitas publicacións, a cidade de novo como unha referencia no conxunto, non xa de Galicia, sino no norte de España. Por lo tanto, bueno, creo que tamén é de xustiza recoñecer o traballo que significa pois albergar determinados eventos e seguir traballando para poder ser unha cidade de referencia nese sentido. Creo que eso non é incompatible con atender aos pequenos artistas, aos grupos locales, ao ámbito cultural na súa visión máis global e máis extensa, pero tamén recoñecendo que os impactos económicos na cidade de todo o que se fixo pois son notables e ademais creo que son medibles e creo que sendo medibles pois a partir de aí hai a lógica crítica que se queira producir, pero ao mesmo tempo o recoñecemento ao traballo ben feito. Nada máis nesta primeira intervención e moitas gracias. Moitas grazas. Turno para o BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. O pasado 28 de maio cumpriuse un ano desde a celebración das eleccións locais. E o balanzo do BNG respecto do que deu de si este primeiro ano é moi crítico. Alén dos grandes anuncios e declaracións de intencións, creemos que o goberno local falla no que debería ser a xestión ordinaria, as cuestións do día a día. Moitos servizos municipais seguen prestándose en precario, porque os contratos caducaron e non hai previsións reais de cando se vai resolver esta situación. Volvo a poñer o exemplo da planta de Nostián. Hai déficits evidentes na limpeza e no mantemento, con problemas enquistados no servizo de limpeza e de recollida do lixo que seguen sen resolverse, problemas enquistados que estes días volven a estar de actualidade e, como manifestei na intervención do punto anterior, hai problemas estruturais que arrastran organismos e entidades municipais, non só o INCE, non só o Consorcio para a Promoción do Turismo ou o Consorcio para a Promoción da Música, tamén é MUSA, por citar un exemplo. Por suposto, esta valoración non ten por que ser compartida. Todo é opinable, pero o mínimo exixível a toda a administración é que pague o que debe, que non deixe a ninguén colgado. E o noso xuizo, a situación a que se chegou no INCE é escandalosa. Escandalosa por falla de transparencia. Primeiro, o goberno local informa da súa intención de aprobar un modificativo para facer fronte ao pago de facturas pendentes de abono por un total de 2,5 millóns de euros, deixando fora outras facturas por un importe de 1.100.000 sen que soubésemos o porqué. E despois, logo de que solicitásemos o acceso a todas as facturas impagadas, a revisión que fixo o BNG constatou que a maiores aínda ficaban sen pagar facturas por outros 700.000. Escandalosa porque non é de recibo que haxa empresas e autónomos que leven un ano sen cobrar polos servizos prestados. Unha situación que provoca que estean, nalgúns casos, ao borde da asfixia económica. E na miña casa sempre me ensinaron que non se xoga coas cousas de comer. O goberno municipal presume de que a Coruña se está convertendo nun referente no panorama de concertos e eventos. Hoxe acaba de facelo de novo. Pero dificilmente a Coruña se vai consolidar como referente se logo non se paga. Escandalosa porque ademais esta situación compromete as propias finanzas municipais. Facer gastos en crédito orzamentario ou a marxe do orzamento implica, ademais do incumprimento legal, incorrer nun risco, en especial cando son cantidades millonarias como é o caso, de comprometer a sostenibilidade financiera do Concello. Isto di o informe do interventor xeral respecto do recoñecemento extrajudicial de crédito do INCE. Señor concelleiro, insisto, a situación do INCE non é de recibo e hai que tomar decisións. Non vale a excusa de que sempre houbo que recorrer a modificativos para pagar facturas pendientes e custear as festas, porque neste caso estamos falando de pagar facturas do ano 2023. No ano 2024 estamos falando de pagar facturas do ano 2023. Pero, ademais, os retrasos nos pagos do INCE
E comprometer gastos en que houvese crédito estáse convertindo nunha bola de neve que non para de medrar. Unha bola de neve, sen dúbida, consecuencia de que en 2023 houbo eleccións municipais, comprometeuse gasto para festas e eventos como se non houvese un mañá, unha bola de neve froito da cultura do ti vai facendo. Debemos insistir que, como consecuencia da omisión de existencia de crédito orzamentario, omitiuse a licitación e trámites que exixe a lei de contratos e tamén o control previo de gasto, o que implica que teñamos que poñer énfase nos incumprimentos legais, xa non só polas infraccións legais en materia de contratación pública e control interno previo, senón tamén polo control do déficit orzamentario e económico do Concello. Isto di tamén o informe do interventor xeral respecto do recoñecemento extrajudicial do crédito do INCE. Os problemas do INCE non responden a unha situación conxuntural. Coincido co que vostede dixo. Estamos a falar dun problema estrutural e, por tanto, hai que adoptar medidas para que a situación non se cronifique. Parécenos ben o compromiso de revisar todo o sector público institucional dependente do Concello, pero iso ten que servir para que se tomen decisións dunha vez por todas e esta situación non se repita. Por último, antes de acabar esta primeira quenda de intervención, quero facer dúas observacións. No expediente M1, respecto ao pago de facturas pendientes de 2023 á Compañía de Tranvías, o interventor advirte do seguinte: aínda que o Concello estimaba a existencia de crédito suficiente en 2023, a desviación foi moi superior ao razoável e a previsión orzamentaria de 2024, se consideramos os datos e importes de 2023, xa está esgotada, polo que deben adoptarse as medidas orzamentarias oportunas para non incorrer nun grande déficit orzamentario nesta axuda. A primeira observación é que hai que tomar nota desta advertencia do interventor e adoptar as medidas orzamentarias oportunas. E dado que, tanto no caso do INCE como nas bonificacións do billete do autobús, estamos a falar de previsións orzamentarias que non se cumpriron, quero aclarar que cando se elaboran uns orzamentos, quen coñece as necesidades das distintas áreas e as previsións de gasto ordinarias ás que ten que facer frente ao Concello é o Goberno municipal, porque é o Goberno municipal quen ten as ferramentas para poder facer esas previsións. Fago esta aclaración para evitar calquer equívoco, porque na negociación dos orzamentos, o BNG o que fixo foi propoñer a incorporación aos orzamentos de plans e partidas que non estaban contempladas ou o reforzo de algunhas das existentes, pero non se opuxo a ningunha das propostas e previsións orzamentarias que nos trasladou o Goberno. E agora, por responsabilidade, para evitar un prexuízo maior, temos que asumir cousas que non nos gostan. Non nos gosta o recurso sistemático ao recoñecemento extrajudicial de obrigas. Non nos gosta, por exemplo, que por decreto da alcaldesa se reasignen fondos de cultura ao INCE que recurtan o programa Bono Cultura, as bolsas de creación e investigación e a liña de axudas aos creadores culturais. Como non nos gosta a reducción de investimento inmobiliario a veños, reposición de maquinaria e instalacións nos museos científicos, tan necesitados como están os museos científicos de melloras que contribúan á súa revitalización. Mas, en calquera caso, o BNG actuará con responsabilidade. Iso sí, agardamos a mesma responsabilidade por parte do Goberno municipal para que situacións como as que hoxe estamos debatendo non se repitan nunca máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Grazas ao BNG. Turno do Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas, a los que están presentes y a los que nos siguen por streaming. Bueno, yo he escuchado atentamente la justificación que dio el Gobierno municipal a través del señor Laje sobre este tema, menudo papelón, y también lo que ha dicho usted, señor Jorquera. Y puedo decirle que coincido mucho en lo que usted ha manifestado. Pero vamos a poner un poco las cosas claras. Aquí hoy estamos debatiendo tres asuntos, pero que están íntimamente ligados. Pero quizá debemos empezar por el último, que es la causa de los demás, que es el reconocimiento extrajudicial de los créditos del INCE por facturas irregulares por un importe de más de 4 millones de euros.
Esto hace que haya que hacer un modificativo del INCE y que haya que hacer un modificativo del presupuesto. A su vez, aprovechando que el Pisuerga pasa por Valladolid, al hacer el modificativo del presupuesto, nos encontramos que hace escasamente unos días un auto judicial obliga a este ayuntamiento, a este concello, a abonar las facturas del bus urbano por valor de 3.700.000 euros correspondientes a los meses de octubre y noviembre. Y entonces también se modifica para cumplir este mandato judicial, que también hubo uno anterior en el mes de marzo, porque el bus para cobrar en esta ciudad del ayuntamiento tiene que acudir siempre a los tribunales. También me llama, como usted, poderosamente la atención que el interventor nos informe que en el año 2024, al mes de mayo, ya no hay partida presupuestaria para pagar el bus. Entonces mi pregunta va a ser, ¿qué van a hacer ustedes para solucionar este problema? O si van a hacer como han hecho con las empresas que trabajaron para el INCE y que tengan que esperar un año para cobrar. Ya no voy a hablar de la deuda de 14 millones de la indemnización fijada por los tribunales o, por supuesto, que el 31 de diciembre termina la concesión y a día de hoy no sabemos qué va a pasar. Pero vamos a hablar de estas facturas pendientes del INCE. No cabe duda que todas estas empresas han cumplido su función, prestaron su servicio y se les debe el dinero. Hay que pagarles. En eso estamos todos de acuerdo. Y han esperado un año, y algunas con graves problemas económicos porque hay facturas por importe de 460.000 euros a alguna empresa que lleva un año esperando para cobrar. Pero también hay que decir, y tenemos que conocer, que esta contratación irregular que se ha hecho ha sido a dedo. Y hay otros empresarios en esta ciudad que se están quejando de por qué a unos sí y otros no, porque no ha ido a un concurso como lo sería normal. De hecho, me consta, y ustedes también, porque lo saben, lo sabemos todos, que en estos momentos hay unas diligencias en los juzgados de instrucción investigando por una denuncia de una empresa diciendo por qué a este sí y a mí no. Y me parece que dentro de unos días van a declarar personas de esta casa. Pero bueno, pues ustedes están aquí, traen aprobación a este pleno, y yo el otro día escuchaba a la alcaldesa, mejor dicho, leía a la alcaldesa, que le preguntaban qué opinaba sobre esta deuda del INCE, y la alcaldesa decía que todo estaba con los informes, tanto de asesoría jurídica, que estaba bien hecho, con los informes de asesoría jurídica y con los informes del interventor. Hombre, está bien que lo hubiera dicho, porque tenemos que pensar que el primer modificativo que nos iba a entrar, el de aquel de 2,5 millones, venía sin ningún tipo de informe, y por eso la intervención informó muy desfavorablemente. Pero bueno, los informes están ahí, y yo, como quiero ser constructivo, me gustaría un poco que se fijaran en lo que dicen estos informes. En primer lugar, el informe dice el interventor: el reconocimiento extrajudicial de crédito incluye la casi totalidad, o sea, no todas las facturas pendientes. Por lo tanto, no son los 2,5 millones que nos dijeron al principio, ni el millón que descubrimos después como el interventor, ni los 700.000 euros a mayores que descubrió el Bloque Nacionalista Galego y que ha denunciado aquí. Aún hay facturas que están fuera de este modificativo. Y luego nos ilustra sobre si es necesaria o no la revisión de oficio, previa a la aprobación del reconocimiento de crédito. Vamos a ver. Decía el señor Lajes que esto es algo normal en la administración, desde hace muchos años siempre hubo modificativos de crédito. Sí, es cierto. Pero en el año 22, nos recuerda el interventor, hay una sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Galicia que dice que no contiene ninguna excepción a la obligación de revisión de oficio previa a la aprobación de los reconocimientos extrajudiciales de crédito. Esto lo dice la sentencia del año 22, porque saben que las leyes cambian, ustedes mejor que nadie, y segundo, que las leyes se interpretan. Y esto es lo que dice el Tribunal Superior de Justicia de Galicia. También nos dice el interventor que los reconocimientos de créditos son excepcionales para acometer el reconocimiento de obligaciones económicas sin crédito presupuestario y sin seguir el procedimiento legalmente establecido. También nos informa el interventor que hay un informe de asesoría jurídica que, por otro lado, nos dice que ese informe de asesoría jurídica se basa en otro informe externo
Y dice el interventor que no se tiene en cuenta en ese informe esta sentencia del 22 de julio del año, del 19 de julio del año 22, respecto a la obligación de la revisión de oficio previa. Y es más, nos dice el interventor que debería ser el Pleno, o sea, todos nosotros, a la vista de todo lo actuado y en especial a raíz del informe de asesoría jurídica municipal, el que debe valorar si procede o no la revisión de oficio. Y esto hoy aquí no se ha planteado, esta revisión de oficio que exige la jurisprudencia y que nos aconseja, por supuesto, el interventor. Pero es más, también nos advierte el interventor en ese informe, por eso es bueno leerlos, y nos dice que esta aprobación que van ustedes a hacer hoy no anula las consecuencias que podían derivarse por comprometer gasto público sin crédito y omitiendo el procedimiento legalmente establecido. Y remite al artículo 28 de la Ley de Transparencia, Acceso a la Información Pública y Buen Gobierno, que califica estos hechos como infracción grave. ¿Y sabe lo que pasa cuando se incurre una infracción grave? Pues la ley dice que cuando los sancionados por la comisión de una infracción grave tienen que ser destituidos del cargo y no podrán ser nombrados para ocupar ningún puesto de alto cargo asimilado en 5 o 10 años. Pero también dice que tienen la obligación de restituir en su caso las cantidades satisfechas indebidamente e indemnizar a la hacienda pública. ¿Qué les quiero decir con esto? Como mi oposición es constructiva, que nadie se lleve a engaño. Nos están advirtiendo que esta forma de hacer este modificativo falta un requisito esencial, la revisión de oficio de las facturas, que se podría haber hecho, porque llevan ustedes un año con este expediente, que me pregunto por qué este expediente tardó un año en llegar a este pleno. ¿Qué pasa? Que ahora hay que pagarlo, porque vienen las fiestas y están todos sin cobrar. Entonces, lo que no se puede es saltarse de nuevo la ley, porque este salto de la ley exige responsabilidades. Y como mi oposición es constructiva, yo les informo, y nada más que me remito a lo que nos dice el interventor. Y es más, a mayor abundamiento, el interventor dice que hacer gasto sin crédito presupuestario al margen del presupuesto implica, además del incumplimiento legal, incurrir en un riesgo de comprometer la sostenibilidad financiera del ayuntamiento. Y dice, sobre todo, cuando son cantidades millonarias, como es el caso del INCE, más de 4 millones de euros. Y también nos recuerda que aparte de estos 4 millones de euros irregulares, mire, yo no voy a ser cómplice ni voy a aprobar esta chapuza. Y advertidos estamos. Lo único que les digo, que esto tenía que haberse resuelto de otra manera. Tenían ustedes que haber hecho en su momento una revisión de oficio. Nadie explica por qué usted ocultaron todo esto, por ejemplo, cuando se aprobaron los presupuestos, como ha ahora manifestado el señor Jorquera, que hasta se lo ocultaron que no tenían conocimiento. Pero aquí hay responsabilidades para todos. Y nosotros, el Partido Popular, lo denunció en su momento. Nosotros dijimos en aquel momento, oiga, cuidado con lo que está pasando con el INCE y con las facturas y la improvisación del INCE. ¿Y sabe lo que contestó la alcaldesa? Dijo que todo estaba en tiempo y forma, que todo se había contestado en tiempo y forma. Y le recuerdo que la señora alcaldesa, doña Inés Rey, es la presidenta del INCE. Dicho esto, estamos advertidos. Este santo está mal vestido y puede tener responsabilidades para todos. Yo, por supuesto, siendo consciente de que esas personas han prestado un servicio, que esas empresas que llevan un año sin cobrar, pero lo que no voy es a estar sin dormir por culpa de su mala actuación, por culpa de su mal gobierno. Gracias por su atención. Moitas grazas, señor Laje. É o seu turno. Bueno, pois moitas gracias, señor Jorquera, e moitas gracias, señor Lorenzo. Señor Lorenzo, a verdade é que durmo ben polas noites, pouco, pero ben. E durmo moito millor sabendo que se hai alguén ao que lle debo algo, pois creo que o normal é pagarlo. Creo que como responsables públicos
creo que como responsables públicos debemos de ter tamén un exercicio de responsabilidade, non? E o exercicio de responsabilidade eu entendo que a parte da crítica que se formule, eu o dixen na miña primeira intervención, por agora eu supoño que todos sabemos ler, non entro xa na comprensión lectora, pero ler sí. Supoño que os informes que se fan precisamente para que os membros da corporación os lean. Agora, descubrir que cando se fai un recoñecemento extrajudicial de crédito é porque se fixe un gasto sin crédito, eu tenho que perdonarme, señor Lorenzo. Vou a recurrir aos datos. Non quería, intentei explicarlo antes e a verdade é que creo que vale para pouco, non? Digo, vale para pouco porque vostede pois entendeu que unha modificación como esta non era para pagar aquilo que se debía porque se fixera un gasto sin crédito. No ano 12, no que vostede era concelleiro, señor Lorenzo, no ano 12, vostedes, non sei se dormía tranquilo ou non, pero fixeron un recoñecemento extrajudicial de crédito por 2.033.732. A miña pregunta é se toda a súa intervención vale para respostar a ese recoñecemento extrajudicial de crédito do ano 12. Eu dixenllo na miña primeira intervención que se isto fose un problema do ano 23 exclusivamente, era fácil porque se resolvía só ca crítica. E a crítica, eu entendo a crítica que fixo o señor Jorquera. Entendo, lóxicamente, que debe de levarnos a algo máis que a crítica. Porque no ano 2008 o recoñecemento extrajudicial de crédito que se fixo era de 2.645.276. No ano 13 foi de 2.411.034. Poden decirme que a diferencia de 1 millón, e eu acepto. Non só o acepto, sino que creo que debe de ser correxido e creo que non é unha boa práctica. Pódese decir ou non decir, pero me imagino que ata aí seremos todos capaces de coincidir. Agora, a boa práctica ou mala práctica non irá en función de quen goberne, ni irá en función de si son 2.400.000 ou si son 3.200.000. Claro, intentar trascender, poñerse un pouco por riba desta situación significa ver un pouco máis alá. E a mí me gustaría convocalos na forma máis aberta posible a entender que máis alá da coyuntura hai unha situación que se repite dende o ano 2007. Bueno, se se repite desde o 2007, pois, dixenllo antes, xa todos foron goberno, xa pasaron polo pleno municipal noutras ocasións, xa tuveron que votar modificativos. Por certo, modificativos que se fan para dotar de crédito despois dun recoñecemento extrajudicial de crédito e xa me imagino tamén que todos pedirían os informes. Me imagino que todo o mundo anduvo a pedir informes para saber se lle pasaba algo polas noites. Me imagino que non o descubrirían no 2024. Porque miren que neste salón de plenos, os que leven tempo pasando por este salón de plenos, xa terían oportunidade de pedir informes variados. Quero dicir, que eu creo que se poden formular as críticas que se consideren. Agora, vir a ler informes para decir algo moi elemental, por que se produce un recoñecemento extrajudicial de crédito? Vai a ser isto o de Barrio Sésamo. Pois se produce un recoñecemento extrajudicial de crédito porque non
se fixo, non se gastou con arreglo ao crédito existente. É unha boa práctica? Non é unha boa práctica nin no 2008, nin no 2013, nin no 2024. Bueno, podemos quedarnos en que ahora a boa ou mala práctica é agora mesmo. E eu, que non nego, e xa o dixen, que decir, vamos a facer unha análise e unha auditoría do que é o sector institucional do Concello, pero non para quedarnos nunha análise, sino para algo elemental. Quero dicir, entendo que a estas alturas, 25 anos despois, corresponderá actualizar o sector institucional. Si isto pasou gobernando o Partido Socialista co BNG, gobernando o Partido Popular, gobernando a Marea Atlántica e gobernando o Partido Socialista, me imagino que non será algo que se inventou o responsable do INCE o mes pasado. Bueno, pois podémonos quedar neso. Eu pensei que o debate iba a aportar algo máis, é dicir, vontade de entender unha dificultade e un problema. Porque se alguén puidera vir aquí a decir cando nos gobernamos non pasaba. Oiga, mire, pero é que o Partido Popular gobernou neste Concello. 4 anos, é verdad, só gobernou 4 anos. Pero nesos 4 anos houve 4 recoñecementos extrajudiciais de crédito do INCE. 4. Un por ano. Co cal, bueno, volvemos atrás, por si se nos olvidou. Que é un recoñecemento extrajudicial de crédito? Pois o que decía vostede, señor Lorenzo. Leu o informe do interventor que dice algo que é verdade, que é así. Si non hai crédito orzamentario e se gasta sin ese crédito, non hai outra forma de facelo que como vostedes fixeron nos 4 anos que gobernaron, con maioría absoluta, por certo, que non tiñan que acordar con ninguén, nin pactar con ninguén, nin ningunha outra cousa. Bueno, eu creo que estamos diante dunha oportunidade. Podémonos quedar no problema. Coincidimos en que o que ten sucedido non debe de volver a repetirse, por suposto. Tanto coincidimos que durante 17 anos se repiteu recoñecemento extrajudicial de crédito, dotación de crédito e incremento de recursos para o INCE. Gastos que se fan sin que haxa crédito para poder facelos. Pasou no 23, non, pasou do 23 ao ano 7 todos os anos. E o dixen na primeira intervención. Eso non xustifica absolutamente nada. Por iso, a proposta que lles traslado hoxe non é meterlle o dedo no ollo a ninguén, xa llo dixen na primeira intervención. Podría entrar no detalle das facturas do ano 12, que as teño aquí. Non vale de nada. Absurdo, completamente. Alguén fixo o traballo, páguenlle polo traballo feito. Creo que neso, supoño que estaremos todos de acordo. Vamos entrar nas facturas do ano 13? Tampouco. Podías entrar nelas moi en detalle? Absolutamente. E retorcer de todo. Pero non vai aportar nada. Non vai aportar nada. Facer a política de meterlle o dedo no ollo á xente non suele contribuir a nada positivo. O que habrá é que ver que igual que non había ordenanza xeral de subvencións e agora vai haber, pois supoño que a todos se nos ocurriría que durante 16 anos unha forma de funcionar era millorable. Bueno, pois non lle vamos a botar a culpa a quen estuvera nos 16 anos anteriores. Remato, señor alcaldesa, que estivemos todos. Non. Vamos a ver que é o que podemos facer para que estas situacións se mitiguen na medida do posible e reordenar o sector institucional do Concello. E eu aí, señor Lorenzo, se vostede quere ser construtivo, é dicir, ten a man tendida para poder conxuntamente, eu agardo, e eu digo abertamente, agardo, porque vexo liñas de coincidencia na intervención que fixo o señor Jorquera, agardo que podamos chegar a algúns puntos en común co Bloque Nacionalista Galego
pero non hai un cordón sanitario. Se vostede cree que pode facer aportacións Señor Laje, excedeu o tempo, ten que rematar esta para mellorar, primeira quenda. pois eu creo que será posible. Agora, é unha decisión que teñen que tomar vostedes. Nós temos decidido mellorar a situación actual. Moitas grazas. Segunda quenda de 4 minutos. Señor Jorquera, ten a palabra. Grazas. En primeiro lugar, quería facer unha aclaración por se alguén pensa que o BNG está incorrendo en algunha contradición, dado que fixemos público que exixíamos que se incorporasen todas as facturas pendientes para votar a favor. Efectivamente, hai facturas por importe de 186.000 euros correspondentes a unha única empresa que non están incorporadas, pero non están incorporadas porque neste caso sí que había circunstancias que facían imprescindible unha revisión do oficio. Por lo tanto, era imposible incorporarlas nos expedientes que agora se someten a votación. Por lo tanto, entendemos que se incorpora todo o que se podía incorporar. Nese sentido, adianto que o BNG vai votar a favor da aprobación do expediente M1 e tamén da modificación dos orzamentos do INCE e do expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito. Pero quero facer unha serie de apontamentos finais. Efectivamente, ter que recorrer ao recoñecemento extrajudicial de créditos é revelador dunha mala praxe. Unha mala praxe é asumir compromisos de gastos en que exista crédito orzamentario adecuado e suficiente. Unha mala praxe é que, como consecuencia da omisión de existencia de crédito orzamentario, tamén se omitise a licitación e trámites que exixe a lei de contratos e tamén o control previo de gasto. Coincidimos totalmente na crítica a esa mala praxe, pero o recoñecemento extrajudicial ten unha razón de ser: protexer os dereitos de terceiros que, actuando de boa fe, non teñen por que resultar prexudicados por unha mala praxe da Administración. E esa é a razón do noso voto favorável, señor Lorenzo. Señor Lorenzo, porque o que nos consta é que os que non poden dormir pola noite son algunhas destas persoas que levan un ano agardando por cobrar estas facturas. Por lo tanto, o BNG vai votar a favor. E o noso voto vai ser decisivo para que estes asuntos podan ser aprobados. Nas últimas semanas trasladamos ao goberno local e fixemos público que o Grupo Municipal do BNG non ia dar apoio a ninguna iniciativa do goberno mentre non se procedese a modificación dos orzamentos para solucionar o problema de impagos do INCE. En ese sentido, quero chamar a atención sobre unha cousa. Non condicionamos, por tanto, o noso voto a que se aceptase ningunha proposta específica do BNG. Condicionamos o noso voto a que se resolvese un grave problema, polo ben do Concello, polo ben da cidade e polo ben das empresas e traballadores da cultura que están agardando para poder cobrar. Miren, ese é o noso xeito de facer política e é tamén o noso xeito de facer oposición. Creo, sinceramente, que todo o mundo debería de tomar nota. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Grazas ao BNG. Turno para o Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Vamos a ver cómo se lo explico. Yo no estoy diciendo que no se haga un modificativo, un reconocimiento de créditos, pues sobre todo porque hay que pagar esas deudas. Como dijo el señor Jorquera, aquí quien está sin dormir realmente son estos empresarios que llevan un año sin cobrar. Ahora, mi pregunta es, ¿por qué tardaron ustedes un año en traer esto a este pleno? ¿Por qué esperaron o hicieron esperar a esta gente un año? Mi pregunta es, ¿por qué se consintió gastar 4,2 millones de euros en las fiestas sin estar el gasto comprometido y cumpliendo la legalidad respecto a la contratación? ¿Por qué se permitió? A lo mejor era porque era año electoral. Y si era año electoral, si ganaban otros, que arreen, y si ganamos nosotros, ya lo solucionaremos. Esta es la forma de pensar. Yo lo estaba escuchando a usted, señor Laje, y usted me daba la sensación que hablaba como si el dinero fuera suyo. Y este dinero es de todos los ciudadanos, son de nuestros impuestos. Y lo que le digo, y que le quede claro, usted habla del año 2012, 2013, 2014, yo le hablo del año 2022 y del nuevo criterio jurisprudencial, que dice el Tribunal Superior de Justicia de Galicia que es necesario la revisión de oficio de las facturas antes de aprobar el reconocimiento de crédito.
Trámite que no se ha cumplido. Y lo estoy diciendo aquí porque lo pone el informe del interventor. Pero claro, aquí estamos donde estamos. A gastar el dinero, tirar para adelante, y vai facendo, se apagará María Santísima. Y ellos un año sin cobrar. Yo estoy totalmente de acuerdo. ¿Por qué tuvimos a estas personas un año sin cobrar? ¿Por qué no hicieron ustedes en su momento un modificativo el año pasado? ¿Por qué tardaron tanto en traerlo? ¿Por qué no lo incluyeron en los presupuestos y engañaron al Bloque Nacionalista Galego, que, como ha dicho aquí, no tenían conocimiento de esta deuda, que se enteraron después? ¿Por qué le dicen a la alcaldesa que está todo bien, que no se preocupe, y luego nos encuentran con esto, con estos 4,5 millones? Porque estoy convencido que también es otra engañada, que alguien le engañó en esto. Y no le dijo en su momento, por las declaraciones que hizo, de que estaba todo en tiempo y forma. Por eso lo digo. Entonces, yo les estoy diciendo lo que dice el interventor. Y miren, que hay que pagar, lo sabemos todos, por el bien de los presupuestos de las personas que han hecho su trabajo, por el bien de la ciudad, pero no por el bien del concello, Por el bien del concello no, porque el propio interventor nos advierte, que se está poniéndose en peligro la sostenibilidad financiera del concello. Entonces, por el bien del concello no. Esta es la forma que tienen de trabajar ustedes. El mal gobierno que tienen, y esto se va a repetir. Se va a volver a repetir con los buses, porque, como dije antes, ya se ha acabado la partida presupuestaria y estamos en el mes de mayo, y se va a volver a repetir este año. Y una cosa es un modificativo de crédito, que se asuman ciertos créditos por el funcionamiento de la Administración. Otra es un modificativo de crédito en fiestas de 4,2 millones de euros. Es decir, en 4,2 millones de euros en facturas irregulares para fiestas. ¿Por qué? Porque estábamos en año electoral, que es lo que le falta decir. Entonces, yo lo único que les digo es lo que les estoy diciendo. Y aparte, miren, esto es un ejemplo de la gestión de este gobierno. Ustedes presupuestaron para el INCE, que recordaron en su momento, 6 millones y medio de euros. El año pasado hicieron un modificativo para el INCE, subió a 10,5 millones de euros. Y aparte de ese modificativo de 10,5 millones de euros de presupuesto, se gastaron 4 millones de euros más, de manera para pagar facturas, ya digo, irregulares. Esta es la forma de presupuestar que tienen ustedes. Esta es la forma de gestionar que tienen ustedes. Y aún por encima lo meten en un modificativo y no se ponen rojos diciendo que se van de las partidas presupuestarias de donde van a sacar el dinero, pues 700.000 euros es de la partida de reparación, mantenimiento y conservación de las infraestructuras y bienes. O sea, todos los ciudadanos se están quejando del estado en que se encuentran las aceras y las vías públicas, y ustedes retiran de esa partida 700.000 euros. Ya digo, esta es la forma que tienen ustedes de gobernar. Y esto, desde luego, yo no voy a ser cómplice. Yo se comprendo que a Galego pues le sale muy caro a la alcaldía de Santiago y que tiene que apoyar. Pero estoy convencido, tan revueltos y como yo, porque hablan utilizaron la palabra escándalo, que era un escándalo lo que estaba pasando en el INCE. Pero bueno, la política es lo que es y a veces hay que arrimar el hombro porque hay que mantener la alcaldía de Santiago. Muy caro nos sale a los coruñeses la alcaldía de Santiago. Eso es verdad, se lo tengo que decir. Y ya he dicho todo. Aquí quizá el problema que tenemos es que todo este ayuntamiento está en dos personas, y lo voy a repetir. Una que miente en el Pleno y otra que engaña a la oposición, a sus socios de gobierno y también a la alcaldesa. Muchas gracias por su atención. Remata este turno o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, vexo que a convocatoria a resolver un problema estrutural non tuvo resposta. A verdade que recórdame moito a miña época no Parlamento, cando se facía unha interpelación e o conselleiro ou conselleira, xa non pasou na época de Fraga, pero despois de aí para adiante
na primeira etapa Feijóo, os conselleiros e conselleiras viñan e tiñan as contestacións preparadas ao que lle iban a preguntar. Pero non só tiñan as contestacións preparadas, sino que tiñan as réplicas preparadas ao que lle iban a decir, co cal, calquera persoa allea que vira un debate, pois a verdade é que se sorprendía moito, porque non entendía absolutamente nada. E isto tamén é así. É dicir, señor Lorenzo, vostede traía o papeliño escrito, vexo que seguramente agora que están no Parlamento, non sei se a señora Queixas o vive ou non, pero desde logo, é dicir, a min recordoume, señor Lorenzo, que vostede é igual o que lle digan, estamos intervindo, debatindo, vostede trae o papel escrito e tal. Fixémoslle unha invitación a resolver un problema que tuveron todos os gobernos. Non é incompatible a crítica que quixeran facer hoxe con ser capaces de recoñecer un problema estrutural. Para iso hai que, como mínimo, entender que un recoñecemento extrajudicial de crédito se produce cando non houbo unha dotación de crédito suficiente ou cando se gastou sin esa partida necesaria. E cando lle relatei que durante os 4 anos que lle tocou a vostede gobernar, un ano detrás doutro, con maioría absoluta, o Partido Popular fixeron recoñecemento extrajudicial de crédito, modificativo correspondente, tendo maioría absoluta. Imagino que todas estas cousas que nos acaba de contar, supoño que serán aplicables. O que xa me parece máis forte é que eu lle teña que explicar que a sentencia a que fai alusión non crea xurisprudencia, cando ademais hai sentencias do Tribunal Supremo noutra dirección. Solo por facer, non sei se teñen algún problema por aí na bancada de atrás, pero a xurisprudencia non a crea, a sentencia a que vostede fai alusión, que me chama moito a atención, ademais, que se enarbole esa bandeira cando precisamente fan ataques furibundos contra quen ten ditado outras sentencias, incluso aluden á súa ideoloxía ou que teña pasado pola política. Un nivel de coherencia, señor Lorenzo, que a verdade é que me deixa pasmado. Pasmado. Non foi o goberno municipal o que evaluou se había que enviar a revisión de oficio ou non. Hai un informe da asesoría xurídica, por certo, e despois dese informe da asesoría xurídica a propia intervención municipal. E concretamente foi o Consello Reitor do INCE o que tomou a decisión de non mandar a revisión de oficio. O digo para que neste totum revolutum non parezca que todo é así un remexido, non. A sentencia non crea xurisprudencia, primeiro. Segundo, os informes municipais o que dicen é que non hai que mandar a revisión de oficio. Por lo tanto, señor Lorenzo, eu o que lle preguntaría é se vostede está tan preocupado, que todos compartimos a preocupación, porque quen fai un traballo o cobre, hoxe o que estamos decidindo aquí é votar a favor de pagarlle á xente que fixo un traballo ou non. Vostede dixo non a pagar. Sí, claro, é que se todos decimos non, non sae. Vaise pagar porque o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista deciden decir sí. E vostede dice non. Diferenciar non de sí non é moito, pero eu creo que é suficiente para que sea esclarecedor. Tamén sobre a revisión de oficio a cal lle acabo de facer alusión. E, permítame, remato, que o volva a convidar primeiro, a que saiba que os anos electorais do ano 11 ao 15 pode mirar os anos electorais que houbo. E nesos 4 anos houbo recoñecementos extrajudiciais de crédito, nalgúns casos por casi 2,5 millóns de euros. E foron todos co seu goberno. E eu non lle boto en cara. Eu non lle digo é que se vostede e o seu grupo o viviron, e vostede formaba parte dese goberno, se o Bloque Nacionalista Galego compartiu con o noso goberno do ano 7 ou 11,
e houve outro goberno, e agora hai outro, e levamos 17 anos falando dos recoñecementos extraxudiciais no INCE e dos modificativos de crédito, bueno, non sei, non cree que vostede sería un pouco máis útil a política aceptando a invitación que lle están facendo a repensar o sector institucional do Concello? En vez de decir algo que se o aplica a vostede mesmo quedaría en absoluto ridículo, ou é que vostede durante 4 anos, cando facía esos recoñecementos extraxudiciais de crédito e votaban os modificativos, facía toda esa serie de críticas a un mesmo? Señor Lorenzo, poden facer a crítica e é normal que a fagan, porque todo é millorable. E eu xa llo dixen. Ahora, se vostede tamén o viveu, non será normal que pensemos que ao mellor temos que facer algo máis que a crítica? Bueno, vostedes se queren sigan a crítica. Eu o que creo é que cando isto pasa dende o ano 7 ao ano 24, temos que facer algo máis. Por iso, o Goberno Municipal se compromete a reformular o sector institucional previo diagnóstico. Temos unha invitación a poder compartir co BNG esa decisión. Se vostedes queren formar parte da solución, poden formar parte da solución. Se vostedes queren seguir dicindo que no ano 24 se fai mal, pero no ano 12, 13, 14 e 15 o facían ben sendo o mesmo, pois sigan que o que non lles podo dar máis oportunidades. Se queren traballar en positivo, teñen oportunidades. Se queren seguir en negativo, pois seguirán no non. E iso é unha pena. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación destes 3 asuntos por separado. Votos a favor do asunto número 4. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Votos a favor do asunto número 6. Grazas. Votos en contra. Queda aprobado. Votos a favor do asunto número 7. Grazas. Votos en contra. Quedan aprobado tamén. E pasamos xa ao asunto número 5. Señor secretario. Aprobación definitiva do estudo de detalle do polígono Q281 para o reaxuste de aliñacións e rasantes e ordenación de volumes na rolda do Outeiro número 38. Ben, ten a palabra o concelleiro de Urbanismo, señor Díaz Gallego, e despois haberá unha única quenda de 3 minutos por grupo. Señor Díaz, ten a palabra. Gracias, alcaldesa. Buenos días a todos. Traemos hoy a este pleno la aprobación definitiva del estudio de detalle del polígono Q281 para el reajuste de alineaciones, rasantes y ordenación de volúmenes en Ronda de Outeiro 38, una parcela de titularidad de la Fundación Juana de Vega, impulsora de este documento urbanístico. El estudio de detalle afecta a un ámbito de 2.000 metros cuadrados situado entre la Ronda de Outeiro, el Camino del Montiño, la calle José González Chas y la travesía de la Gaiteira. Un ámbito en el que se plantea la construcción de un único bloque de viviendas con 32 viviendas que se desarrolla en 3 plantas sótanos, 6 plantas sobre rasante y ático. A mayores de la ocupación residencial se proyectan los siguientes sistemas locales que serán cedidos al ayuntamiento, aproximadamente 700 metros cuadrados de viario y más de 300 de zonas libres que se situarán en el frente de Ronda de Outeiro. También se obtienen con esta operación 225 metros cuadrados de sistema general viario. Una vez aprobado inicialmente, el 22 de noviembre de 2023, este estudio de detalle se abrió un periodo de exposición al público en el cual no se presentó ninguna alegación. Entre febrero y marzo de 2024 se recibieron los informes favorables de su Delegación de Gobierno y Patrimonio Cultural de Galicia. Con esos informes, el equipo redactor, el Estudio de Arquitectura Díaz y Díaz, presenta el pasado 21 de mayo el documento completo para aprobación definitiva, que es informado favorablemente por el Servicio de Planeamiento el pasado 24 de mayo. Se está tramitando también en este momento en la Concejalía de Urbanismo el documento de gestión de suelo por sistema de concierto, al ser propietario único, y se ha presentado ya por parte de la propiedad el expediente de licencias para ese nuevo edificio de 32 viviendas. Por tanto, la propuesta de acuerdo que traemos hoy al Pleno es la siguiente. Primero, aprobar definitivamente el documento denominado Estudio de Detalle del Polígono Q281 para el reajuste de alineaciones y rasantes y la ordenación de volúmenes de Ronda de Outeiro 38, a Coruña, mayo de 2024, redactado por los arquitectos Gustavo Díaz García y Lucas Díaz Sierra, promovido por la Fundación Juana de Vega. Segundo, ordenar la realización de los trámites administrativos recogidos en el artículo 82 y 88 de la Ley del Suelo de Galicia.
Y tercero, notificar este acuerdo de promotoria a las áreas municipales interesadas en la tramitación del expediente. Este documento supone el avance en la consecución de la ordenación y los espacios dotacionales previstos por el Plan General de 2013, así como la construcción de un nuevo edificio de viviendas en una zona central que permitirá seguir construyendo una ciudad más compacta y, por lo tanto, más sostenible. En la semana que se publica que la ciudad gana, con respecto al fin de la pandemia, más de 5.000 habitantes, el impulso a estos ámbitos de centralidad permite seguir colmatando nuestra trama urbana y dando más oportunidades de crecimiento a Coruña. Es por ello que solicito de los grupos municipales de esta corporación su apoyo a la aprobación de este documento. Muchas gracias. Moitas grazas. Iniciamos o debate. Turno para o BNG. Señora Beira. Sí, simplemente anunciar que desde o BNG imos votar a favor deste estudo de detalle. Non creemos que teña tampouco moito máis que debatir nen que discutir, tendo todos os informes favoráveis de todos os servizos e tamén de todas as instancias que se requirían. Polo tanto, imos votar a favor. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Turno para o Partido Popular. Señor Deus. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos os compañeiros que forman parte deste pleno, aos funcionarios, á prensa e a todos aqueles veciños que nos siguen por streaming. Este asunto que se trae a este pleno contempla la tramitación de un estudio de detalle en el polígono previsto en el Plan General, el polígono Q281, que tiene una superficie de 2.000 metros cuadrados. Se trata de un polígono de suelo urbano no consolidado, aunque en el ámbito ya existen unos viales públicos consolidados ocupando una superficie de 225 metros cuadrados, siendo el resto de la parcela la parte de suelo urbano no consolidado distribuido en sistemas locales y el área destinada a la edificación. La ficha prevista en el Plan General establece un uso de vivienda colectiva en bloque, figurando la misma ya una ordenación detallada de las alineaciones, la red viaria y los espacios libres. Este estudio de detalle comenzó su tramitación en junio del año 2022, fecha en la que el promotor presentó la solicitud del estudio de detalle para la implantación de un edificio de 32 viviendas en este polígono. Han transcurrido desde entonces ya 2 años hasta que se traiga a este pleno para su aprobación definitiva. Es un estudio de detalle que ajusta las alineaciones y rasantes y que resuelve la diferencia de cota existente en la parcela. El volumen trapezoidal que se propone en el Plan General se ajusta a un volumen rectangular respetando las alineaciones previstas. Se ordena así un volumen de 6 plantas sobre rasante y 3 bajo rasante. Nuestra postura sobre las tramitaciones de los polígonos que recoge el Plan General ya la conocen ustedes. Creemos que es necesario poner suelo a disposición de iniciativas públicas o privadas que fomenten la construcción de vivienda en venta o alquiler, dadas las tensiones que existen en el mercado. Por eso siempre les hemos trasladado la necesidad de agilizar los trámites, simplificar y unificar los procedimientos, siempre dentro de los parámetros que establece la normativa. Si queremos que en la ciudad exista una oferta de vivienda, se necesita una adecuada gestión urbanística. Sin suelo apto para edificar y sin una administración ágil en todo el proceso, no se pondrán viviendas a disposición de los coruñeses. No nos cansaremos de decírselo. Culminen ustedes la tramitación de los polígonos en marcha. Desbloqueen otros que llevan años en tramitación y gestionen la incorporación de nuevos desarrollos previstos en el Plan General. No conviertan esas tramitaciones en una maraña administrativa que desincentive la inversión en nuestra ciudad. En cuanto a este estudio de detalle, poco más tenemos que decir, una vez que se ha pasado la fase de aprobación inicial y la exposición pública del documento. Se completa con esta actuación el entorno urbano en la Ronda de Outeiro, la Travesía de la Gaiteira y la calle González Chas, con un bloque abierto y zonas libres en la parcela. Y además se van a realizar el 40% de las viviendas de protección oficial. Por lo tanto, votaremos a favor de la aprobación definitiva de este estudio de detalle. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Remata o debate o señor Díaz. Sí, bueno, moi brevemente agradecer a señora Beira e ao Grupo Municipal do BNG o seu voto favorable, tamén ao Grupo Municipal do Partido Popular o seu voto favorable, que se permita, por tanto, por parte dos grupos da corporación que se haya aprobado por unanimidade. Mencionar únicamente, en canto á axilidade da tramitación deste estudio de detalle, recordarlle ao señor Deus que tivo 2 informes desfavorables. A documentación que se presentou non era a correcta e cando entra o documento o 13 de novembro foi aprobado nese mesmo mes en Xunta de Goberno inicialmente. Por lo tanto, a axilidade toda, o compromiso deste goberno local coa axilización de todos os polígonos, precisamente os interiores da cidade, porque creemos que hai que colmatar esa cidade central é toda, pero bueno, os documentos teñen que vir presentados correctamente para poder ser aprobados como cae de caixón. En todo caso, de novo agradecer a unanimidade que pode sair adiante este documento. Ben, moitas grazas. Procedemos á votación deste punto que require maioría simple para a súa aprobación. Votos a favor do asunto número 5.
Grazas. Votos en contra. Abstencións. Votos en contra. A ver, levantaron a man en contra. Entón, non. Vamos a ver, un momento. Eu sei que queren votar a favor, pero, repito, votaron todos os seus compañeiros menos vostedes dous. E cando dixen votos en contra, foi cando levantaron a man. Si queren, agora imos facer unha pausa e miran o bar. Pero foi así. Repetimos a votación. Votos a favor do asunto número 5. Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade da corporación. Remata a parte resolutiva, pasaremos á parte non resolutiva despois da pausa que imos facer. Retomamos a sesión ás 12:25. Moitas grazas.
as propostas como súas, o cual impide que lo mestres como unha cosa de la Wikipedia e ya vale. Es así como vamos a utilizar ponemos para a primeira, luego iremos normalizando. Porque o certo é que das que estaban pendientes históricas, claro, non hai incluso constancia documental, porque foron propostas dos concelleiros ou un bloque. E é unha tan grande que sea urgente e inmediato. Xa vamos a meter as dúas, sí, porque eran compromisos con as asociacións de vecinos que deban ser posteriores. Se dixo en abril, maio se dixo no pleno de xuño, antes de verán, pero agora o de xullo deberíamos. Muchas gracias, le doy las vueltas. Retomamos a sesión do Pleno coa parte non resolutiva, señor secretario. Toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 7508 de 26 de abril de 2024 ao número 10.263 de xuño de 2024. Estes decretos da Alcaldía desde o número 2326 do 23 de abril de 2024 ao número 3066 do 31 de maio de 2024. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Comezamos polo debate das mocións, coa primeira delas sobre a planta de tratamento de residuos sólidos urbanos de Nostián, presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra o señor Jorquera. Moitas grazas. Por segunda vez neste mandato presentamos unha moción sobre a planta de Nostián, despois das múltiples iniciativas que xa presentamos no mandato pasado. A razón é evidente. O 31 de decembro de 2019 rematou a concesión do Servizo de Tratamento e Xestión e Eliminación de Residuos Sólidos Urbanos da Coruña. Desde aquela xa perdimos a conta dos reiterados anuncios do Goberno Local da Coruña a respecto da nova licitación que nunca se chegaron a cumprir, pois o certo é que o servizo se segue prestando en precario e o Goberno Local segue sen dar prazos reais e fiáveis sobre as súas previsións para proceder á licitación. Un retraso que non fai senón acentuar os múltiples problemas que afectan a planta, cunhas instalacións necesitadas dun importante investimento, pois sofren un preocupante grau de deterioración, que fai que se estea moi lonxe de cumprir os obxectivos en materia de reciclaxe. Deterioración que mesmo ten provocado que nas últimas semanas se producisen 2 accidentes laborais. Por iso, no primeiro punto desta moción, propoñemos instar a utilizar os trámites a axilizar os trámites para a nova licitación da concesión, por ser este un imperativo legal que dota ademais de seguridade xurídica e viabilidade operativa o proxecto ambiental que sustenta as instalacións. Pero para que isto sexa posible, ao mesmo tempo é necesario despexar incertezas. Garantir a viabilidade da planta require da participación dos distintos concellos da comarca que tratan o seu lixo en Nostián. Por iso, no Pleno do Concello da Coruña de data 2 de marzo de 2023, froito do consenso de todos os grupos, aprobouse por unanimidade unha moción na que, entre outros puntos, se instaba o Goberno local a que, con carácter previo á licitación, consensuase co Consorcio das Mariñas os pregos que rexerán a concesión de tratamento do lixo, o cal inclúe o acordo sobre o anteproxecto da planta, o modelo de separación de residuos e o financiamento do servizo. Porén, nas últimas semanas, o Goberno local da Coruña e o Consorcio das Mariñas fixeron declaracións contraditorias sobre a marcha das negociacións e os plans futuros para a planta. Non nos gustaría que o que se agochase tras estas contradicións fose o interese en crear un escenario que presenta como inevitável a incorporación á Sogama. É dicir, a adhesión a un modelo moito máis contaminante e insostível desde o punto de vista ecolóxico. Porque todos os datos demostran que Nostián, pese ás súas múltiples deficiencias, se recicla moito máis. Fronte a un modelo baseado na incineración, a aposta debe de ser converter Nostián nunha verdadeira planta de reciclaxe e compostaxe, corrixindo os déficits actuais e asegurando unha solución definitiva á acumulación de refugallos.
Nostián debe ser a demostración de que os concellos da comarca da Coruña temos capacidade para levar adiante e consolidar no tempo proxectos realmente ambiciosos destinados, como é o caso, a mellorar a calidade de vida da xente do noso medio natural. Ademais, máis diálogo e cooperación entre os concellos da nosa comarca permitirá atender mellor a realidade metropolitana da área da Coruña, avanzando na prestación conxunta de servizos a escala comarcal. Por iso, propoñemos tamén abrir unha mesa de diálogo cos concellos do Consorcio das Mariñas e coa propia entidade supramunicipal, así como con todos aqueles municipios que se queiran sumar, co xeito de avanzar nunha formulación que permita a coparticipación e corresponsabilidade sobre Nostián de todos os concellos que aposten por este modelo para o tratamento de residuos. Remato sinalando que aceptamos a emenda da edición presentada polo Grupo Popular e polas razóns devanditas solicitamos o voto favorável a esta moción. Moitas grazas. Grazas, señor Jorquera. Turno do Partido Popular, señor Amado. Buenos días a todas las personas presentes y a aquellas que nos siguen en su casa por streaming. Agradezco al señor Jorquera su disposición a aceptar la inclusión de nuestro punto de enmienda a la moción presentada. Durante mi intervención del pasado mes de mayo sobre la situación de la licitación de Nostián, alerté a la concejala de Medio Ambiente, señora Díaz Vázquez, del grave estado de los equipos de trabajo de la planta en materia de seguridad y prevención de riesgos laborales. Desgraciadamente, nos hemos enterado de 2 accidentes graves acontecidos a 2 trabajadores en esta planta en los últimos días. Mandamos desde aquí nuestro más sentido deseo de pronta recuperación. Son los trabajadores y sus familias los principales sufridores de la situación en la que se encuentra este contrato. Primero, porque tienen congelados sus salarios desde el último convenio y ya han pasado unos cuantos años, exactamente desde el año 2012. Y segundo, porque tienen que sufrir día a día las graves deficiencias en materia de seguridad y salud que tiene la planta. Goteras, cuadros eléctricos en mal estado, basura acumulada, pavimentos deteriorados, etc. Frente a esta situación nos encontramos con un gobierno que presume de progresista y dialogante, de la señora Rey, el señor Laje y la señora Díaz, que está permitiendo que casi 100 trabajadores fijos y entre 8 y 10 trabajadores eventuales estén sufriendo las consecuencias arriba indicadas. Y todo debido a los pasteleos que tiene el equipo de gobierno municipal con la empresa concesionaria. No como lo que pasó con el gobierno del PP, que tanto le gusta recordar al señor Laje, donde consiguió ahorrar casi 80 millones de euros a los vecinos de La Coruña y han podido incorporar 13 millones al presupuesto expansivo, denominado por ustedes, de este año, gracias a ese trabajo. Y segundo, con la plantilla de trabajadores afectados que tienen que aguantar pleno tras pleno su voto favorable a las mociones instándoles a la licitación, sin ruborizarse y sin hacer nada hasta el momento presente para solucionarlo. Salgamos de aquí, señores y señoras concejales, dándoles a los trabajadores un mínimo de seguridad. Comprométanse, señora Rey, señor Laje, señora Díaz, a realizar por parte del Ayuntamiento una auditoría por una empresa independiente de la empresa concesionaria en materia de prevención de riesgos laborales de las condiciones en las que está desarrollando su trabajo los trabajadores de la planta, de forma urgente y hagan públicos sus resultados. Es algo muy sencillo y que ya tendrían que haber hecho si tuviesen un mínimo de sensibilidad que presumen. Mire, señora Rey, señor Laje, señor Díaz, se va a cumplir el primer año desde la toma de posesión como concejales de este periodo y creo que es el asunto que más veces ha sido motivo de mociones y preguntas por parte de los grupos municipales, de la oposición en los plenos municipales. Todas las mociones son aprobadas por unanimidad, pero sin resultado. Cualquier vecino de A Coruña se preguntará, ¿cómo es posible que esto suceda? Y yo mismo me preguntaba en voz alta esto mismo durante mi intervención a la moción del Bloque Nacionalista Galego el 1 de febrero de 2024. Y la verdad es que solo se me ocurren 2 contestaciones. O que el equipo de gobierno municipal de la señora Rey no haga su trabajo y nos están contando una mentira permanente a todos los concejales del ayuntamiento acerca de la inminencia de la licitación, hecho desgraciadamente habitual, y que acabamos de comprobar en este pleno como sucede en otras áreas, o que el partido Bloque Nacionalista Galego, que apoyó a Inés Rey como alcaldesa, incluyera en su pacto de investidura un punto sobre Nostián, sobre su licitación en los 6 primeros meses, sabiendo que no lo iba a cumplir. Sinceramente, y no es nuevo, estamos ante un gobierno municipal que miente. Y me atrevo a afirmar esto porque, primero, no se ponen de acuerdo en sus declaraciones. Así un día sale la concejala de Medio Ambiente diciendo que van a licitar sin el consorcio de las Mariñas y se lo dice a los trabajadores y al día siguiente sale la señora Rey en declaraciones en una radio diciendo que no se van a licitar sin el consorcio. Y segundo, porque los números sobre la gestión de Nostián que han presentado al consorcio el equipo de gobierno generan serias dudas a los técnicos de este organismo y han conseguido que los miembros del consorcio hayan anunciado el pasado 10 de abril
que licitarán el tratamiento de residuos por no haberle dejado participar en la gestión. Acabo mi intervención deseando que las palabras se conviertan en hechos y que ojalá podamos tener en un futuro próximo una licitación del nuevo contrato que sea transparente y abierta a todos los actores de la misma, que garantice los puestos de trabajo, que cumpla con la normativa ambiental exigida y que el precio para los vecinos sea el adecuado a la calidad del servicio prestado. Y mientras tanto, lo único que solicitamos es que los responsables municipales velen por el estricto cumplimiento de las medidas de seguridad y salud que deben de regir en la planta de tratamiento de residuos de Donostián, porque nunca, jamás, se podrá justificar la pérdida de ninguna vida humana por falta de inversión y atención adecuada en los equipos y máquinas de trabajo, sea cual sea el estado de contrato que ampara dicha actividad. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Díaz. Pecha vostede o debate. Grazas, señora alcaldesa. O primeiro de todo, bo día a todas as persoas presentes e aquelas que nos seguen en streaming. E antes de meterme en materia da moción, señor Amado, pódeme chamar concelleira de Medio Ambiente, docente de secundaria, enxeñeira de montes, agora pasteleira, ata agora non son. E iso de facer nada, voulle explicar o que estamos a facer na Concellería de Medio Ambiente. Bueno, primeiro de todo, dicir que imos votar a favor da moción porque xa estamos a facer isto. O segundo, referido aos trámites, o primeiro deles é a obtención de autorización ambiental integrada que precisa a planta para poder tratar de xeito separado os envases, que ata de agora non era necesaria porque a adenda do convenio da Xunta asinado con Ecoembes permitíanos facelo conxuntamente coa fracción resto, é dicir, o noso contenedor inorgánico. Ben, esta solicitude de autorización ambiental fixoa, de feito, a Albada, a parte adxudicataria, en xaneiro, e non obtivo resposta ata o mes de maio, é dicir, fai uns días. A pesar de todas as insistencias e comunicacións pola miña parte coa Dirección Xeral de Calidade Ambiental da Xunta e tamén por parte da concesionaria. Pero ben, espero que nun breve prazo de tempo podamos contar con esta autorización. Outro dos trámites que tamén é imperativo legal é o da división do noso contenedor de inorgánico que comentaban dúas fraccións. Por unha banda, a fracción de envases, bricks, materiais plásticos e metálicos, e por outro, a fracción resto, é dicir, aquelo que non se pode reciclar nin reutilizar, os cueiros, as barreduras, os restos de louza e pouco máis. Ben, pois a colocación desta nova fracción ven da man dun acordo de transición que estamos a negociar con Ecoembes para poder recoller os envases separadamente. Por outra banda, con respecto ao diálogo co consorcio, este prodúcese sistemáticamente. As nosas portas están abertas a todas aquelas reunións e explicacións que solicite o consorcio, sen límite. Reunímonos xa varias veces, explicóuselles en diversas ocasións as melloras que introducía o proxecto de remodelación de Nostián, o prezo do canon, é dicir, por tonelada, e recalcóuselles todas e cada unha das veces que van exactamente en igualdade de condicións ao Concello da Coruña. Todos os concellos van a pagar o mesmo prezo por tonelada, sin diferenciación, e ademais ese prezo inclúe o tratamento e xestión de residuos, isto é, inclúe impostos e taxas de verquido necesarias, todo. Así que reitero, mantemos o diálogo aberto co consorcio, pero tamén co Comité de Empresa, con Ecoembes, coa Xunta de Galicia, co Ministerio de Transición Ecolóxica e con quen faga falta, na procura de apoios, financiación e máis posibilidades de mellora coa finalidade de poder licitar o antes posible. En canto a participación na toma de decisións, quero recordar que o compromiso do Concello da Coruña é firme no sentido de incorporar o consorcio e quero explicitar que impulsaremos a súa participación tal e como figura no convenio de xestión conxunta do Servizo de Tratamento e Eliminación de Residuos na planta de Nostián asinado no ano 2019 e que é o marco común fixado entre o Concello da Coruña e o consorcio. Nós sabemos ben a necesidade desta licitación. A planta leva casi 25 anos de funcionamento e ten deficiencias que urxe emendar. A máis, a planta está pendente desta licitación e o persoal ten o seu salario conxelado, efectivamente. Por concluir, temos a base da licitación preparada, os pregos compartidos co consorcio e nas vindeiras semanas poderemos comezar coa tramitación administrativa para finalmente licitar a planta. Apostamos por Nostián e contamos co consorcio á hora de pensar no presente e no futuro. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Díaz. Procedemos á votación desta moción xa coa enmenda do Partido Popular incorporada. Votos a favor? Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Segunda
das mocións presentadas polo Bloque Nacionalista Galego, esta en relación ao desmantelamento do COF de Monte Alto. Señora Queixas, ten a palabra. Gracias, alcaldesa. O Centro de Orientación Familiar de Orillamar é xestionado desde 1986 dunha forma compartida entre os Sergas e o Concello da Coruña. Nos últimos anos, xa desde o Grupo Municipal do BNG se ten denunciado neste pleno os recortes aos que o leva sometido os Sergas. Por unha parte, limitando a atención ao público en horario exclusivamente de mañá, polo tanto, excluindo unha parte das usuarias ao colidir co horario laboral ou escolar, e, por outra parte, ao non cubrir de forma permanente as dúas prazas que ten adxudicadas de xinecoloxía, xa que só hai unha fixa desde o ano 2020. Estes recortes, evidentemente, condicionan o cumprimento dos obxectivos do COF, por unha banda, pola outra, afectan a protección da saúde sexual e reproductiva das mulleres, e pola outra tamén agravan a desigualdade social, pois cando lle pechamos o acceso a unha cidadá á sanidade pública, evidentemente, abrimos directamente outra na sanidade privada, mais iso sí, reservada sempre para aquelas mulleres que dispoñan de recursos suficientes para pagala. Na actualidade, o Centro de Orientación Familiar de Orillamar segue a progresar no desmantelamento dos recursos humanos que evidentemente reverte nesa desatención sanitaria das usuarias e desta volta a responsabilidade directa é do goberno local. O cadro de persoal deste COF, dependente do Concello da Coruña, é unha traballadora social, unha psicóloga clínica e 3 administrativas. Actualmente, o centro non dispón de psicóloga clínica desde a xubilación da titular en maio de 2023, hai logo xa máis dun ano, e apenas é cuberta de forma temporal, co que isto representa de precarización na atención da saúde das mulleres. Evidentemente, isto ten consecuencias directas sobre as usuarias. Por unha banda, desaténdense mulleres en situacións tal vulneráveis como é unha interrupción voluntaria do embarazo ou no caso de perdas perinatais que precisan dun acompañamento de proximidade emocional e seguimento profesional psicolóxico. E, por outra banda, non se están a respectar os principios reitores da Lei de Saúde Sexual e Reproductiva e da interrupción voluntaria do embarazo. Non atopamos explicacións para que un servizo de saúde pública tan importante como este leve tempo sen cubrir na súa totalidade, como tampouco entendemos que non exista unha listaxe de profesionais que permita cubrilo de forma provisional, como sustitución, ni moito menos que desde o goberno local se abra un proceso selectivo que pode chegar a estenderse durante un ano. Preguntámonos se non entende o goberno local que esta atención sanitaria pública merece arbitrar algún mecanismo de urxencia. A maiores, o COF de Orillamar conta con 3 administrativas, mas nesta altura apenas unha praza fica dotada para cubrir o inxente traballo administrativo deste COF. Evidentemente tamén isto está a impedir o correcto funcionamento do centro, xa que non hai quen atenda o teléfono moitas veces, non hai quen xestione as citas médicas, altas e baixas, etc. A conclusión é que o COF de Orillamar está a sufrir tamén por parte deste goberno local un proceso de desmantelamento administrativo e sanitario, porque xa sabemos que sen persoal non hai atención á saúde pública de calidade. E é por isto que o Grupo Municipal do BNG somete a debate e a aprobación, agardemos que unánime deste pleno, esta moción propondo o seguinte acordo: repoñer a maior brevidade posible todas as prazas vacantes do COF de Orillamar para restabelecer o completo funcionamento dun servizo fundamental e irrenunciável que atenda de forma universal os servizos de saúde sexual e reproductiva das mulleres da Coruña. Moitas grazas, señora Queixas. Hai unha emenda do Partido Popular. Van a aceptar e incorporar ou a rexeitan? Aceptámola e a maiores propuxémoslle unha emenda de adición á emenda do Partido Popular, que non sabemos se aceptan. Daquela é unha transacción? Sí, transacción. Acepta o Partido Popular a transacción? Sí. Por lo tanto, se incorpora. Señora Catalán, ten a palabra en nome do Grupo Popular. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días y saludos a todos los presentes y seguidores por vía streaming. El Centro de Orientación Familiar, el COF, fue creado en el año 1963 con la finalidad de atender todos aquellos temas relacionados con la salud sexual y reproductiva desde 1986
abarca un compromiso entre administraciones que ha sido pionero y un complemento profesional que ha venido informando a todas las personas usuarias sobre infecciones de transmisión sexual, las ITS, o métodos anticonceptivos, además de dar asistencia a mujeres que requerían atención ginecológica, psicológica y social en sus relaciones de pareja. Según las fuentes consultadas, en la actualidad todas las plazas de personal sanitario del Sergas correspondientes a dicha administración estarían cubiertas contando con 2 ginecólogas, 2 matronas y una TCAE, todas ellas plazas de personal estatutario. En todo caso, y dado que las informaciones parecen dispares, no tenemos problema en sumarnos a la instancia del Bloque Nacionalista Galego con el fin de cumplir plenamente el acuerdo por parte del Sergas para prestar este servicio. Y nos sumamos también a su instancia al Gobierno municipal, que durante el anterior mandato de Inés Rey ha visto cómo menguaba su equipo del COF dependiente de la Administración local. Una alcaldesa que, por cierto, presume de feminismo por donde quiera que va, un feminismo naif, de postín y de traspancarta, pero que no predica con el ejemplo. Porque se puede llamar usted feminista cuando ha permitido que este servicio fenezca, dejando literalmente tiradas a tantas mujeres de su ciudad, mujeres que pueden estar en situación de vulnerabilidad, mujeres jóvenes o adultas, mujeres con mochilas muy diversas a sus espaldas. ¿De verdad que este es su concepto de empatía y feminismo? Tampoco podemos olvidar que en 1994 se inició un programa informativo para jóvenes y adolescentes denominado Tarde Xove, el cual fue suprimido en 2009 por el gobierno progresista, entre comillas, de coalición PSOE-BNG, que dejó a los más jóvenes sin opciones para informarse con naturalidad sobre temas de sexualidad. Pues bien, hoy por hoy los expertos advierten de un repunte de las enfermedades de transmisión sexual en nuestra ciudad desde el año 2016, entre otras gonorrea, sífilis, clamidia o herpes, dándose el 4% de los diagnósticos entre menores de 15 años. Por todo ello, desde el Partido Popular apoyamos la moción presentada por el BNG, porque es cierto que este servicio debería prestarse hoy más que nunca a pleno rendimiento, favoreciendo una atención universal en materia de salud sexual y reproductiva para todas las personas usuarias y muy especialmente para mujeres en situación de vulnerabilidad social, económica o emocional, si bien proponemos añadir los siguientes puntos. En primer lugar, como servicio de atención colectiva, el mismo debería incorporar sistemas de accesibilidad universal para aquellas mujeres que puedan tener algún tipo de discapacidad. En segundo lugar, además de ampliar mediante una oferta de empleo público específica por parte del Gobierno municipal, las plazas de administrativas, 2 en este caso, y psicóloga, 1, eliminadas por el Gobierno de Inés Rey anterior, sería conveniente ampliar el horario de tal forma que favorezcan otras medidas de conciliación familiar, personal y laboral de las mujeres usuarias con al menos 2 días de atención a la semana en horario de tarde. En tercer lugar, recuperar proyectos didácticos en materia de sexualidad para jóvenes y adolescentes, como charlas o talleres donde puedan ser informados de los tipos de ITS o de los riesgos de llevar a cabo prácticas sexuales de riesgo, como el chemsexual shaming, donde además se incorpora el consumo de sustancias tóxicas o estupefacientes o un acceso temprano a las TICs y, por ende, a la ciberpornografía, en tanto que pueden verse expuestos a ciertas conductas punibles penalmente. Y, por último, aumentar en conjunto actividades formativas o divulgativas orientadas a mejorar el acceso a la educación sexual de las personas con discapacidad, con problemas de salud mental o en situación de vulnerabilidad. Muchas gracias. Muchas gracias. Turno para el Gobierno, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Señora Catalán, el papel lo aguanta todo, ¿eh? Y la demagogia lo aguanta absolutamente todo. Lo que pasa que después viene el tiempo y a veces uno tiene la mala suerte de gobernar. Y leer las actas es complicado, pero ponerse el streaming es muchísimo más sencillo. Yo ya lo dije en el mandato anterior a otra concejala que no está ya presente en este salón de plenos, que también en un determinado momento tuvieron la tentación de repartir carnés de feminismo. Y yo creo que eso sinceramente sobra, fundamentalmente porque el feminismo comienza generalmente por ejercerse en la vida de una misma y a partir de ahí ejercerlo en todas las esferas de la vida. Y yo personalmente en este salón de plenos no me veo con capacidad de decir quién sí y quién no. Me parece además que no suma en una moción como esta, pero si quieren ustedes hablar del COF, hablamos del COF con total transparencia. Me sorprende muchísimo, muchísimo parte del argumentario que trae usted hoy, que hablaba de las tardes jóvenes. ¿Cuándo se suprimen las tardes jóvenes? ¿En el año 2009? ¿Por indicación de quién? ¿Del Gobierno municipal? ¿O de la gerencia en aquel momento? Mire,
Del Sergas, desconozco quién fue la persona responsable. Por supuesto que se puede abrir el COF en horario de tarde. ¿El personal sanitario también? ¿O están sujetos a acuerdos de carácter interno? Porque eso no depende del Ayuntamiento de A Coruña, en absoluto. Si hay ginecólogo, matrona y demás, y el Sergas lo pone por la tarde, nosotros nos lo planteamos, pero usted sabe perfectamente que hay dificultades en el ámbito del personal para decidir de un momento para otro lo que se puede o no se puede hacer, ¿verdad? Y que hay trabajadoras que pueden moverse o pueden ganar plazas en otros lugares y a partir de ahí hay que hacer convocatorias y se está trabajando para hacer la cobertura de esas plazas. Y en el caso de los psicólogos, que saben perfectamente que la psicóloga que estaba prestando servicio en el COF después de la jubilación de la psicóloga anterior ha pasado a trabajar en otra administración, solo faltaría que no tuviera el derecho. Saben ustedes que había una lista, en esa lista de 5 personas, las 5 dijeron que no. Una vez que finaliza la llamada de esa lista es cuando se tiene que poner en marcha la cuestión. Y se está poniendo en marcha la cuestión, ya hay una convocatoria con una serie de recursos que se está trabajando en eso para sacarla a la mayor brevedad posible y para dar un resultado mientras tanto. Ahora bien, para no hacer demagogia en el tema del COF. El tema del COF ha tenido un papel absolutamente indiscutible en este país, los centros de orientación familiar, y responden a una realidad diferente, muy diferente afortunadamente, muy diferente. A lo mejor en este momento hay que hacer una reflexión de qué queremos hacer con el COF y cuál es el papel que tiene que tener una administración autonómica de cara a la prestación de servicios sanitarios y qué tenemos que hacer los ayuntamientos. Y estoy totalmente de acuerdo en lo que plantean educación afectivo-sexual, educación emocional, de la que nunca hablamos y es la más importante porque es evidente que es de la que más carecemos todos y la que trae importantísimas consecuencias que después tienen impacto en la salud física. Pues a lo mejor nos tenemos que sentar y tenemos que reflexionar entre todos si seguimos yendo hacia adelante o nos planteamos prestar una serie de servicios de una manera diferente, como ya se planteó en el Centro de Salud Mental Infantil Juvenil. Pero que me digan ustedes que le achaquen a este Gobierno una serie de cuestiones falsas, 3 administrativas, en determinados momentos sí, en otros no. En el año 2009, efectivamente, se terminaron las charlas jóvenes, pero ¿saben ustedes lo que se hace en Coruña Educa? Porque esto no va por compartimentos estancos. Esto es una ciudad muy pequeñita, 250.000 habitantes, pero 37,4 kilómetros cuadrados. ¿Saben ustedes lo que se hace desde el área de bienestar social con la Concejalía de Educación que lleva mi compañero Juan Borrego en los centros educativos? En lo que respecta a las charlas, en lo que respecta a la formación, en el trabajo que se hace con entidades para tratar de profundizar en todo lo que es los temas preventivos en materia sexual. Por supuesto que sí que se hace. Pero vuelvo a repetir, año 2009 no fue una decisión municipal, gobernaron en el 11, no los hubo. Si mañana el personal sanitario decide abrir en horario de tarde, por supuesto, pero no hagamos demagogia, Ninguna mujer queda sin atender, que existen otros centros de salud. Hombre, no voy a defender yo ahora la gestión del Sergas, no, pero hay que ser justos. Existen otros centros de salud donde se hace, tratamientos de urgencia, píldoras del día después, píldoras abortivas, etcétera, etcétera, etcétera. No creemos alarmismo. Analicemos los datos, analicemos la situación, analicemos si el año 2024 es lo mismo que 1986 y analizamos cuáles son las competencias que mejor tengamos que hacer cada administración. Desde luego, en el ámbito de la administración municipal no está la prestación de asistencia sanitaria. No podemos seguir cubriendo todos aquellos déficits que la administración autonómica, por acción o por omisión, no cumple. De todas formas, sigamos avanzando en lo que consideramos que tiene que ser
un derecho universal que es el de la sanidad, el de la asistencia, pero cada uno desde el lugar que le corresponde. Vamos a votar, no obstante, a favor en lo que significa el refuerzo del Centro de Orientación Familiar, trabajando desde luego a medio y largo plazo. Moitas grazas, señora Neira. Señora Queixas, voulle pedir que dea lectura a transacción a que chegou co Partido Popular e que, se é posible, ao longo da sesión faciliten o texto para incorporarlo á acta á Secretaría Xeral. Ten a palabra. Sí, di así, instar a Xunta a cubrir a maior brevidade posible as dúas prazas vacantes de xinecoloxía, unha no COF de Orellamar e outra no COF do Ventorrillo. Ben, moitas grazas, pois procedemos á votación desta moción coa emenda xa transaccionada. Votos a favor. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Pasamos á terceira e última moción presentada polo BNG, relativa á construción da factoría Altri en Palas de Rei. Un momento, sí. Grazas, señora Queixas. Señor Jorquera, ten a palabra. Grazas. Tras a multitudinaria manifestación do 26 de maio en Palas de Rei en contra da macrocelulosa de Altri, o presidente Alfonso Rueda declarou que tiña clarísimo que había un interés político e, iso sí, agradeceu que fose pacífica. Dixo o señor Rueda que o mesmo día no que milleiros de galegos manifestáronse en Palas en defensa do noso país, estaba en Madrid manifestándose contra Pedro Sánchez. Por suposto, a súa presenza en Madrid era por puro altruismo, non obedecía a un interese político. Pero, como de bo nacido e ser agradecido, eu tamén quero agradecer que a manifestación do PP en Madrid fose pacífica. O señor Rueda tamén defendeu o dereito de Galiza a desenvolver proxectos industriais, como se iso estivese en discusión. O que está en discusión é que proxectos. Se proxectos que aposten por un modelo de desenvolvemento autocentrado, que atenda as nosas necesidades, baseado no aproveitamento e posta en valor dos nosos recursos, pechando en Galiza os ciclos productivos, xerando valor engadido, ou ao contrario, o modelo Rueda, promovendo industrias de enclave típicas do espolio colonial, depredadoras dos nosos recursos e do noso medio, que deixan aquí a merda mentras os beneficios van fora. Porque niso consiste o proxecto Altri, e aínda por riba comprometendo unha inxente cantidade de fondos públicos. Para iso sí que hai cartos. Un proxecto que se pretendeu colar pola porta de atrás con enganos e falta de transparencia. Sei que ia ser un proxecto verde, de economía circular, de fibras téxtiles, que xeraría miles de postos de traballo, e agora sabemos que vai estar destinado maioritariamente á fabricación de pasta de celulosa solúvel destinada preferentemente a exportación, sen pechar en Galiza ciclos productivos e que os postos de traballo van ser a 10ª parte dos anunciados. Un proxecto altamente contaminante, cun impacto paisaxístico e ambiental brutal que vai destruir máis postos de traballo dos que anuncia que vai crear. Unha auténtica bomba ambiental, polas dimensións xigantescas da factoría, que ocupa case 1,5 millón de metros cadrados, contará cunha chimenea de 75 metros de altura e consumirá máis auga que toda a provincia de Lugo. Todo isto nunha zona que foi proposta para a ampliación da rede Natura. As emisións de gases contaminantes tamén terán unha incidencia prexudicial na saúde, no uso residencial e na calidade e aproveitamento dos solos nunha ampla contorna. Terá un impacto fortísimo no ámbito de protección do Vic Camiño de Santiago. Prevé o vertido dun voluminoso caudal de augas que afectará a calidade das augas, a biodiversidade e a productividade do río Ulla e da ría da Arousa. Condicionará de maneira decisiva a política forestal, incrementando aínda moito máis a superficie dedicada ao eucalipto e afectando, por tanto, os equilibrios, a biodiversidade e as cadeas de valor da industria forestal galega. Un proxecto que afectará negativamente a outras moitas actividades económicas. Ou acaso a instalación dunha megacelulosa á beira do Camiño de Santiago vai ser un grande reclamo turístico para atraer novos visitantes que percorrerán o camiño rodeados de eucaliptos? Ou a ecualización intensiva de comarcas que están entre as máis fermosas de Galiza vai favorecer os procesos de transformación agraria e gandeira das que estas comarcas son un exemplo? Vai beneficiarse tamén
a denominación de orixe Arzúa Ulloa. Vai favorecer a actividade acuícola e marisqueira da Ría de Arousa, a máis produtiva do mundo. Miren, dicía Castelao, estamos fartos de ser unha colonia. E a bofé que sí, pero teñan a seguridade, por moita publicidade fraudulenta que recorran, que esta barbaridade o pobo galego vai na parar. Como parou no seu momento a central nuclear de Xove, como parou no seu momento o proxecto nos anos 70 de instalar en Galiza 5 celulosas máis. Voten o que queiran, pero o pobo galego esta barbaridade vai na parar. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular, señor Rodríguez. Home, señor Jorquera, quen xa votaron foron os galegos, hai 4 meses. La moción del BNG es una vergüenza y un insulto a la inteligencia, con el objetivo de anteponer el interés del partido y las siglas a los intereses de la ciudad. ¿Qué tiene que ver con este pleno Altri? ¿Qué obligación tiene este pleno de posicionarse? El grupo del BNG está a las órdenes de su jefa en Santiago. Tranquilo, señor Jorquera, isto xa sabe que eu non yo ia dicir. Isto sabe quen yo dixo? Yo dixo o voceiro do Grupo Socialista no Concello de Vigo ao Grupo Municipal do BNG con motivo do debate desta moción naquela cidade. Eu confío, supoño que despois de branquearlle xose a xestión do INCE, confío en que os seus socios coruñeses socialistas van a ser algo máis comprensivos con vostedes e a súa moción. E me parece moi ben, a mí me parece moi ben que a señora Pontón estivera en Palas de Rei. Home, a verdade é que tamén podía ter encontrado algún momento para, facer campaña cos seus socios, non? Nas europeas. Se vostede fala de onde estaba o señor Rueda o pasado domingo, eu podo falar de onde non está a señora Pontón, pero claro que vostedes o que non queren é que saiban que cada coruñés que vaya o domingo a votar a vostedes, o primeiro que vai a votar é a un condenado por terrorismo. O segundo, a un nacionalista catalán. E terceiro, se cadra, a candidata do Bloque Nacionalista Galego. Imos votar rotundamente non a súa moción, por 2 motivos. O primeiro, porque este grupo nunca vai estar a favor de pedirlle a unha administración, sexa a que sexa, que prevarique. Porque iso é o que están a pedir vostedes. Están a pedir non xa que non se autorice, aínda que poidera chegar a ter os requisitos legais e ambientais exixidos. Non, é que piden que non se tramite. E iso é prevaricar. E o segundo motivo, porque a súa moción é unha sucesión de bulos e mentiras, que xa sei que non os fixeron vostedes. Vostedes, como xa votaron os galegos, tiveron que constituir un goberno virtual en Santiago, e semella que os asesores tamén deben de ser virtuais. E por eso, pois todas estas mentiras, que é imposible desmentilas, todas non. Quizáis unha pequena escolma, porque non hai tempo. Mire, primeiro, a Xunta non promove nada. Este non é un proxecto público, é un proxecto dunha empresa privada que acode a Xunta a presentar un proxecto que ten a Xunta a obriga de tramitar. Se cumpre, autorízase, se non, denégase. É así de sinxelo. Non houbo falta de transparencia nin enganos na tramitación. Desde o primeiro momento coñécense as características do proxecto. Pero se alcaldes seus do BNG reclamaban o proxecto para os seus municipios, unha iniciativa intelixente cuxo fío condutor é facer circuito completo de valor desta gran masa forestal que temos nesta comarca. Fernando Suárez, alcalde do BNG de Ribadeo en outubro de 2021. Pero se vostedes, a señora Queixas, que formaba parte nesa legislatura, se vostedes no Parlamento de Galicia, 8 de febrero de 2022, votaron a favor dunha moción que pedía dar prioridade á factoría por ser unha gran aposta tanto dende o punto de vista económico-laboral como dende o punto de vista estratégico. O único que mudou neste tempo non foi o proxecto, foi a súa posición. Altri non é 3 veces máis grande que a fábrica de Ence. Ence ten o doble de capacidade de produción. Altri non vai supoñer a eucaliptización de Galicia. Pero se 2 millóns de metros cúbicos que cada ano cortanse en Galicia, máis de 3 vanse fora sen transformar, e Altri precisa 1,2. O único que vai crecer é o prezo ese do eucalipto, que vai favorecer as 80.000 familias galegas que viven del. O impacto negativo no río Ulla na Ría de Arousa, cando na máxima capacidade de produción non vai a quedar nin o 3% do caudal do río Ulla nesa zona. O impacto negativo da autoridade económica, 2.500 empregos, e, por suposto, o Camiño de Santiago, non podía faltar. Pero se o punto máis cercano está a 3 kilómetros, señor Jorquera. É unha mágoa, e remato xa, é unha mágoa que entre mentira e mentira non foran vostedes quen de explicar como ían aumentar en 8 puntos o PIB industrial de Galicia nesta legislatura tal e como prometían no seu programa electoral. Eu teño curiosidade intelectual por sabelo. Cando son vostedes os da confraría do perpetuo non.
cando exercen un negacionismo industrial enerxético absoluto, cando se opoñen frontalmente a calquera proxecto empresarial que queira implantarse en Galicia. Agora é o momento dos técnicos, eses técnicos da Administración autonómica ao que vostedes lles faltan continuamente ao respeto. E serán os encargados de validar ou non o proxecto coas máximas garantías e o máximo rigor nun ou noutro caso. En tanto, pois sería convinte que tanto o Partido Socialista como o Bloque explicaran por que en 2 anos pasaron de apoiar unánimemente sin fisuras a Altri no Parlamento de Galicia a, unha vez pasadas as eleccións, querer boicotear a súa instalación. Nós seguiremos dicindo sí a esta e a todas aquelas iniciativas que fagan que Galicia prospere se cumpren con todos os requisitos legais e ambientais. Mais nada e moitas gracias. Moitas grazas. Turno para o Grupo Socialista, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, non imos a apoiar esta iniciativa e vou explicar ademais por qué. Quero dicir, nós temos unha visión diferente á que vostede explicou. Desde logo, eu non lle vou a faltar ao respeto, nin o vou a insultar. Creo que somos forzas políticas diferentes e temos visións diferentes do país, non? Eso é así, creo que é decir unha obviedade, pero ás veces parece que fai falta recordalo. Nos entendemos que a Administración Autonómica non hai que pedirlle que se posicione nin en contra nin a favor de ningún proxecto. A Administración Autonómica o que hai que pedirlle é que faga o seu traballo e, polo tanto, que faga a avaliación industrial e a avaliación ambiental. Isto vai así, non é un tema de... non é como no fútbol, a favor ou en contra. Isto significa pois entender cal é o papel que teñen as institucións. Nos entendemos que a xeración de actividade económica é compatible con preservar o medio. E digo máis, creo que hai que tomar nota un pouco pois das actuacións e do pasado para tamén intentar construir o presente e o futuro. Nós estamos a favor de que se xere actividade económica e de apoiar os proxectos industriais. E digo yo así con todas as letras, porque frente ao non ten que haber alguén que este disposto a facer compatible a construcción de proxectos industriais coa protección ambiental. A quen lle corresponde decir si cumplen ou non cumplen? Pois a quen ten que facer a avaliación ambiental. Como lle vamos a decir si teñen que estar a favor ou en contra? Iso primeiro. Despois hai unha cuestión de carácter estratégico. Nos temos algún pequeno exemplo. Cada vez que temos a oportunidade que alguén traia un proxecto económico ou empresarial que sea de interese para a cidade, estamos no pleno da cidade da Coruña, por recordalo. A nosa posición é intentar axudar, acompañar e abertamente pois facer todo o posible porque veñan empresas que son os que crean empleo e se houvese máis proxectos industriais, desde logo, e houbera xeración de valor engadido tamén. Fai ben pouco tempo o que fixemos foi respaldar un proxecto como o de Resonac e, desde logo, máis proxectos houbera como os de Resonac para apoialos. Correspóndelle ao Partido Socialista ou ao Concello da Coruña facer a avaliación ambiental desos proxectos? Non. Nos decimos que se actúe conforme ao marco legal. Se alguén non cumple, pois o normal é que ese proxecto non vai adiante. Pero despois eu creo que hai unha cuestión de filosofía. Podemos pensar en que o país sea unha reserva SIUX. Eu rara vez vin, señor Jorquera, se vostede se acorda, algunha vez que vostedes teñan apostado por algún proxecto industrial. Eu o que vin históricamente, e é unha das discrepancias que temos co BNG, agora firman acordos co Partido Socialista para implantar bonos, rebaixa de peaxes, gratuidade e tal, pero frente á autopista do Atlántico estuvo o BNG. Frente ao Estatuto da Autonomía estuvo o BNG. Frente á Constitución Española estuvo o BNG. Donde estuvo o Partido Socialista? Construindo a autonomía, construindo a Constitución, apostando polas infraestructuras de comunicación terrestre
E frente ao non, hai que estar dispostos a construir o sí. Pero o sí de calquera xeito, non? Non, non. Nos o que entendemos é que a quen hai que pedirlle contas é a Administración Autonómica, porque ao final parece que estuveran de tertulianos comentando a xogada. É dicir, que fai a Administración Autonómica? Pois, primeiro, non tería que haber un proxecto, remato, señora alcaldesa, chámese Altri ou chámese como se chame, eu creo que a Administración Autonómica ten que acompañar os proxectos industriais e os proxectos económicos para que neste país as alternativas. Sempre lle decimos á xente que ten que sair fora a buscar emprego. E cando se fala de proxectos industriais ou de alto valor engadido, eu sempre me atopo con posicións contrarias, de entrada. E eu digo, máximo respeto ao medio ambiente, pero, por favor, apostemos pola construción de proxectos industriais. Supoño que non habrá que encher o país de museos. Os museos están ben, pero a xente tamén terá que comer e ter posibilidades de desenvolvemento personal e profesional. Por lo tanto, é tan difícil de entender que ten que haber compatibilidade entre proxectos industriais e respeto ambiental. Se ese proxecto non cumple, que se diga por parte de quen corresponde, que é quen ten que facerse responsable, que é a Administración Autonómica. Isto non se trata de a favor ou en contra, trátase de cumplir a legalidade e, por certo, abertamente de apostar pola industria e porque este país teña presente e teña futuro. Ás veces se pensa que o políticamente correcto é dicir a todo que non, e eu creo que hai que estar dispostos a decir que sí, sempre que se cumpla coa protección ambiental. Nada máis. Moitas grazas. Procedemos á votación. Sí, señora Queixas. Por alusións, quería poder responderlle ao señor Rodríguez, se mo permite, moi brevemente. Non, Houve unha alusión directa á miña persoa. Creo que debo de ter dereito de réplica. É posible? Moitas grazas, alcaldesa. Eu quería dicirlle ao portavoz do Partido Popular, o señor Rodríguez, que eu non vou entrar a valorar que acredite na mentira do seu partido, do Partido Popular, en relación á votación que emitimos no Parlamento Galego. El estaba ausente desa votación, dese debate, pero eu estaba presente, efectivamente, e son moi consciente do que votei, igual que votamos a totalidade do grupo parlamentario do BNG. E o que votamos foi a favor da instalación dunha fábrica de fibras téxtiles. Iso é o que figura textualmente na parte resolutiva daquela proposición non de lei. Polo tanto, vostede fique na mentira permanente do Partido Popular, pero nin eu, como parte do grupo parlamentario do BNG, vou a aceptala, evidentemente. E, desde logo, o Partido Popular o que sí terá é que explicarlle a grande mentira e fraude arredor do proxecto de Altri que lle negaron á sociedade galega antes das eleccións. Grazas. Señora Queixas, non me faga isto. Non deixo nunca alusións. Entendo que quería aclarar o sentido do voto. Quedou aclarado. Pero non vale facer unha contrarréplica. Por favor. Votos a favor desta moción. 4. Votos en contra. 10. Abstencións. Queda rexeitada. Remata o turno de mocións do BNG. Pasamos ás do Partido Popular. A primeira delas relativa ao comercio local. Señora, no, ten a palabra. Buenos días a todos los presentes en el Pleno y a los que nos están escuchando por streaming. Estamos a un clic del mundo, pero muy lejos de nuestras calles. Pasamos horas tras la frialdad de una pantalla, lejos de nuestros comercios, de nuestros mercados, de nuestros barrios, sin darnos cuenta que son puntos de socialización y creadores de empleo en la ciudad. Hasta los gigantes del comercio online empiezan a estar de acuerdo en que la tienda física a pie de calle tiene futuro. Han dado la razón a lo que los comercios y empresas locales llevamos años diciendo, la necesidad de contacto que vuelve a reclamar el cliente y que el comercio local nunca hemos dejado de lado. ¿David ha vuelto a vencer a Goliat? O mejor dicho, estando en Coruña, ¿Hércules ha vuelto a vencer a Gerión? Parece que sí, salvo un pequeñito detalle. Nuestra señora alcaldesa y su gobierno municipal, quienes parecen no darse cuenta de ello. La ciudad ha perdido 200 comercios en los últimos 3 años. Inseguridad real, no sensación, señora alcaldesa. Continuos hurtos en los establecimientos comerciales.
Los trabajadores del comercio están hartos de la dejadez del gobierno municipal, señora Rey. Proponemos más presencia policial. Falta limpieza constante, afeando zonas comerciales. ¿Qué pasa? ¿Hay tensiones con la adjudicataria? Soluciónenlo, por favor. Dejadez también con el mantenimiento de los equipos de aire acondicionado en los mercados, que ayer mismo estaban a 26 grados en el mercado del Viña. Hagan el favor. Proponemos más iluminación, arreglo de baches y aceras en las calles comerciales. Eliminan ustedes carriles por toda la ciudad, con los consiguientes atascos, haciendo una ciudad de tráfico imposible. ¿Saben qué cantidad de personas que venían de otros municipios a comprar en el comercio de nuestra ciudad han dejado de hacerlo, quedándose en la periferia, donde sí les facilitan aparcamientos? Proponemos que ofrezcan alternativas de aparcamientos y más frecuencias en el transporte. Estamos ya en junio y sin firmar el convenio de comercio con la FUC, quien tiene que pedir créditos al banco para desarrollar las actividades comerciales de esta ciudad. ¿Dónde está el concejal que tiene competencia y firma? ¿O es que está tan ocupado con las facturas del INCE? Escuche a las asociaciones que tiene o deje si no sus competencias, pero no los ningunee constantemente y firme el convenio con lo que solicitan. Ustedes confunden el diálogo con hacer propaganda de sus decisiones unilaterales. Partida que aumentaron en 2 millones de euros mientras bajaban 50.000 euros el plan de dinamización comercial y 20.000 euros a la FUC. Sin economía circular ecológica, sin comercio local, las ciudades se mueren, la vida se muere y la economía desciende y destruyen los puestos de trabajo. Y hay ya cantidad de locales muy cerrados. ¿Qué pasa con la campaña de Moveros Baixos? Cuentan ya con 2.400 locales sin uso. ¿A qué esperan o qué pretenden? ¿Un apocalipsis comercial? Muchos de los establecimientos comerciales han cerrado por no tener relevo generacional y otros próximos a la jubilación, que no tienen descendencia o teniéndola tienen cantidad de trabas administrativas. Les proponemos un programa de relevo con una serie de ayudas a emprendedores que pudiesen coger el testigo de estos negocios y mantenerlos en el tiempo. La Xunta nos ha escuchado, cooperen ustedes también como concello. Proponemos también facilitar el crecimiento de negocios locales con ayudas a la contratación y agilizar las licencias para nuevos establecimientos. Y para finalizar, les proponemos, consensuado con las asociaciones de comerciantes, una nueva campaña de bonos descuento para fomentar estas compras y que contribuyan a dinamizar la economía local, ya que, de lo contrario, seguiremos leyendo día tras día que más tiendas cierran para siempre. Tan alegremente cantaba usted, señora Rey, las mujeres facturan. Pues eso, permitan facturar a los comerciantes, facilitando estas peticiones, aprobando la moción que presentamos para ayudar a mantener los comercios y el empleo en nuestra ciudad. Muchas gracias. ¿Acepta a emenda do BNG? Sí. Ben, se incorpora a emenda, turno para BNG. Señor Soto, sí, tenga a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Dende o BNG consideramos que os poderes públicos debemos realizar un esforzo especial para garantir a supervivencia do comercio local e así o temos defendido neste pleno durante este mandato noutras iniciativas. Mais a escena actual do comercio local é desoladora, pois as administracións públicas con competencias non están desenvolvendo políticas públicas á altura das necesidades deste sector. Tristemente, o marco do Concello é o da inacción, a pesar de contar cuns orzamentos negociados co BNG que permitirían levar a cabo políticas públicas moi ambiciosas neste ámbito. E na Xunta do PP, que temos? Pois moito barullo por nada, como de costume. Moita propaganda e pouca proposta, como acontece cos bonos Activa Comercio, a todas luces insuficientes para a demanda existente na poboación galega. Para ilustrar ben a situación, logo de recurtaren 10 millóns de euros para o comercio local dende 2009, a Xunta investiu só 2,5 millóns de euros nos bonos Activa Comercio no presente ano, menos dun euro por galego e por galega. Mentres que neste mesmo período transferiu 2 millóns de euros a 4 medios de comunicación logo de convocar as eleccións. Pois iso, que moita propaganda e pouca proposta. E esa falta de propostas reflíctese nesta moción que hoxe presenta o Grupo Municipal do Partido Popular. Unha moción insuficiente, sen ambición, con escasa concreción. Certamente parécenos interesante a proposta para permitir a sucesión de empresarios a fronte de comercios de proximidade, pero é unha medida claramente insuficiente.
Certamente apoiaríamos a recuperación dos bonos Presco, pero non segundo o modelo propagandístico dos bonos Activa Comercio. O resto de medidas parecennos brindes ao sol, medidas etéreas que tanto parecen valer para a grande multinacional como para o comercio familiar. Por iso, nos decidimos complementar esta moción con 4 medidas moi concretas. Primeira, que o Goberno municipal se comprometa a realizar campañas destinadas á promoción da compra no pequeno e mediano comercio como opción de consumo responsável, favorecedora da economía de proximidade. Porque consideramos que é necesario conseguir un cambio cultural para que as novas xeracións tomemos conciencia de que un euro gastado no comercio local é un euro que queda na nosa comunidade. Segunda proposta que traemos, a creación dun banco de locais baleiros co obxecto de ofertalos en alugueiro a prezo taxado, integrado tanto por locais de titularidade municipal como por locais de particulares que os poñan a disposición do banco para labores de intermediación. Porque unha das grandes eivas actuais do comercio local é o altísimo prezo dos alugueiros, eses que a Xunta do PP negase a regular. E porque no BNG consideramos que os poderes públicos están para resolver problemas, non para poñerse de perfil, é por iso que traemos esta segunda proposta. Terceira e cuarta medidas que propoñemos. Asinatura a maior brevidade do convenio coa Federación de Unión de Comercios da Coruña e a creación dunha comisión mixta para a xestión dos gastos da Federación. Para nós, o papel da Federación é fundamental no seu apoio dende hai anos ao comercio local desta cidade. Porque nós consideramos que o comercio local é moi necesario para manter vivos os nosos barrios, como di a señora No, para crear comunidade e para suster a economía local. E a verdade é que nos sorprende que na súa moción non se inclúa ningunha medida específica para apoiar a Federación. Nós xa tiñamos pensado exixirlle isto ao goberno local, cando registramos a nosa pregunta oral, moito antes de que vostedes registrasen esta moción, pero aproveitamos para incluir tamén na moción estas demandas que consideramos tan relevantes. Moitas grazas. Grazas, señor Soto. Grazas ao BNG, turno do Grupo Socialista, señora Sobral. Gracias, señora alcaldesa. Señora No, antes de entrar en detalle, quisiera aclararle sobre el aire acondicionado del mercado de Viña. Está en proceso de solución a la espera de una pieza y su arreglo es inminente, pero nos consta que eso ustedes ya lo saben. Estamos de acuerdo en que nuestro comercio local tiene la mejor atención, el mejor producto y que es un gran generador de riqueza. Es por eso por lo que este Gobierno ha apostado por apoyar este sector indispensable para nuestra ciudad, basándonos principalmente en 3 líneas de trabajo: la dinamización, la concienciación y la formación. Y en eso estamos trabajando desde el principio, de la mano de las asociaciones de comerciantes, principalmente con la FUC, ya que engloba a la gran mayoría de ellas. Ya desde la primera reunión que tuvo esta concejalía en 2019, se asentaron las bases sobre las que trabajaríamos conjuntamente, con el traslado de los 3 pilares fundamentales sobre los que incidir. Un convenio para profesionalizar a la Federación, la creación de una ventanilla única para facilitar todas las gestiones que tienen que realizar con la Administración y contacto constante y directo con la concejalía. Estos objetivos se han cumplido. Creo que a estas alturas ya no es necesario enumerar todas las acciones que se hacen en favor del comercio local, pues sería largo y tedioso, además que son bien conocidas por todos. Sirva de ejemplo la Noche Blanca, un evento realizado la semana pasada por la Asociación Comercial Zona Obelisco, o el mercado ecológico que este domingo se estrenará en la plaza de Pablo Iglesias, siguiendo con el programa de expansión de este tipo de mercados para acercarlo a todos los rincones de la ciudad. Con esto también fomentamos el consumo de proximidad y el consumo responsable. Todas las campañas de dinamización se ven enriquecidas gracias al material adquirido con fondos EIDUS, cuyo uso facilita la concejalía a las distintas asociaciones, lo cual conlleva una importante reducción en los gastos de producción y permite optimizar recursos en la realización de las mismas. Dinamización. Actualmente estamos llevando a cabo el programa Tendas a Exame, que finalizará en julio y que en esta ocasión se está realizando en los barrios Sagrada Familia y Os Mayos.
A través de este programa se satisface otra de las demandas de los comerciantes, ya que reciben un servicio personalizado de consultoría en áreas estratégicas como el marketing, escaparatismo, gestión, logística, formación. Actualmente estamos trabajando en un proyecto que saldrá a la luz en pocas semanas sobre la importancia del comercio de proximidad y que va enfocado a la concienciación del público más joven, dando con ello continuidad a las campañas anteriores destinadas al mismo fin, concienciación. Nos habla de poner en marcha el programa Collo Testemuño. Desde este Gobierno estamos dispuestos a escuchar los contenidos del mismo y estudiar su viabilidad, teniendo en cuenta que algunas de las propuestas que nos ha adelantado podrían no ser competencia municipal. Respecto al incremento de la presencia policial, es algo que se ha ido implementando de forma consensuada, fruto de las reuniones mantenidas desde la Concejalía de Seguridad Ciudadana con las distintas asociaciones de comerciantes. Estamos de acuerdo en que es interesante mejorar el mobiliario urbano, ampliar aceras, etc. Pero si algo ha caracterizado a este Gobierno, al Gobierno de Inés Rey, es la mejora de los espacios urbanos, haciéndolos más amables y cómodos para pasear y comprar. En definitiva, para disfrutar de nuestras zonas comerciales. Desde este Gobierno se han invertido 15 millones de... Ya acabo, gracias. Con fondos IDAE en mejorar la iluminación de toda la ciudad, sustituyendo la que había por una iluminación con tecnología LED de última generación que, además, supone un ahorro gracias a la mejora de la eficiencia energética. Los comerciantes acostumbran a preferir las calles llenas de personas y no de coches. Nos vamos a abstener, ya que no disponemos actualmente de una partida presupuestaria para la creación de unos bonos de comercio y también porque desconocemos en profundidad el programa Colle o Testemuño. Pero abstenerse en esta moción no significa abstenerse en el apoyo al comercio. No significa ponerse de perfil ante las demandas del tejido asociativo y, sobre todo, no significa dejar de hacer lo que hemos venido haciendo los últimos años, que no ha sido otra cosa que trabajar codo con y para el comercio de esta ciudad. Muchas gracias. Muchas gracias, señora conselleira. Procedemos á votación coa emenda do BNG incorporada. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Grazas, queda aprobada. Segunda moción do Partido Popular sobre o barrio de Mato Grande. Señor Mora. Buenos días. Muchas gracias a todos. Un saludo especial a los vecinos del barrio Mato Grande que nos están viendo, nos verán en los próximos días a través de la retransmisión. Permita que les proponga un plan. Vayámonos de viaje. El destino es cerca, a escasos kilómetros. Lo atractivo del plan es que viajaremos en el tiempo. Nos vamos a la primavera de 1994. Estamos en la entrada de la ciudad, por donde se ubica el Colegio de Liceo La Paz, al lado de aquello que entonces llamábamos el Parque Ofimático, enfrente de aquello que entonces llamábamos Continente. Estaba a punto de nacer un barrio nuevo en nuestra ciudad, ordenado desde cero, con una planificación que había comenzado 30 años atrás, que se plasmó en un plan general 9 años antes y en un plan parcial un año después. Además, tiene la singularidad de que 9 años después, en 2003, se había terminado de construir viviendas nuevas, ordenación lineal de las calles, servicios educativos próximos. Fuimos muchas las familias que nos mudamos allí, viendo los aspectos positivos que nos ofrecía la zona. Lo que no pensamos, porque no era nuestra obligación, era cuál sería el desarrollo de la zona. Lo que no hizo el gobierno socialista de la época, y sí era su obligación, era pensar en ello, era planificarlo y tenerlo en cuenta. Tuvimos, por ejemplo, que esperar a febrero de 2013, gracias al gobierno municipal del Partido Popular que encabezaba Carlos Negreira, para que una línea de bus urbano, la 1A, entrara en el barrio. Después de este viaje en el tiempo, volvemos al presente, 30 años después. Y lo que vemos y denunciamos es una vez más el modus operandi que tienen los gobiernos socialistas, una carencia de planificación a largo plazo. Y lo hemos visto recientemente con sus árboles de quita y pon, una vergüenza.
Una falta de planificación en la que no se tuvo en cuenta el posible crecimiento y desarrollo que posteriormente tuvo y las consecuencias derivadas de todo ello, y ante las que se enfrentan los vecinos en la actualidad. El barrio tranquilo y familiar que inauguramos muchos se presenta, como tantos otros en nuestra ciudad, con un problema de falta de seguridad que está perfectamente identificado y que provoca situaciones desagradables para los vecinos, y con consecuencias como la falta del servicio del taxi, que prefieren no realizar servicios en días determinados y a horas concretas. Pero el problema ya viene de demasiado lejos. Este diagnóstico es permanente en el tiempo, ya que tuvo otro foco similar que provocó la respuesta por parte de los vecinos con una recogida de firmas. Otro denominador común característico de la zona y de la ciudad es la falta de mantenimiento y el estado de las infraestructuras y equipamientos municipales. Asfalto, aceras, señales, papeleras, bancos, farolas, carecen de la mínima atención necesaria para poder cumplir con su cometido. Si sumamos los baches de las calles, los socavones de las aceras, la mala iluminación actual, tenemos un cóctel perfecto para las caídas y las lesiones de los vecinos. Pero si ahora le sumamos la bajada de crédito de 700.000 euros en la partida presupuestaria para solucionar estas cuestiones, lo que tenemos es, Gobierno municipal, una irresponsabilidad. Una de las claves que caracterizan a este barrio es su oferta hostelera de calidad. Desde el principio de su nacimiento como barrio, han sido muchas las opciones que los vecinos de este y otros barrios han tenido para poder frecuentar. La demanda existente ha colisionado en determinados momentos y lugares con el deseo y necesidad de muchos residentes de poder gozar de un descanso al incumplirse las ordenanzas correspondientes, y esto es lo más grave, ante la nula respuesta administrativa a este hecho. Y termino ya. La creación de un barrio nuevo, Xuxán, vecino de Mato Grande, plantea un nuevo escenario presente y futuro. Si bien las características y necesidades son diferentes, parte de la planificación debe ser conjunta. Así, la nueva conexión entre los dos barrios, junto con la ampliación de Alfonso Molina, traerá probablemente en los próximos meses, mucho me temo, situaciones que no serán del agrado de los vecinos. El problema del tráfico del aparcamiento es grave en el presente, pero a la vista de su inacción se prevé extremadamente grave en el futuro inmediato. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta la siguiente moción instando al Gobierno municipal a que se realice un plan de mantenimiento de las infraestructuras municipales dentro del barrio de Mato Grande. Se incremente la presencia de la policía local en el barrio. Se establezca, en coordinación con los vecinos, un plan específico para la mejora de la gestión del tráfico, así como de las plazas de aparcamiento. Y se hagan cumplir las diferentes ordenanzas municipales relativas a ruidos, horarios y usos de la vía pública. Muchas gracias. Moitas grazas. Turno para o BNG, señor Jorge. Grazas. Señor Rodríguez, mire, mentres o seu grupo impida que neste Concello se aprobe unha declaración institucional baseada en resolucións das Nacións Unidas condenando o xenocidio en Gaza, leccións de pacifismo pola súa parte ningunha. E dado que falou das eleccións europeas, voulle explicar o que significa votar o PP nas eleccións europeas. Significa votar Meloni. Non lo aclarou o señor Feijóo, calificando a unha fascista de líder de centro-dereita. E, señor Laje, vostede me pediu que citase un proxecto industrial que apoiou o BNG. Se me tivese pedido que citase 20, citaría 20, pero me pediu un. Astano, o hosteleiro de Fene, vítima da reconversión no sector naval dun goberno do Partido Socialista e vítima dunhas negociacións do goberno español de Felipe González con Bruxelas que sacrificaron o noso sector naval. Como, por certo, se sacrificaron os intereses económicos de Galiza nas condicións nas que se negociou o ingreso do Estado español na daquela Comunidade Económica Europea. Ainda teño na memoria un cuadro de televisión española, condicións pactadas, beneficios e perxuicios por comunidades autónomas. Galicia, perxuicios, industria, pesca,
sector gandeiro, beneficios, libre circulación de trabajadores. É dicir, facilidade para emigrar. Galiza estará eternamente agradecida por ter tan presentes os intereses económicos de Galiza. Xa me centro na moción, pero se fixeron alusións antes que non tiñan que ver co obxecto da nosa moción, polo tanto, fago o propio. Non me faga... A ver se me escoitan. Sí, estou escoitando. Berrando tanto é imposible e eu non levantei o tono de voz. Para o tempo, simplemente, facíalle unha chamada á orde para reconducir o debate, dado que estamos na segunda moción do Partido Popular relativa ao barrio de Mato Grande e eu xa lles pedín en outras ocasións, reitero a petición, que non se utilicen os turnos das mocións para rebater cuestións que xa foron debatidas. Sí, señora, pero a nosa moción sobre Altri non era sobre as eleccións europeas, nin era sobre política industrial. Entón, se suscitan esas cuestións, pois tamén falo do que considero pertinente na moción sobre Mato Grande. Señor Rodríguez, non ten a palabra. Señor Jorquera, mentras estou falando eu, non ten a palabra. Señor Lorenzo, pode pasar, que está interesante. Pode pasar, sí. Decía que xa o pedín en numerosas ocasións, non teño ningún problema en repetilo nos plenos, que non se utilicen as mocións relativas aos temas que se están a tratar para contestar as intervencións das mocións anteriores que xa foron debatidas. Eu entendo que o domingo hai eleccións, entendo casi todo na vida. Simplemente eu lles pido, vostedes fan outra cousa, pero trato de ser ecuánime e hoxe pido respeto para o señor Mora do Campo, propoñente desta moción, que a traballou, a defendeu e supoño que quererá escoitar o que teñen que decir os grupos sobre Mato Grande. Igual que as pido para vostedes, cando traen un tema determinado e por parte de outros grupos se fala de outra cousa. Simplemente a chamada á orde era para iso. Eu sigo tranquila e vostede sigue co minuto que lle queda para falar de Mato Grande. Ben, na exposición de motivos desta moción sinálese que o deseño de Mato Grande careceu dunha planificación a longo prazo que non tivo en conta o posible medre de desenvolvemento que posteriormente tivo e as consecuencias derivadas diso. Sinceramente, creo que o grupo propoñente quedouse curto na descripción. Estamos a falar dun barrio que ten un problema de illamento do resto da trama urbana, dado que por unha banda soporta o intenso tráfico da A10, polo que ademais descorre moito o tráfico pesado, doutra soporta tamén o tráfico da Avenida da Vedra, a C11, e ademais está separada de Xuxán pola trincheira pola que discorre o camiño de ferro. Sen dúbida o falso túnel que se está facendo sobre as vías e as pasarelas e pasos elevados que unirán Mato Grande e Xuxán aliviarán en parte este problema, razón demais para que a planificación de actuacións futuras nestes barrios se aborde de xeito conxunto. Por lo demais, creo que é evidente que o barrio se deseñou sen ter en conta o volume de tráfico que xeran non só os residentes, senón tamén o Colexio Liceo La Paz, o Centro de Saúde, o INS, as residencias de maiores e outros edificios públicos existentes no barrio. Se isto lle sumamos a existencia de hotéis e a concentración de locais de hostelería, os problemas de dupla fila e de congestión e caos de tráfico están servidos, razón pola que coincidimos na necesidade de mellorar a xestión do tráfico e de procurar solucións ao déficit de prazas de aparcamentos. Estamos de acordo tamén na necesidade de facer cumplir as diferentes ordenanzas relativas a horarios e usos da vía pública. Aproveito para lembrar que seguimos agardando pola anunciada nova ordenanza de terrazas e o ocio ten que ser compatível co dereito ao descanso dos veciños. Un problema que non afecta só a Mato Grande, sabeno ben os veciños do barrio de Orzán, pero en particular no caso de Mato Grande existe un after hour que é fonte de molestias e conflitos. Outros problemas que se apuntan na exposición de motivos da moción, por desgraza, son comuns a case todos os barrios, como os déficits de mantemento de vías, beiras rúas e os distintos elementos que compoñen o mobiliario urbano. En calquera caso, coincidimos no fundamental nas medidas propostas e por esta razón imos votar a favor da moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Goberno, señora Canosa. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Bo día, compañeiros e compañeiras da corporación. Pois un pleno máis trasladan unha visión negativa e tremendista dos barrios. Pensan que a base de repetir algo quedará. Programación neurolingüística, que se chama. Pero estamos aquí para escoitar, explicar e executar.
Din na súa exposición que o barrio ten problemas de inseguridade, falta de mantemento, beiras rúas, dificultades en iluminación, etc. Pero os residentes de Mato Grande dispoñen de múltiples servizos, compra, educación, saúde, ocio, a menos de 15 minutos das súas vivendas, o que urbanísticamente é funcional e humano. E, como saben, este goberno pon as persoas no centro das súas políticas. No centro, cando se ampliou o parque infantil. No centro, cando se construíu a área de calistenia biosaludable para xoves e maiores. No centro, considerando a diversidade, cando se sinalan novas prazas para persoas con mobilidades reducidas e calmo tráfico, con zonas rugosas ou se pintan novos pasos de peóns como o de Juan Díaz Porlier, por exemplo. E, por suposto, cando se construen novas beiras rúas, como na avenida de San Cristóbal, entre o Birloque e Mato Grande, ou se mellora as que están no paso hacia Xuxán, favorecendo a mobilidade peonil. Tamén nos preocupa o medio ambiente, falan de iluminación, pois as luminarias, que xa mencionaron os meus compañeiros antes, 182 no caso de Mato Grande, teñen tecnoloxía respetuosa co medio ambiente e, ademais, se reforzaron con columnas de luz a zona de área biosaludable, que ademais se poden programar o seu acendido e apagado de forma individualizada para que a xente poidan utilizar eses espazos e ao mesmo tempo que non afecte a veciñanza. Tamén se apostou polo transporte sostible, dotando ao barrio dunha estación de Bici Coruña. Mentres nós traballamos nos barrios para favorecer a calidade de vida das persoas, vostedes falan de coches. Sempre, nas súas intervencións, dan máis valor ao vehículo privado que ás persoas. E sonrío, señor Mora, pero que así o fixeron coa futura obra de pintor Laxeiro, que lles preocupaban máis perder prazas de aparcamento que a seguridade dos nenos e as nenas. Saiba, señor Amado, que non vamos perder ningunha praza, garantizo yo. Nesta moción tamén falan de aparcamento e nós estamos a estudar, evidentemente, a reordenación de prazas na contorna do Liceo. É preciso, pero tamén é preciso que todos poidamos compartir o espazo público. Nesa viaxe que comentaba o señor Mora, tan bonita, o que non podían imaginar os veciños de Mato Grande cando gobernaba o PP era que en Xuxán habería novos servizos que estarían moi pegadiños a Mato Grande, que terían máis de 1.100 prazas de aparcamento, señor Jorquera, 1.191 especificamente, para solucionar algunhas das situacións que hai. Que centos de familias puidesen cruzar o paso peonil e chegar á gran praza central na zona de Xuxán para desfrutar cos seus fillos e fillas de novas áreas infantís. Moi pronto tamén se abrirá o tráfico rodado entre ambos barrios. Parecíame na súa exposición de motivos que non lle agradaba moito o tema de Xuxán. Ao igual ocorre cando falan da ampliación de Alfonso Molina, onde o PP ve situaciones que non serán del agrado de los vecinos, nos vemos que será que esa ampliación facilitará a saída desde a AP9 a incorporación ao polígono de Pocomaco e mesmo o enlace coa avenida de San Cristóbal, é dicir, desconxestión e mellora das conexións do barrio, sen olvidar a futura humanización de Alfonso Molina con novas sendas peonís. E xa que falábamos de convivencia, vostedes puxeron en riba da mesa algunhas situacións. A concelleira de Seguridade Cidadá, a miña compañeira, a señora Paz, se reuniu coa Asociación de Veciños para coñecer as súas preocupacións nesta materia. A Policía Local está a facer un seguimento dos temas expostos. Me consta que ese after xa está pechado. Por iso non querían acudir algúns taxistas neste sentido. Outros problemas que hai de volumen tamén están facendo seguimento á Policía Local. Remato, podemos seguir aportando datos, vostedes relatos. Con todo, queremos escoitar e avanzar e votaremos a favor da súa moción, votaremos a favor de seguir traballando para mellorar os barrios, que é o eixo esencial das nosas políticas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Canosa. Remato o debate. Votación. Votos a favor. Grazas. Aprobada por unanimidade da corporación. Terceira e última das mocións do Partido Popular sobre política de persoal, a que consta unha emenda de adición do BNG. Señor Rodríguez. Abro comiñas. É a partir deste momento, a través da análise dos informes retorcidos e en moitas ocasións repletos de falsidades,
que se emiten por parte do persoal funcionario para xustificar o injustificável cando comenzamos a confirmar a estrutura presuntamente delituosa que Laje Tuñas foi quen de artellar no Concello da Coruña na xestión do persoal e como consecuencia nos servizos públicos desta cidade. Pecho comiñas. Isto que acabo de ler, señor Laje, é un extracto literal da denuncia que motivou que a instancia da Fiscalía o xulgado de instrucción número 6 desta cidade abrise diligencias previas para investigarse o uso abusivo das comisións de servizos como forma de provisión de postos de traballo neste Concello puidese ser constitutiva dun delito de prevaricación administrativa. Por qué? Porque en calquera administración pública a forma ordinaria da cobertura dos postos é o concurso, en calquera, menos nesta casa, onde a forma ordinaria é a comisión de servizos que ten carácter excepcional e provisional e require para o seu uso dunha urxente e inapazable necesidade do servizo. Cando a señora Rei chegou a María Pita, atopouse xa cunha sentenza firme que obligaba a poñer fin á demandita situación. A día de hoxe, segue pendente de execución e as comisións de servizo, por obra e gracia da señora Rei e do señor Laje, triplicáronse. E ademais triplicáronse coa falta de transparencia e arbitrariedade nos nomeamentos por bandeira, tal e como acreditan os tribunais de xustiza en cada vez máis sentenzas. Aquí eu ia a facer mención á literalidade de dúas desas resolucións judiciais, pero a actualidade manda. Entón, o que vou facer é ler un extracto dunha solicitude registrada esta mesma semana neste Concello. Abro novamente comiñas. A sistemática cobertura de postos mediante o procedemento extraordinario temporal de comisión de servizos sen que concurran circunstancias de urxencia debidamente motivadas conculca o réxime legal ordinario de provisión de postos no ámbito do emprego público e, no meu caso, os dereitos e obrigas do persoal en réxime de adscripción provisional de acceso a un posto de traballo con carácter definitivo no suposto de existir vacantes, como as ofertadas nas convocatorias que agora se impugnan. Solicito se deixe sen efecto a convocatoria para a cobertura temporal destes postos e se proceda a súa convocatoria mediante os procedementos regulamentarios. Asina Juan Manuel Díaz Villoslada, a primeira e probablemente máis ilustre víctima do Lajerato. Que pena. Ante esta situación, a pregunta xa non é que vai facer vostede, señora Rei, xa sabemos que non vai facer absolutamente nada. A única pregunta é se fixo xa vostede a porra que circula por este Concello sobre a quen se van a adxudicar as 7 xefaturas de servizo pendentes de resolver. Non deixe de facela, o meu consello é que arrisque na súa aposta, porque o que vai pasar é un segredo a voces e, polo tanto, pagase a baixa. Señor Soto, imos aceptar a emenda e esperamos contar co apoio do Bloque Nacionalista Galego. Pero véxome obligados a dicirlles que vostedes son tamén responsables disto. Do INCE tamén, e disto tamén. Que vostedes non poden vir cada pleno aquí a actuar como se pasaran por aquí. Que vostedes votaron isto hai un ano, votaron isto, investiron este goberno e o manteñen. Que cara lle está a sair aos coruñeses a alcaldía de Santiago? E vostede, señor Laje, pois, bueno, non sei que vai facer hoxe, se tirar do mantra da basura, non estaría de máis, porque isto é verdade que ben non ule, ou se vai a autovictimizarse. Créame, non temos absolutamente nada na súa contra. Non somos responsables no PP de que vostede acumule competencias, entre elas tamén a de persoal. Non hai ningunha campaña na súa contra. Por dicirlo nunha serga que vostede pode entender perfectamente, non é nada persoal, son só negocios. E máis, señor Laje, todo o contrario. Voullo dicir, nós estamos encantados de que vostede siga aí. Que máis pode pedir a oposición que un voceiro do goberno que minte? Para nós é pura fantasía. Se cada vez que vostede toma a palabra en nome do goberno municipal, a credibilidade da señora Rei se desangra. A gallarón, señor Laje, a gallarón. Sabe o que é o gallarón? Son as burbullas que saen da auga que ferve. Así é como se desangra a credibilidade da señora Rei cada vez que vostede toma a palabra no seu nome. Sabe cal é o problema? Que nos doe a cidade, por eso temos que pedir o seu cese de vez en cando, porque nos doe, e porque o merece, claro. Ese é o problema. Se pensáramos só en nós, encantados de que vostede acabara o mandato. Nesta bancada, encantados. Na súa, non sei. Mais nada e moitas gracias. Turno para Venegas, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Un ano, señor Rodríguez,
Un ano tivo que pasar para que o PP presentase a súa primeira iniciativa sobre as comisións de servizo neste mandato. Bueno, e non será porque non tiñan noticia destas prácticas, pois nos levamos tempo exixindo neste pleno que se poñan fin á situación. Tanto é así que hai 3 plenos, logo de moito turrarmos, aseguróusenos dende o goberno local que desta volta sí que sí acababan definitivamente. E eu pregúntome, por que demoraron vostedes tanto en traer esta iniciativa? Pois voullo explicar. Miren, neste gráfico, vese as claras que o uso abusivo das comisións de servizo comezou no único mandato do Partido Popular na Coruña. E creo que non andarei moi errado se imagino que no caso de gobernaren vostedes estaríamos hoxe debatendo unha moción moi similar a esta. Vamos ao gráfico. Triplicouse no mandato do señor Negreira as comisións de servizo con respecto ao bipartito. Esa progresión xeométrica pois mantívose agora co mandato do PSOE. Porque vostedes moito repiten esa ladaíña falsa de que o BNG e o PSOE somos socios de goberno, que non deixa de ser un pouco tomar a veciñanza desta cidade por parva. O señor San Claudio gustalle moito utilizar unha expresión extraída do dereito penal, a de cooperadores necesarios, para acusarnos a nós dos erros e das omisións do goberno municipal. Eu, señor San Claudio, vou utilizar un termo extraído do ámbito empresarial, benchmarking, é dicir, a emulación das prácticas dos competidores para aumentar o rendemento empresarial. Pois iso que fan vostedes cando gobernan, fan benchmarking, pero de chapuzas. E este, o das comisións de servizo, é un exemplo perfecto. En calquera caso, nós estamos de acordo co que se propón na moción. Tanto é así que xa temos traído a mesma iniciativa con anterioridade. E non nos imos abster, como teñen feito vostedes con iniciativas razoáveis en materias de persoal por parte nosa, sino que votaremos a favor, iso sí, engadindo unha proposta complementaria, mas tamén necesaria, que se negocien cos sindicatos unhas bases para a provisión de postos de traballo, porque se de nada serve desinfectar un corte na man se logo non se pon un apósito, tampouco serve de nada exixir rematar cos comisións de servizos se non se insta a vez a convocar a provisión de postos mediante concursos xustos. Xa para rematar, señora alcaldesa, en canto a nosa emenda, queríamos solicitar a supresión da expresión irregularmente, xa que se nos trasladou de maneira informal dende o goberno municipal que a día de hoxe ese problema xa estaba solucionado. Grazas. Grazas, señor Soto. Turno para o goberno municipal, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Supoño que os debates, ao mellor facelos con rigor, con datos, pois non é o que lles interesa, nin o que acostuma. A mí, a verdade, que me resulta especialmente vergoñento escoitar algunhas cousas e ver unha moción destas características por diferentes motivos que vou a enumerar. Non vou entrar no intento permanente que teñen vostedes, señor Rodríguez, de convertir os debates noutra cousa. O primeiro, a Comisión de Servicio é algo que está arreglado. Non sei se saben o que é, entendo que sí, non é un invento do Concello da Coruña. Eu non lle vou a contar aquí o que fai a Xunta de Galicia, nin canto duran as comisións, nin o tempo que levan, nada. Se quere un día podemos velo con calma. É unha forma de provisión temporal de postos de traballo que está recollido na legislación de función pública e non está aí de forma gratuita. É en aras de cumprir un principio de eficacia administrativa recollida no artigo 103 da Constitución. Todas as administracións empregan esta figura para cubrir prazas que garantan os servicios públicos. A Xunta, por exemplo, recorre a comisións de servicio de forma habitual, ou concellos onde goberna o Partido Popular. Resulta especialmente hipócrita que vostedes vexan con bons ollos as comisións de servicio na Xunta e con malos ollos neste concello. Pero eu creo que hai moitos máis
motivos para sentir vergoña allea despois de escoitar a exposición e desenvolvemento desta moción. Vostedes gobernaron aquí 4 anos. En outubro do ano 2012 gobernaban aquí e o señor Lorenzo gobernaba, aínda que fose a tempo parcial, gobernaba, e neste Concello había 82 postos en comisión de servicio. En maio do 2013, tamén co señor Lorenzo, subiu a cifra a 101 postos. En agosto do 2014, tamén co señor Lorenzo no goberno, había 117 postos cubertos do mesmo xeito. En maio do 2015, é dicir, nos 4 anos que gobernaron vostedes, 129 postos. No mandato seguinte, se seguiu polo mesmo camiño, 164 postos en comisión de servicio no 2018 e 138 no 2019. Bueno, hoxe hai 101 postos en comisión de servicio, a cifra máis baixa dos últimos 10 anos. O mellor, tendo un pouco de vergoña, xa non viñan con esta moción, pero está claro que non teñen ningunha. Como ben saben, as comisións de servicio teñen unha duración máxima de 2 anos, establecidas na legislación. Hoxe, ningunha das comisións autorizadas supera ese tempo, que era o que lle aclarei e lle expliquei ao señor Soto, concelleiro do BNG. Con vostedes como goberno, co señor Lorenzo sentado nas bancadas do goberno, eran habituais as prórrogas das comisións máis alá dos 2 anos. Digo isto porque veñen aquí non se sabe moi ben a que. Vostedes poden falar de comisións de servicio. Desde logo, poden falar de comisións de servicio. Incluso pódense permitir facer brincadeiras sobre apuestas, quinielas, é que con vostedes non se podía apostar a nada. Por unha sencilla razón. Vostedes o decidían a dedo. Non se ría, señor Lorenzo. Sabe cal é o cambio? Hoxe, todas as prazas que se convocan en comisión, todas se lles dá publicidade e a oportunidade de que se poidan presentar. Bueno, eu entendo que hai xente que se ría que non sabe nin o que é unha comisión de servicio, porque senón, lóxicamente, non manifestarían esa capacidade de sorpresa. A través dun correo masivo a todo o personal municipal, a través de Alfresco, a través da web municipal. Cando vostedes gobernaron aquí, os 4 anos que gobernaron, que facían cas comisións de servicio? Transparencia cero, convocatoria cero. Dabanlle a oportunidade a alguén de poder optar? Non. Cantas comisións de servicio había? Moitas máis das que hai hoxe. Por certo, cumplían co tempo máximo, tampouco. Houbo quen considerou que o podía resolver por outra vía, por vía judicial, porque entendía que non se estaba cumplindo. Hoxe, 2 procedementos que se puseron en marcha, houbo quen desisteu deles porque sabía que non tiña recorrido. É dicir, poden seguir por ese camiño, pero, en calquera caso, creo que non está de máis, primeiro, recordar que se cubriron as plazas mediante convocatoria de concursos. Neste xaneiro, neste ano, adxudicáronse de forma definitiva 89 postos de traballo coa primeira fase do concurso ordinario. A cifra máis elevada en décadas neste Concello. En contraste coa cifra de prazas convocadas mediante concurso cando vostede, señor Lorenzo, era goberno municipal. Sabe cantas prazas convocou vostede por concurso? 0. Mato, señora alcaldesa. Creo que vir aquí a dar leccións cando non teñen nada que expoñer. O que lles podo decir é que o que propón o BNG parecenos ben, a emenda que presentaba estábamos dispostos a votar a favor, o que non vamos é a participar do circo este que queren montar. A provisión de postos de traballo, se está negociando un novo concurso, señor Soto. O compromiso do goberno municipal é que en todos os mandatos haxa un concurso, e, polo tanto, que esa provisión de postos se poda facer por concurso. É igual que o BNG fai noutros sitios, defendemos que as xefaturas de servicio se cubran
na súa meirande parte, de forma obxectiva, por principios de mérito, capacidade e valoración, se faga a través de libre designación na maior parte deses postos. Coherencia, sin máis, coherencia. Moitas grazas. Incorporada a enmenda, votamos a moción, votos a favor, votos en contra. Moitas grazas, queda aprobada. Rematan aquí as mocións, se pasamos xa ás preguntas orais. Pode sair. Primeira, pode sair. Alguén máis quere sair? Non. Ben. Pois comezamos pola primeira pregunta do Bloque Nacionalista Galego sobre políticas públicas en materia de comercio local. Señor Soto, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Considera o goberno local que é importante contar coas asociacións de comerciantes no deseño e execución das súas políticas públicas en materia de comercio local? Gracias, señora alcaldesa. Este Gobierno no entiende otra manera de hacer las cosas que no sea de la mano del tejido asociativo. Señora Sobral, cando registramos esta pregunta, fixémolo porque nos constaba que non estaba a existir interlocución entre o Goberno local e as asociacións de comerciantes da cidade. Certamente onte, mentres preparaba a pregunta, comunicóuseme que esa interlocución viña de se retomar, felizmente. Eu teño que dicirlle que me sinto un pouco mal por esta situación. Explícome. De seguro que vostede ten visto algunha vez esas series que se emiten nas plataformas digitais que van estreando un capítulo por semana para manteren a xente enganchada á serie. Eu síntome un pouco así, como unha plataforma de streaming, porque non é a primeira vez que dende o goberno local se afronta unha tarefa de goberno logo de que o BNG teña registrado unha pregunta sobre o particular. Así que, se me permiten a brincadeira, se queren, lles remitimos a semana que ven as preguntas que temos pensadas de aquí aos seguintes 6 meses para que así podan vostedes ir realizando as tarefas e non teñan que estar en estado de suspense cada mes. Brincadeira fora, a razón desta pregunta era convidala a manter un contacto máis estreito coas asociacións de comerciantes. Defendín antes neste pleno que o comercio local é importante para esta cidade porque mantén vivos os barrios, porque crea comunidade, porque fortalece a nosa economía. E a pesar de todo isto, o comercio local está hoxe bogando en augas revoltas, pois ten que enfrontar o auxe do comercio electrónico, a competencia das grandes superficies, o abandono por parte da Xunta, a inflación, a suba dos alugueiros e un longo etcétera. Por iso, nos defendemos que o Concello debería dar un mellor trato ás e aos comerciantes locais. E creemos que o Concello debería ter un programa propio de impulso do comercio local, un programa atractivo e dinámico que facilite a pervivencia da compra de proximidade. E queremos que o convenio coa Federación de Unións de Comerciantes da Coruña non demore 6 meses en asinarse, e desexamos que se dialogue coas asociacións de comerciantes para impulsar accións que axuden a dinamizar o comercio local por barrios e a nivel da cidade. E pedimos que a resolución das subvencións municipais ao comercio non se eternicen e propoñemos que o Concello cree un banco de locais baleiros que se oferten a prezo taxado para levar vida aos barrios e para impedir que o incremento dos alugueiros sexa unha barreira para quen desexan dedicarse profesionalmente ao comercio local. E pensamos que todo isto debe facerse en colaboración cos e coas comerciantes locais, escoitándoas e dialogando con eles. Atoparán a nosa man tendida nestas políticas e nesta maneira de facer política. Moitas grazas. Esta concejalía está en contacto constante. Reuniones con todas las asociaciones a la vez. Reuniones con las asociaciones de una en una, teléfono 24 horas, 7 días a la semana. Y ellos lo saben. Desde esta concejalía nunca se ha perdido el contacto con ningún comerciante, incluso con comerciantes que no pertenecen a ninguna asociación y que piden por escrito o incluso por teléfono una reunión para hablarnos de sus problemas de cualquier negocio individual que haya en esta ciudad. Es más, cuando empezamos con la realización de las obras de la calle San Andrés, 3 concejales recorrimos la calle de arriba abajo hablando
con todos los comercios de la calle para explicarles en qué consistía el proyecto. Fruto de este contacto constante, como ya les adelanté en la respuesta a la moción, surge el convenio con la FUC, que no solo sirve para profesionalizar a la Federación, sino que también tiene como objetivo dar cobertura administrativa y logística a todas las asociaciones de comerciantes. Esta fórmula, junto con la creación de la ventanilla única, persigue un único objetivo, que todas las asociaciones, bueno, único no, un objetivo, perdón, que todas las asociaciones, independientemente de su estructura y capacidad, tengan el suficiente apoyo para poder realizar sus propios eventos, ya que con el formato anterior al 2019, algunas tenían que devolver el dinero de las subvenciones o directamente no podían acceder a ellas por falta de tiempo o conocimiento de los trámites administrativos. Este modelo también ha permitido la creación y reactivación de otras asociaciones de comerciantes, lo que ha convertido al tejido asociativo en clave de bóveda para la revitalización del comercio de nuestra ciudad. Este convenio está en las últimas fases de tramitación y estará disponible muy pronto, lo cual no implica que mientras no sigamos trabajando con el sector, codo con codo, en el diseño y planificación de los eventos propuestos desde las asociaciones y los que realizamos también desde la propia concejalía. Y gracias a esta escucha activa se han ampliado las localizaciones de los mercados ecológicos, se han descentralizado eventos como el Samaín e incluso la dinamización Navidad, y se han llevado a los distintos barrios de la ciudad. Respecto a la ventanilla única, como bien sabe, es un procedimiento diseñado para optimizar la comunicación entre las asociaciones de comerciantes y el ayuntamiento, ya que desde la Concejalía de Comercio se actúa como interlocutor único y se implementa un sistema de comunicación coordinado con el resto de áreas implicadas. Esto simplifica los trámites para los solicitantes, lo que favorece la realización de más eventos de dinamización que redundan en el beneficio del comercio. Y no quiero finalizar sin antes aclarar un aspecto que cuando nos pide que se cree una comisión mixta entre personal municipal y personal de la FUC, pues bien, en el articulado del convenio esa figura ya existe para la creación de dicha comisión. Este convenio está basado, como dije anteriormente, en la escucha activa y el trabajo colaborativo con el tejido comercial. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Soto. Señora Sobral, segunda pregunta do BNG sobre a situación económica de Emusa. Señora Beira. Sí, como ten pensado afrontar o goberno local a situación económica de Emusa? Gracias, señora alcaldesa. Señora Beira, pois como sempre se fixo, dotando a Emusa dos recursos suficientes para prestar os servicios que presta, que son todos eles relevantes, e en calquera caso espero que haxa oportunidade de abordar isto, que decir, nos vindeiros meses para poder resolver aquelas cuestións que podan ser necesarias. É dicir, Emusa contou, como vostede sabe, cunha ampliación de capital no ano 2022 por 830.000 euros e tamén no 2023 de 470.000 euros. Eu creo que fixen unha alusión de carácter xenérico ao comenzo do pleno a necesaria diagnose do conxunto do sector institucional do Concello e creo que nese sentido, aínda que se estaba a falar de outro ámbito, creo que todos entendemos que as empresas municipais tamén forman parte dese sector institucional. Por lo tanto, creo que teremos a oportunidade de valorar e de ver cales son as decisións máis alá daquelas que se san elementais para poder optimizar os recursos e tamén, ademais, ter os instrumentos de xestión máis axeitados. Creo que é evidente que se ven facendo un bo traballo en diferentes ámbitos, pero tamén é certo que debemos de reordenar o sector institucional e creo que Emusa tamén é un exemplo desa necesaria reordenación. Sí, a verdade é que ten o goberno local unha fortuna inmensa porque ten en fronte un grupo municipal bastante máis responsável do que é o propio goberno local. E digo yo así de claro. Miren, o goberno local
na documentación que achegou cos orzamentos, achegou un plan de actuacións, investimentos e financiamento anual de Musa que recollía unha achega do Concello de 0 euros para Bicicoruña. E resulta que o 17 de xaneiro trae o Goberno local ao Consello de Administración de Musa un plan de actuacións anual de actuacións, investimentos e financiamento que recolle de súpeto unha achega de 725.000 euros do Concello a Emusa para a xestión de Bicicoruña. Unha achega que era mentira, que era ficción, porque non estaba recollida nos orzamentos do Concello. E así se fixo constar no Consello de Administración de Emusa. Que clase de irresponsabilidade é esa? Levar a un Consello de Administración dunha empresa municipal un orzamento, un plan que é mentira e que é ficción. Como se pode ser tan irresponsável na xestión dunha empresa municipal que, por certo, vostedes seguen a empregar para calquera cousa menos para impulsar unha política de vivenda. E o peor é que levamos desde o 17 de marzo, de xaneiro, na mesma situación. É dicir, Emusa necesita 725.000 euros para xestionar Bicicoruña e resulta que non se fixo absolutamente nada desde o Goberno municipal. Está moi ben estudar o sector institucional do Concello da Coruña, pero non fagan, digamos, non cumpran con ese dito de que en política, para non facer nada, ou se constitúe unha comisión ou se di que se vai estudar o tema. Fagan vostedes algo, porque en realidade a xente que traballa para Bicicoruña ten que comer, a xente que traballa para Musa ten que comer, a empresa municipal de vivenda ten que funcionar e necesita recursos económicos para facelo. E van 6 meses desde que decaeu ese plan de actuacións, investimentos e financiamento de Musa. Por lo tanto, fagan algo. Está moi ben estudar, pero fagan algo. Porque con esa mesma excusa teñen o Consorcio para a Promoción da Música pendendo dun fío a Escola Municipal de Música. Con esa excusa teñen tamén a xerencia do Consorcio de Turismo sen cubrir e con esa excusa pois estamos xestionando como estamos xestionando o IMCE. Así que o que lle pedimos desde o Bloque Nacionalista Galego é que xestionen de maneira responsável o sector institucional do Concello e que desde logo afronten dunha maneira responsável a situación económica de Musa que é moi, moi, moi delicada. Nada máis. Gracias, señora Beira. Creo que poderíamos entrar en maior detalle cando se pensa no conxunto do ano natural, se pensa nas necesidades económicas e seguramente se expón. Eu si lle digo que seguramente o que se trasladou non é moi diferente do que se fixo noutras ocasións, vostede seguramente saiba que é así, non é xa que coincida, sino que saiba que é así. Creo que hai que diferenciar a prestación dos servicios que se está facendo e eu creo que están garantizados esos servicios. Creo que, ademais, dame a oportunidade de decir que Bicicoruña, sobre o que algúns eran escépticos, hoxe é un éxito e é un éxito que supera os 13.000 abonados anuais. Creo que eso pode nos levar a falar de outros asuntos. Cando lle digo que estamos en disposición de facer un análise para a reordenación do sector institucional é porque temos feito un diagnóstico previo. E eu creo que compartir a reflexión sobre que facer co sector institucional e que medidas tomar leva consigo tamén algunhas das reflexións que vostede incorporou na súa exposición. Entendo a crítica que fai. Evidentemente non se trata só de facer un diagnóstico, non vamos a crear comisión ninguna, pero co diagnóstico teñen que vir decisións as que agardamos poder compartir co seu grupo e as que non excluímos o outro grupo da corporación, aínda que a pesar de terlles convidado a que participaran desa reflexión, pois non aceptaron á vista esta a proposta achegada.
Evidentemente, eu coincido con vostede en que Musa non de hoxe, creo que o problema non se creou hoxe, nin onte. Musa dá respostas a moitas cousas, pero creo que hai que traballar noutra dirección, e é que Musa se xa adicado para o que realmente foi constituído, e o normal é que se adique fundamentalmente ao ámbito da vivenda, e iso creo que é facilmente compartible. A partir de aí, pois, habrá que diagnosticar ben, habrá que facer un análisis do conxunto do sector institucional e habrá que tomar decisións. Eu espero que sexa canto antes, pero en calquera caso sí quero garantizar que os servicios que se están prestando se poden prestar, pois, lóxicamente, porque hai capacidade de poder facelo. O cal non quere decir que non haxa unha previsión de dotar de máis recursos a Emusa, e iso non ten que ver coa súa inclusión no orzamento do 2024. Básicamente porque todo isto, e esta remato, señor alcaldesa, vímola ao longo dos anos, e, polo tanto, creo que entendendo o que vostede expón é algo facilmente superable e millorable. Por lo tanto, espero que nos encontremos na solución e que ademais poidamos seguir millorando o conxunto do sector institucional. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Venegas sobre campamentos deportivos. Señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Que medidas vai adoptar o Goberno local para paliar a diminución das prazas dos campamentos deportivos municipais en Novo Mesoiro e no barrio das Flores? Gracias, señora alcaldesa. Este año, a través de las entidades deportivas, en algún caso del propio barrio, que venían haciendo este tipo de actividades antes de la pandemia y que así nos lo venían solicitando reiteradamente. Para ello contarán una vez más con la colaboración del Concello mediante la cesión de instalaciones las que sean necesarias para su desarrollo. Unha vez máis, volvo a sentirme como unha cruel plataforma de streaming que busca dosificar os capítulos da serie aos seus aboados. Quizá iso que digo se entenda mellor se facemos un repaso á cronoloxía. Vexamos. O 19 de maio, a Asociación de Veciñas e Veciños de Novo Mesoiro, facéndose eco das queixas dun importante número de nais e pais, envíalle ao Goberno Municipal unha carta pública na que critica que os campamentos deportivos de verán deixen de celebrarse nese barrio. E podemos engadir tamén no barrio das Flores. O día seguinte, a alcaldesa, a señora Rei, declara aos medios que a eliminación dos campamentos na periferia fixérase para mellorar a calidade do servizo. Logo de mantermos conversas informais co Goberno Municipal e ante a falta de reacción ás queixas da veciñanza e do Grupo Municipal, rexistramos unha pregunta o 29 de maio. Pois o 30 de maio, é dicir, o día seguinte a registrar a pregunta, ten lugar unha comunicación entre o Goberno local e a Asociación de Veciños, feita pública por esta última, pola cal se piden desculpas pola situación e anúnciase o compromiso de resolver a situación para o seguinte ano. Eu, antes de seguir, quería facer unha puntualización. Segundo o dicionario da Real Academia Galega, periferia é o espazo que rodea calquera outro espazo ou superficie. Polo tanto, nin o barrio das Flores, nin Novo Mesoiro son periferia da Coruña, pois están dentro do seu termo municipal. Son tan Coruña como o Parrote ou como o Xardín de San Carlos. Dito isto, unha vez máis, alegrámonos o que aparenta ser a resolución do problema, aínda que non podemos agochar a nosa desconformidade coa demora. Creemos que esas desculpas e ese ofrecemento de atopar solucións debíanse ter producido moito antes. E logo, queremos facer fincapé nas solucións para este ano. Grazas. A proposta do Goberno local é que as asociacións deportivas dos barrios podan ofertar campamentos deportivos nos polideportivos municipais. Vostede acaba de dicir que a solución é ceder eses polideportivos. Pero para celebrar estas actividades é necesario que esas asociacións deportivas fagan fronte aos gastos que trae consigo o uso dos polideportivos municipais durante o verán, é dicir, limpeza, apertura e seguridade. Durante todo o período de duración dos campamentos. E se eses gastos son demasiado altos, as asociacións deportivas non van poder afrontalos. Por iso, exixímosles que se impliquen axudando económicamente as asociacións deportivas para que podan garantir a impartición dos campamentos deportivos durante o verán.
tan necesarios para o fomento da educación física e o deporte, así como a conciliación dos pais e das nais na temporada estival. E, por suposto, aposten por descentralizar a prestación de servizos municipais. A veciñanza dos barrios alonxados do centro tamén temos dereito a podermos desfrutar deses servizos municipais nas mesmas condicións que calquera outro veciño desta cidade. Grazas. Gracias, señor Soto. Solo quiero decirle que el tema de la cesión de instalaciones siempre ha sido con una exención de tasas precisamente para favorecer la conciliación familiar, con lo cual todas estas entidades deportivas que van a poder realizar este tipo de actividades van a, como decía antes, a contar con la colaboración total del gobierno municipal, que es decir, exención de tasas, limpieza, no va a tener que hacer nada. Los conventos municipales nacieron durante el periodo de COVID como una situación temporal y teniendo en cuenta la situación social derivada de ella y atendiendo a las recomendaciones sanitarias para el control de la pandemia, creando diferentes grupos, como decía usted, y diversificando por diferentes ubicaciones de nuestra ciudad. Hasta entonces, eran las entidades deportivas las que organizaban este tipo de actividades. Además de ayudar a la conciliación familiar, era una forma a través del deporte de abrir los clubs a los niños y niñas de los diferentes barrios y que pasaran a formar parte de aquellos que estaban interesados de los mismos. Este año, y una vez vuelta a una normalidad, así nos lo venían solicitando reiteradamente, y en algún caso, como he dicho antes, entidades deportivas del propio barrio. Y para eso vuelvo a repetir, cesión de instalaciones con exención de tasas para ayudar. También digo que hemos tenido conversaciones con la asociación de vecinos, yo en varias ocasiones, incluso cuando fue la renovación de la pista Johan Cruyff o para anunciarles que se iba a poner el alumbrado tipo LED en la pista de patinaje y por ello, bueno, pues yo creo que hay una comunicación constante entre la asociación y lo que es el servicio municipal y el gobierno municipal. Efectivamente, de cara al año que viene hay un compromiso de nuestra alcaldesa de que los campamentos municipales volverán a tener grupos específicos en barrios que, por su prioridad, así lo requieren, como es el caso de Nuevo Osorio, y así se les ha trasladado. Muchas gracias. Moitas grazas ao BNG polas súas preguntas. Grazas, señor Vázquez. Turno para o Partido Popular, coa primeira das súas preguntas sobre licenzas municipais de obras. Señor Deus. Gracias, señora alcaldesa. ¿Cómo valora INERREI los retrasos que se siguen produciendo en la Concejalía de Urbanismo en la concesión de licencias municipales de obras? El Gobierno de INERREI valora positivamente, como viene valorando desde el año 2019, el importante esfuerzo que se está realizando desde el Servicio de Intervención en la Edificación para poder impulsar las licencias de la ciudad después de 4 años de absoluta parálisis. Ha transcurrido un año desde la formación del nuevo equipo de Gobierno municipal y la situación en el Departamento de Urbanismo sigue igual. Hace unos días leíamos que A Coruña es una de las ciudades gallegas que menos licencias de obra nueva ha hecho durante el año 2023. Se ha quedado tan solo en 17. Y ya no solo el número bajo de licencias, sino el tiempo que se tarda en conceder estas. Frente a estos retrasos injustificables, muchos promotores se han tenido que ir de la ciudad y esa deslocalización de la inversión va a tardar tiempo en recuperarse. En el mandato anterior nos dijeron que no eran conscientes del malestar de los ciudadanos por el funcionamiento de su concejalía. No sabemos si esto sigue siendo así. Señor Díaz, lo primero que hay que hacer para corregir un problema es reconocerlo. Le voy a dar solamente 3 pequeñas pinceladas de lo que está ocurriendo en su departamento. No se cumplen los plazos de información de las comunicaciones previas, 15 días, y por supuesto tampoco los plazos de las licencias de obra mayor, 3 meses. Como ejemplo, cosas de todos los días. ¿Cómo se puede asumir que un cambio de uso de un local a vivienda pueda llevar más de 10 meses de espera? ¿O cómo se puede pensar que la instalación de un ascensor en un edificio tenga un retraso de más de un año? ¿Cree usted que es de recibo que cuando consigues que un técnico te informe sobre un asunto te advierta que su criterio puede ser distinto al del técnico que va a informarte de la solicitud de la licencia de obra? El hermetismo de su departamento es palpable. Hay que abrirlo a los redactores de los proyectos para que se mejoren los tiempos en la tramitación. Falta esa unidad de criterio que tanto le venimos recordando.
Y además es imprescindible dotar a su departamento de una plataforma telemática para conocer en tiempo real el estado de tramitación de los expedientes, es decir, transparencia, conociendo quién informa el expediente y los plazos de tramitación. Y que le voy a decir, ya se lo dije antes en mi intervención, acerca de la mejora en la gestión urbanística para poner los polígonos y los desarrollos urbanísticos con solares a disposición de la promoción pública y privada. Pero ya que se trata de hablar de agilidad en la tramitación de las licencias, y señor Díaz, sé que usted no tiene la culpa, ¿qué opinan? Y me gustaría saber qué opinan ustedes, los de su grupo, de la tramitación exprés de la licencia de obra en el inmueble de la Avenida del Ejército 96, propiedad del primer teniente de alcaldesa. Esa es la agilidad que queremos para todos los coruñeses. La señora alcaldesa hace unos días le preguntaban y respondía que cómo vio las obras en el piso de su portavoz, y respondía con aquello un escueto terminado. Y es cierto, desde el punto de vista formal, las obras se habían terminado antes de obtener la licencia de obra. Pero usted pretendía mandar otro mensaje, señora alcaldesa. Usted quería amnistiar unilateralmente a su portavoz, como si no fuesen graves las irregularidades cometidas en la tramitación de ese expediente. Usted, señora alcaldesa, con menos motivos en el mandato anterior, retiró competencias a varios concejales de su grupo. Tuvo casi todo el mandato la señora Con sin competencias en su área, lo cual demuestra que es usted muy fuerte con los débiles y hace gala de una debilidad pasmosa con los fuertes. Mire, señor Rey, nuestro grupo va a seguir exigiendo responsabilidades políticas ante el comportamiento de su portavoz. Comportamiento injustificable desde un punto de vista ético y estético. Ético porque el primer teniente de alcalde no puede manipular realidad solicitando una comunicación previa de obras menores en un inmueble que en su escritura de compra afirmaba que era una vivienda, cuando no lo era. No puede mentir en este... Remato ya, señora alcaldesa. No puede mentir en este pleno, como lo hizo a todos los concejales. Y estético, porque el concejal con competencias en urbanismo no puede saltarse los procedimientos que se les exige al resto de los coruñeses, tomando un atajo. Desde nuestro grupo del Partido Popular no estamos dispuestos a que no pase nada. Muchas gracias. Sí, señor Deus, siempre viene aquí cuando habla de licencias con casos concretos, con el ascensor que tarda un año, el cambio de uso del piso tal que conoce usted, que sabe que lleva 2 años, obviamente pues, casos concretos que requieren respuestas concretas, que tienen una casuística concreta, que tienen unos problemas concretos y que por tanto entiende perfectamente usted que no es el lugar aquí para que yo les ponga si el caso ese concreto que me está mencionando tiene razón o no tiene razón y por qué tarda 1 año o 2 años. Y siempre está también usted hablando de las inversiones que huyen de la ciudad, que no vemos por ningún lado porque no hay más inversiones que nunca en la ciudad ahora y más en materia inmobiliaria y en materia de construcción de vivienda. Entonces, frente a ese discurso que usted hace siempre del vecino concreto que nunca menciona, de la calle concreta que nunca menciona, yo les pongo los datos generales que están en las estadísticas, que están en las juntas de gobierno, que pueden ustedes ver cada 15 días y que desde luego exponen una realidad muy diferente a la que están ustedes contando aquí. El dato concreto es que desde 2024, en lo que llamamos de 2024, desde el 1 de enero se han tramitado en licencias, en el Departamento de Licencias, más de 2.000 expedientes, concretamente 2.001 expedientes, de los cuales 282 son licencias de obra y 1.163 comunicaciones previas y 556 actividades. Estos datos son 200 expedientes más tramitados que en el mismo periodo del año 2023 y 600 expedientes más tramitados que el primer año completo de mandato de Inés Rey en el año 2020, cuando se tramitaron 1.449 expedientes en total. Lo cual quiere decir lo que llevamos defendiendo en este pleno y en las preguntas que nos mandan escritas y allá donde podamos defendernos, que año tras año el servicio de licencias está mejorando sus datos y está mejorando los expedientes que está tramitando, como no podía ser de otra manera, y que año tras año estamos recuperándonos de esa parálisis que vivimos entre el año 15 y el año 19, la cual, desde luego, no fue buena para la ciudad y siempre quisimos ponerle fin. Habla ahora de las inversiones perdidas. Se han tramitado en estos 5 meses 14 expedientes de más de 1,2 millones de euros. Expedientes que suponen tanto nuevas viviendas en la ciudad libres y protegidas, como las 32 de Susán de la cooperativa Luzada, o las 74 promovidas por Urbanizadora Herculina en el mismo barrio, o también las promovidas en la calle Montevideo, otras 66 viviendas libres. Todas ellas inversiones de promotoras, tanto locales como de fuera, que vienen a invertir a la ciudad. También nuevas actividades. En la Junta pasada tuvimos ocasión de llevar el nuevo Sanatorio Riazor, ¿no?, que la empresa aseguradora Sanitas promueve y que también tiene una inversión superior a 1,2 millones de euros.
Si sumamos a los datos de 2024 lo que llevamos desde el inicio del mandato, desde junio del 23, se han tramitado 602 licencias de obra, 2.182 comunicaciones previas y 1.050 actividades. Más de 4.000 expedientes es lo que ha tramitado el servicio de licencias en este tiempo. A usted le parece poco, a mí me parece desde luego suficiente, nunca suficiente, perdón, me parece un trabajo notable, pero nunca suficiente, y desde luego nos esforzaremos para que el año que viene sea desde luego más. Quiero aprovechar en todo caso esta pregunta oral que me hacen para agradecer al personal del servicio de licencias, tanto técnico como administrativo, su constancia y su trabajo, que se traduce desde luego en estos números que acabo de dar, más de 4.000 expedientes tramitados en lo que va de mandato, con lo que eso supone para las arcas municipales y para la actividad económica de la ciudad. Gracias. Grazas. Segunda pregunta do Partido Popular sobre o Plan Local de Seguridade. Señora Catalán. Muchas gracias de nuevo. ¿Qué medidas ha adoptado Inés Rey para cumplir la moción aprobada en el Pleno de enero que insta a redactar un nuevo plan de seguridad? Gracias, señora alcaldesa. Señora Catalá, grazas pola pregunta. De nada. Contaba la señora alcaldesa en una de sus últimas intervenciones que A Coruña es el gran referente de Galicia. En otro de sus grandes lemas, muy repetidos en los eventos, asevera que este año ha sido el de la consolidación de un modelo de éxito y de progreso. Esto ya parece la vie en rouge, señora Rey. Pero de todo este elenco de frases de automotivación matutina, solo podemos estar de acuerdo en eso de la consolidación del progreso, aunque no de la ciudad, evidentemente, que ya debería ser referente a todos los niveles, sino el de algunos miembros del Gobierno que, como todos sabemos, no dudan en hacer uso de su cargo para progresar en lo personal y contra toda ética política, institucional y profesional, ADN de este nuevo Partido Socialista. Y es que de éxito nada de nada, a no ser que se refiera a la señora Rey a situar a Coruña en el top 10 de las ciudades más inseguras de su tamaño en España o a encabezar el ranking de criminalidad de toda Galicia. Más que de éxito, señora Rey, debería usted hablar de éxitus de su gobierno y sin paliativos, sin unidad y sin equipo para trabajar. Porque es normal que no le gusten los datos sobre la delincuencia en nuestra ciudad, a nosotros tampoco. Llevamos años advirtiendo del aumento de ciertos tipos delictivos como el tráfico de drogas o los robos y denunciando la nula gestión en materia de seguridad de los gobiernos progresistas, incluido el actual. Y que no les quepa duda, en el Partido Popular estamos del lado de todas las fuerzas y cuerpos de seguridad, apoyándolos para que tengan más medios, personales, técnicos, instalaciones dignas, uniformidad y material de autodefensa decente. También defendemos el cumplimiento de las leyes, el trabajo de los jueces y el recuerdo a las víctimas de cualquier forma de terrorismo, ese que ustedes han decidido amnistiar por los 7 votos de la vergüenza. Como sabrán, el aumento de la delincuencia en los barrios se eleva ya por encima del 9% en A Coruña, lo que es resultado de una forma de gobernar, cito textualmente, acomplejada, pequeñita y cutre, según palabras de la señora Rey, que es lo que ocurre cuando un regidor carece de proyecto para el presente y de planes de futuro. Los datos del Ministerio del Interior, mal que les pese, nos avalan. Se lo digo para que luego no vayan maldiciendo por ahí que esto es uno de esos bulos o mensajes catastrofistas de la derecha. Miren, déjense ya de fábulas inspiradas en la posverdad, porque este lodazal lo han provocado ustedes solos, con su inacción, su apatía y su falta de ambición política. Una gran ciénaga con tantos frentes abiertos que aún no saben ni cómo van a salir de ella. Y si no, pregúntenles a las 21 asociaciones vecinales que ya están hartas de su falta de diálogo, sus desplantes y sus mentiras. Ahora reconoce la señora Rey que tenemos un problema gordo de inseguridad y afirma que hay que meter una marcha más. Todo ello siendo consciente de que su gobierno va por inercia y cuesta abajo desde que empezó el mandato. Por no tener, ni la concejala de Seguridad Ciudadana tiene sus competencias delegadas. Y es que solo hay algo que se les da exageradamente bien, ir de reyes de la fiesta invitando a rondas sin tener dinero para pagar, porque con ustedes siempre habrá un roto para un modificativo, ¿verdad? Es decir, la vie en rouge, pero sin ponerse colorados, así, con naturalidad. Pero que no cunda el pánico, siempre tendrán a sus colegas del BNG para apoyar su gestión, haciendo que hacen oposición, pero siendo colaboradores necesarios en la nefasta gestión de Inés Rey. Por tanto, nosotros seguiremos instándoles a que empiecen de una vez a redactar un plan local de seguridad que dé solución a los problemas de elevada criminalidad que venimos denunciando, que escuchen a los vecinos y a las peticiones de las fuerzas y cuerpos de seguridad que operan en nuestra ciudad. Si quieren, les damos más pistas. Muchas gracias.
O compromiso coa seguridade do Goberno municipal é claro. En este contexto, asumimos no pleno de xaneiro a actualización do Plan Local de Seguridade. Agradezolle, señora Catalá, a oportunidade de dar conta neste pleno do momento en que se encontra o Plan Local de Seguridade. En febreiro levouse a cabo unha mesa técnica de traballo formada polo xefe de policía, o inspector principal, o director de área da Seguridade Cidadá e esta concelleira. Das reunións desenvolvidas formalizouse a actualización do Plan Local de Seguridade, No momento actual está derivado ao Corpo Nacional de Policía para a súa consideración, atendendo a que hai áreas competenciais con conexión. Unha vez concluído este trámite, será aprobado pola Xunta Local de Seguridade. Finalizo reiterando, como ten sinalado a alcaldesa, que a seguridade é unha prioridade e este Goberno cumple os compromisos adquiridos con lealtade a este pleno. Grazas. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Partido Popular sobre o balance da xestión. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. ¿Qué balance hace Inés Rey de su gestión en el año transcurrido desde las últimas elecciones municipales? Gracias, señora alcaldesa. Señor Lorenzo, eu creo que aquí vostedes non veñen a escoitar o balance que facemos, sino a contarnos o balance que vostedes fan. Polo tanto, creo que é o momento de que poda proceder e despacharse a gusto. Básicamente, o que lle contamos non lle ten moito interés, co cal é o seu momento. Polo tanto, somos todo oídos, ainda que creo que a música xa a coñecemos. Veo, señor Laje, que no puede decir nada a favor y sale usted por la tangente. Pero mire, me acusaba antes usted de que yo leía. No es malo leer, ¿eh? Yo lo que le quería decir es que yo ahora le voy a leer o a contar lo que a mí me dicen los vecinos de la gestión de este gobierno municipal. Y, por cierto, lo que le leía era el informe del interventor, para darle ese rigor a mi intervención que usted exige a los demás, pero del cual usted carece. Mire, yo le voy a decir lo que nos dicen los vecinos. Primero, que es una alcaldesa que no dialoga. De hecho, tenemos aquí mociones aprobadas de que iban ustedes a recibir una serie de vecinos, aprobadas por unanimidad, asociaciones de vecinos, y hasta el día de hoy no saben nada. Es más, hoy en una de las mociones que el señor Jorquera, su socio de gobierno, hablaba de la falta de diálogo con los ayuntamientos limítrofes en el tema de Nostián. Es una alcaldesa que ha abandonado totalmente los barrios. Hoy vimos también en este pleno cómo se presentó, acompañando el presupuesto, la liquidación del presupuesto de 2024, más de 45 millones de euros sin ejecutar en los barrios en el año 2023. Pero aún por encima, traen ustedes un modificativo que quitan 700.000 euros de las partidas para la reparación de las aceras o para la reparación de las calzadas. Bien, esto también va unido a los problemas que tienen los barrios de seguridad y sobre todo que ustedes no ejecutan el presupuesto, pero a su vez suben los impuestos a todos los ciudadanos. Hoy también se les acusó, o se acusan los ciudadanos, yo se lo transmito, de la falta de transparencia que tiene este gobierno municipal. Aquí también se denunció por parte de su socio de gobierno, el señor Jorquera, que les dijo expresamente que se había sentido, pues que le habían ocultado información cuando se aprobaron los presupuestos o, sobre todo, con todas las facturas del INCE que vimos como día a día iban aumentando y no fueron ustedes nada transparentes en este tema. La gestión del día a día, ¿qué quiere que le diga? Hoy ha sido un claro ejemplo de lo que es la gestión del día a día en este ayuntamiento. Más de 4,5 millones en facturas irregulares. Es más, en el propio informe que hace el interventor nos anuncia que esto puede aumentar hasta 15 millones de euros en pago de facturas irregulares por parte de este gobierno municipal. Esta es la forma que tienen ustedes de gestionar. Los contratos, ni basuras, el del bus no se va a licitar, Nostián ya sabemos cómo está. Eso sí, son ustedes expertos en los grandes anuncios.
en llenarse la boca de la Agenda 2030 a 2050 y el 2023 no lo supieron gestionar y el 2024 van mal. Es verdad, hablaron de la ESIA. ¿Cuánto hace que hablamos aquí de la ESIA? Año y medio. ¿Qué sabemos? Nada. La sociedad de las TIC. ¿Cuánto hace que aprobamos aquí que se iba a gestionar una sociedad gestora de la ciudad de las TIC, una SL, y hasta el día de hoy no sabemos nada? Esto es la realidad. Mucho anuncio, mucho decir, mucho falar, pero poco hacer y poco trabajar. Y ya digo, todo esto quizás se debe a que este gobierno municipal tiene un gran problema. Pivota sobre dos personas que tienen el 90% de las competencias. Una que miente en el Pleno, que es usted, señor Laje, y otra que engaña. Y yo digo esto, que miente y engaña, porque yo oí declaraciones a la alcaldesa que no se corresponden con sus actuaciones. Por lo tanto, pienso, o quiero pensar para bien, que no estaba informada de todo lo que estaba pasando, sobre todo por sus declaraciones. Dicho esto, señora alcaldesa, si no lo sabía, mal. Si lo sabía, peor. Pero todo esto que le estamos diciendo, cuando uno está con un concejal que miente y con otro que engaña, usted debe tomar decisiones. Es el momento de que tiene que tomar decisiones, por el bien de la ciudad y por el bien de los coruñeses. Ese es el balance que nosotros tenemos que decirle y que a nosotros nos transmiten los ciudadanos. Muchísimas gracias por su atención. Señor Lorenzo, non sei, despois de escoitalo, podía ter a tentación inicial de rebatilo, de explicarlle o que criticar e propoñer, de facer unha construción en positivo. A verdade é que non me dá para moito. Eu simplemente quero aclararlle algo que me parece fundamental, señor Lorenzo. Unha cousa son os fuciños e outra son os fouciños. E eu creo que como vostede non chegou aínda a entender o que son os fuciños, señor Lorenzo, son os dos porcos. Sabe o que é, verdad? E os fouciños é outra cousa que se utiliza, entre outras cousas, para cortar erva. Vostede cree que despois da súa intervención dá para moito? Pois a verdade é que primeiro a ver se é capaz de diferenciar os fuciños dos fouciños. E cando se é capaz de diferenciar os fouciños dos fuciños, podemos falar de algo máis. Porque é que estamos nese punto. Estamos nese punto de decir que vostede lee, pero que eu discutinlle que lera, señor Lorenzo. Vostede necesita ler o informe do interventor para saber o que é un recoñecemento extrajudicial de crédito. Para saber que vostede gobernou 4 anos e fixo 4 recoñecementos extrajudiciais de crédito. O sea, descubreu hoxe, lendo o informe do interventor, que vostedes gastaron 2,5 millóns de euros sin ter crédito orzamentario. Bueno, entón entenda que lle teña que explicar a diferencia entre fuciños e fouciños. Vale? Non nos quitaron nada de diante dos fouciños, señor Lorenzo. O que non lo quitan é diante dos fuciños, que é diferente. Vale? Entón, se ainda estamos así, todo o demais é perder un minuto. Como vostede, é dicir, de forma permanente, repite constantemente cousas que son falsas, eu creo que cando queira volver á institucionalidade, ao diálogo institucional, eu non teño ningún problema en explicarlle a diferencia entre os fuciños e os fouciños, e explicarlle que un recoñecemento extrajudicial de crédito, o que vostede aprobou 4 anos seguidos, é o mismo que se fixo no ano 2007, cando gobernaba o BNG, no 2009, cando gobernaba o BNG co Partido Socialista, no 2023, cando goberna o Partido Socialista. Cando poidamos ter debates con un mínimo de rigor e non necesitemos coller un papel e leer que o interventor nos di que se gastou porque non había crédito, señor Lorenzo, que chegamos ao punto de ter
que falar nestos términos. Balance, vostede pode facer todo o balance que queira, pero mire, por ahora o que temos é que pensar se somos útiles. Equivocámonos como que máis, señor Lorenzo, como que máis. Pero sempre ca vontade de facelo o mellor posible. E hoxe mesmo, aquí, lle tendemos a man para que participara da reordenación do sector institucional. Pero vostede non, vostede viña co seu papeliño, a matraca, o raca-raca, pois sigan o raca-raca, pero ser útiles é que cando invitan a construir algo, polo menos manifestarse dispostos, aínda que despois non estén de acordo co que se propoña. A verdade, sorprendeume negativamente que este nesa posición, porque desde logo non foi a que manifestou en moitas ocasións. E a primeira vez que lle tenden a man para intentar reordenar algo que non funcionou no 8, no 12, no 14 e tampouco no 23, pois nada, vostede siga por aí, pero, en fin, o único que lle pido é que podamos facer debates con un pouquiño de fondo, porque senón as contestacións terán que ser de explicar as diferencias semánticas e os significados das palabras. É a verdade que é bastante triste. Eu simplemente lle pido, se é posible, que volva á institucionalidade, que deixe de intentar falsear a realidade. E xa lle direi en próximas datas porque vostede conscientemente falsea a realidade. Creo que todo ten un límite, señor Lorenzo, todo ten un límite. E eu entendo casi todo, pero creo que vostede, cando xa fai determinadas actuacións, creo que o fai conscientemente, é imposible, non hai buenismo, é dicir, detrás deso non hai buenismo. Ignorancia ou dubido, me teño que quedar ca mala fe. E na mala fe, a verdade é que creo que nunca é positivo. Hoxe mismo lle plantean buscar unha solución a algo que leva 17 anos funcionando igual e a súa contestación é o raca-raca. Bueno, pois, diante do raca-raca, vamos a empezar con a gramática. Vamos a empezar con lengua castellana. Porque así, ao mellor, se empezamos por lengua castellana, algún día chegamos a poder emitir na mesma linguaxe. E na mesma linguaxe non falamos, señor Lorenzo, porque ao que se refireu Arsenio Iglesias no seu momento é a que nos quitaban a festa dos fuciños, dos porcos, fuciños, non dos fouciños. Por iso que non podemos falar no mesmo linguaxe, porque primeiro hai que comprender o que significa unha cousa e máis a outra. E aínda non chegamos aí, polo que parece. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas. Rematan aquí as preguntas orais. Comezamos cos rogos. Poden pasar rogos do BNG, que ten registrados 6. A continuación, os rogos do Partido Popular, que son 8. Comenzan cando queira, señor Jorquera. Rogo a respecto do arranxo e posta en funcionamento das fontes públicas existentes na Coruña. Os dispensadores de auga prestan un servizo básico para que poidan beber as persoas veciñas e visitantes, algo máis necesario aínda nos meses de verán en prazas, parques e zonas de paseo. Porén, a maioría das fontes públicas existentes na Coruña presentan un grave estado de deterioración ou simplemente están fora de servizo. Por ese motivo, no pleno do mes de setembro de 2023, o Grupo Municipal do BNG presentou un rogo solicitando ao Goberno local que dé as instruccións oportunas para que se proceda a reparación e posta en funcionamento das fontes existentes no noso termo municipal. 9 meses despois da formulación daquel rogo, a maioría das fontes de auga para beber existentes na nosa cidade seguen sen funcionar. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG reitera o seguinte rogo: que o Goberno local dé as instruccións oportunas para que se proceda coa máxima celeridade a reparación e posta en funcionamento das fontes de auga para beber existentes no noso termo municipal. Rogo oral relativo ás áreas caninas da Coruña. O 6 de marzo de 2020 anunciouse a declaración da Coruña como cidade pet friendly. Así, na web Turismo da Coruña,
Dice literalmente, como cidade pet-friendly, de mascotas amigáveis, aquí non hai plan que non se poda facer xunto ao teu mellor amigo ou a túa mellor amiga. Gastronomía, natureza, cultura ou mesmo moda son só algúns dos encantos dos que poderás gozar na mellor compañía. Recentemente, o Goberno local anunciou que haberá 7 áreas de lecer nas que os cans poderán pasear soltos desde as 20 horas até as 8 horas en inverno e desde as 22 até as 8 en verán, ademais de outras actuacións para mellorar o lecer das mascotas. Porén, pese a que na nosa cidade hai máis de 32.000 cans registrados, é moito o que queda por facer para que a Coruña, alén de anuncios ou reclamos publicitarios, sexa realmente unha cidade pet-friendly. Así, o número de áreas caninas é insuficiente para atender as necesidades, e moitas delas están mal deseñadas, sofren un importante estado de deterioración por falta de mantemento e resultan perigosas tanto para as mascotas como para as persoas, como se detalla nun rogo escrito registrado polo Grupo Municipal do BNG para este mesmo pleno. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local impulse as accións oportunas para mellorar o estado e mantemento das áreas caninas existentes e que amplíe o número de áreas caninas cun deseño acaído, consensuado cos profesionais e persoas usuarias. Rogo a respecto das molestias causadas pola presenza de nubes de moscas nos barrios da Gaiteira e os Castros. Coa chegada da calor está volvendo a reproducirse nos barrios da Gaiteira e os Castros un problema que se deu nos últimos anos. A presencia de nubes de moscas que acostuman a concentrarse en puntos determinados, causando as conseguintes molestias a veciñanza e comerciantes, xa que en moitas ocasións invaden os locais comerciais. Así, acontece, ademais de noutros puntos, na Rúa da Mercé. As causas desta auténtica invasión poden ser moitas, que sexan atraídas por determinadas árbores para utilizalas como refuxio e alimentarse do seu zume, soares en estado de abandono, colectores sucios, etc. En calquera caso, é urxente detectar a orixe do problema e adoptar as medidas oportunas para erradicar esta plaga de moscas. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local dé as instruccións oportunas para que se proceda a detectar a orixe da aparición de nubes de moscas nos barrios da Gaiteira e os Castros e adoptar as medidas oportunas para erradicar esta praga. Rogo oral a respecto da sociedade acumulada nun soar situado na Avenida de Oza, número 66. Como se ilustra na fotografía que se inclúe neste rogo, na Avenida de Oza, número 66, existe un soar cheo de maleza, restos de electrodomésticos e suciedade. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local dé as instruccións oportunas para que as persoas propietarias deste soar procedan coa máxima celeridade a súa limpeza e aseguren o seu correcto mantemento. Rogo oral a respecto do estado lamentável da Praza da Cormelana. A Praza da Cormelana é un espazo público nuclear dentro da pescaría, central dentro do istmo coruñés, que serve de conexión entre dúas rúas vertebradoras dentro deste barrio, a Rúa do Orzán e Santo André. Malia a súa importancia e malia as reclamacións veciñais reiteradas para exixir un mantemento axeitado que garanta a seguridade peonil, o estado da Praza da Cormelana é lamentável e hoxe en día é un lugar perfecto para caídas de nenas e de nenos, de persoas maiores e intransitável para persoas en cadeira de rodas ou con problemas de mobilidade. Por iso rogamos que o Goberno municipal proceda a encargar a reparación das zonas danadas da Praza da Cormelana, así como a súa posta a punto, asegurando posteriormente o bo mantemento deste emprazamento central do barrio da Pescaría. Rogo oral a respecto da limpeza na Rúa Barcelona. A Rúa Barcelona é unha das arterias principais da cidade. A súa importancia comercial
e como zona peonil fai dela unha rúa de especial tránsito a pé de moitos veciños e veciñas. Son numerosas as queixas que se nos trasladan de parte de veciñanza sobre o mal estado de limpeza do pavimento, en especial na zona que conecta a Rúa Barcelona coa Rúa Andrés Gaus. Por iso realizamos o seguinte rogo, que se intensifiquen os labores de limpeza na Rúa Barcelona con Andrés Gaus, garantindo a salubridade nunha das rúas máis transitadas da cidade. Moitas grazas, OBNG. Turno para o Partido Popular. Ben, bo día de novo. Vou facer un rogo no fociño, que é a fórmula correcta. Fouciño non existe. Xa sabemos que non está vostede para dar leccións de nada, de gramática galega tampouco. Vamos co rogo. Onte, a alcaldesa na entrega de premios da ONCE presumía e se gababa da nosa cidade como cidade exemplo de inclusión e de accesibilidade. Ben, por desgracia, hoxe, na ausencia da miña compañeira Rosalia López, vou facer por 10ª vez un rogo un ano despois de ter registrada esta solicitude no fociño. Rogo dotar de accesibilidade universal o edificio do Concello, incluído as dependencias adxudicadas aos diferentes grupos municipais e o cambio do elevador da entrada, que non permite o acceso a moitos usuarios de cadeiras de rodas automáticas debido ao seu tamaño, negándolle a entrada na casa de todos os coruñeses e as coruñesas a ditas persoas. Gracias. El Grupo Popular formula el siguiente ruego oral relativo al mal estado del asfalto de la calle Juan de Arriba. Al igual que la inmensa mayoría de las vías de la ciudad, la calzada de la calle Juan de Arriba, en toda su extensión, tiene varios socavones de gran profundidad, de los que hemos remitido suficientes fotos, que afectan a la circulación de vehículos y que tienen que realizar maniobras evasivas, a veces peligrosas, para evitar causar daños a los vehículos. Por ello, de nuevo, ruego que se lleven a cabo las reparaciones oportunas lo más rápidamente posible, ya que los socavones son cada vez de mayor tamaño y más profundos y revisten cada vez más peligros para los conductores y sus vehículos. Ruego oral relativo al mal estado del asfalto de la calle José Miñones Bernárdez. El paso de peatones situado en la calle José Miñones Bernárdez presenta un gran socavón que resulta muy peligroso para el tránsito de personas por el mismo. Por dicho motivo, ruego que se lleven a cabo las acciones pertinentes y lo más rápido posible para reparar el citado socavón. Y por último, ruego oral relativo al estado del Coliseum para albergar la Liga ACB. Dado el estado actual del edificio del Coliseum y sus inmediaciones, que incumplen medidas básicas de seguridad y accesibilidad, en tanto que este será el espacio destinado a albergar una competición deportiva de la calidad de la Liga ACB de baloncesto, ruego que se lleven a cabo las acciones necesarias y lo más rápido posible para analizar y subsanar las deficiencias observadas y denunciadas repetidamente por los vecinos del sector 7 recinto ferial, con el fin de asegurar el acceso y la seguridad de todos los usuarios y próximos equipos. Muchas gracias. Gracias. La señalética turística de una ciudad debe facilitar el conocimiento del turista a través de diferentes medios. Además, sus soportes ayudan a redefinir los flujos turísticos y, por tanto, en muchas ocasiones a mejorar la convivencia con todas las personas que viven en la ciudad o la visitan. Actualmente, el deterioro, el diseño, el mal posicionamiento están provocando malas experiencias. A lo largo del tiempo se han ido generando una cantidad ingente de señales que están produciendo un efecto distorsionador que es necesario erradicar. Por otro lado, como puede observarse en las fotografías adjuntas y que sirven de ejemplo del estado de la ciudad, tenemos el letrero situado en la entrada de la oficina de turismo que está en la plaza de María Pita. En el pleno de marzo dijimos que era un reflejo de la situación de este gobierno municipal. Estaba despegado por dentro, tiene varias roturas que son visibles para todos, y si no se actúa pronto puede constituir un serio riesgo para los ciudadanos. Pues bien, no sé si el estado actual de este letrero es preludio de lo que va a pasar. Le han quitado su cara más visible, pero sigue sin cumplir su principal función. Por su parte, la señalética de la Plaza de Azcárraga le pasa algo similar. Está completamente desgastado y es inútil a efectos informativos. La temporada alta turística es inminente y la ciudad se encuentra sin unos elementos de información a la altura de la ciudad y del sector. En consecuencia, el Grupo Municipal del Partido Popular realiza el siguiente ruego, que se proceda a llevar a cabo una retirada, limpieza y reemplazo de toda la señalética obsoleta y o deteriorada, racionalizando su uso e implementando las nuevas tecnologías como base de un desarrollo turístico sostenible. Muchas gracias.
ruego oral relativo al área canina de Santa Margarita. El área canina de Santa Margarita está siendo objeto de renovación y ampliación a través del contrato de mantenimiento y conservación de áreas peatonales, según sus respuestas a nuestras preguntas del pasado mes, con un coste de 77.800 euros aproximadamente. Esta renovación, que estaba prevista que durase 3 semanas, lleva ya 3 meses de ejecución y difiere bastante del proyecto comunicado inicialmente. Durante este periodo, el Gobierno municipal de Inés Rey inventó una nota de prensa que pudimos leer los coruñeses en los medios de comunicación, donde se daba traslado de su finalización. Dicha ampliación continúa en la actualidad. Por todo ello, ruego que finalicen los trabajos de una vez y que los animales puedan tener un lugar adecuado para su esparcimiento y disfrute. Máximo cuando con la entrada de la ordenanza de animales se ha limitado el espacio de estos en la ciudad, por no dejarles correr por las playas durante el verano. Ruego oral relativo a la playa de Bens. La playa de Bens fue designada playa canina por el equipo de gobierno municipal. A pesar de las promesas de la concejala de Medio Ambiente y la ejecución de alguna mejora, podemos observar cómo el estado de esta playa es muy parecido al que se encontraba antes de su designación. A esto se une la entrada a la ordenanza municipal que impide a los dueños de los perros pasearlos por otros arenales de la ciudad. Por todo ello, ruego que la playa de Bens sea dotada de aseos públicos y fuentes de agua para que los usuarios de dicha playa puedan tener unos servicios adecuados y que se realicen labores de mantenimiento y limpieza del arenal de forma continua y que esa playa no se convierta en un problema de salud pública. Muchas gracias. El Grupo Municipal Popular formula el siguiente ruego oral relativo a la iluminación de la Plaza de la Constitución y edificio de Capitanía General. Uno de los emblemas patrimoniales de nuestra ciudad es el Palacio de Capitanía, un bien declarado de interés cultural y punto de atracción turística, en cuyo interior alberga obras del Museo del Prado. Palacio situado en la Plaza de la Constitución, en la Ciudad Vieja, en honor a nuestra primera Constitución de 1812. Con la honra que esto significa y por ser uno de los edificios que embellece nuestra ciudad, dada su arquitectura del siglo XVIII, vestida sobre la antigua construcción del Mercado de la Sal y donde se llegaron a hospedar los reyes católicos, habiendo sido sede también de la antigua Real Audiencia del Reino de Galicia, cuya documentación de archivos fue base del cercano y actual Archivo Reino de Galicia. Por todo ello, ruego que doten a la Plaza de Constitución de iluminación en condiciones que realce la grandiosidad e importancia de esta plaza, que al anochecer se queda totalmente en penumbra, con la consiguiente sensación de abandono e inseguridad que ello provoca. Gracias, señora alcaldesa. Es un ruego relativo al mantenimiento de las zonas de Asilva, Cances y Penamoa. Teniendo en cuenta que dentro de las competencias y obligaciones que tienen los ayuntamientos en materia de movilidad y seguridad vial es la de prestar un mejor y mayor servicio en cuanto al mantenimiento y conservación de las calles, plazas y lugares de interés de toda la ciudad, por todo ello ruego a este Gobierno municipal realice las gestiones oportunas para reparar de inmediato el firme de las calles vinculadas a las zonas de Asilva, Cances y Penamoa, por el estado lamentable en que se encuentran, así como exigir que se realicen periódicamente los oportunos desbroces de las zonas nombradas y la limpieza de las fuentes públicas. El siguiente ruego es al estado lamentable en que se encuentra el Centro Cívico de Asilva. Teniendo en cuenta que dentro de las competencias y obligaciones que tienen los ayuntamientos en materia de movilidad y seguridad vial es la de prestar un mejor y mayor servicio en cuanto al mantenimiento y conservación de calles, plazas y lugares de interés para toda la ciudad, las condiciones deplorables en las que se encuentra el Centro Cívico de Asilva suponen una inseguridad constante para sus usuarios. El estado de deterioro que se presenta el Centro Cívico de Asilva pone de manifiesto la dejadez y el desprecio con el que este Gobierno municipal trata a este barrio. Por todo ello, ruego que este Gobierno municipal destine con urgencia una partida económica suficiente para proyectar una reforma integral del Centro Cívico de Asilva. Muchas gracias.
El Grupo Municipal del Partido Popular formula el siguiente ruego relativo a las molestias de los vecinos de la calle San Blas. Recientemente abrió al público un local situado en el Cantón Pequeño número 6 dedicado a la hostelería y restauración. Este local hace esquina y también tiene fachada a la calle San Blas. Desde el primer momento comenzaron los problemas para los vecinos de las viviendas que dan esa calle y para los vecinos del entorno. Durante los fines de semana y vísperas de festivos, el establecimiento abre 24 horas y en las franjas horarias nocturnas sirve comida a través de una ventana en la calle San Blas. Los gritos, peleas, suciedad, orines, restos de comida, etc., han convertido esa calle en un tramo inseguro y sucio. Los vecinos han trasladado firmas y quejas sobre esta situación al Gobierno municipal. Por todo ello, ruego que el Gobierno municipal tome las medidas necesarias para controlar esta situación antes de que se convierta en un serio problema de seguridad. Muchas gracias. Muchas gracias. Ruego oral sobre la calle Francisco González. Como se puede apreciar en la foto adjunta, frente al número 4 de la calle Fernando González y próximo a un alcorque, nos encontramos con un clásico en las aceras de esta ciudad, que puede ocasionar caídas y sustos por la ausencia del adecuado y necesario mantenimiento por parte del Ayuntamiento. La falta de losetas en las aceras, lo que provoca no solo que la gente que pasa por ahí pueda caerse, sino que además pueda ocasionarse alguna rotura o alguna herida en las personas accidentadas, dado el poco espacio que queda en buen estado. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular ruega a la alcaldesa que dé las adecuadas instrucciones a los servicios municipales para el inmediato arreglo de esta acera y de las otras muchas que se encuentran en una situación similar por toda la ciudad y que ocasionan más de un susto a los muchos viandantes que las frecuentan. Ruego oral sobre la situación de la calle Riego de Agua. Las fotos muestran el lamentable estado de las losetas de piedra de diferentes tramos de la calle Riego de Agua, que pueden provocar múltiples caídas o sustos a las muchas personas que a diario frecuentan esta calle peatonal. En muchas ocasiones se han traído a este pleno ruegos orales o escritos relacionados con el mal estado del firme de aceras y viales ante la falta del más mínimo mantenimiento, por lo que nos vemos obligados a incidir e insistir en la necesidad de arreglar las losetas de estas calles para evitar sustos y caídas. En este sentido, sería bueno recordar que los servicios municipales tienen partidas presupuestarias y contratos adjudicados para el mantenimiento de aceras y viales, por lo que el Grupo Municipal no entiende esta desidia reiterada y abandono que producen en las calles coruñesas. Insisto que, lamentablemente, estas partidas presupuestarias y contratos adjudicados hoy los hemos reducido en 700.000 euros. No sabemos a qué vecinos de las calles de La Coruña les va a tocar. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular ruega a la alcaldesa que dé las adecuadas instrucciones a los servicios municipales para la reparación de estas losetas, para evitar caídas de personas y que además tome las medidas necesarias para evitar el constante deterioro de esta zona peatonal. Muchas gracias. Ruego oral relativo al núcleo de Nostián. Los vecinos del núcleo de Nostián nos alertan de la existencia de abundante maleza en el entorno del núcleo y en fincas interiores sin limpiar. Por ello, rogamos que a la mayor brevedad posible la Concejala de Medio Ambiente y la Concejalía de Urbanismo procedan a requerir a los propietarios de las fincas que están sin limpiar y sin acondicionar que lo hagan y que se proceda al desbroce de los terrenos que están llenos de maleza y pueden ser causa de un incendio por la cercanía a las viviendas. Ruego oral relativo al estado de los accesos al núcleo de Bío y a la calle do Lavadeiro de Mesoiro. La Asociación de Vecinos a Xunqueiras de Mesoiro Bello viene denunciando el mal estado del acceso viario al núcleo de Bío y al estado de la calle de Lavadero en el núcleo de Mesoiro. Se adjuntan fotos. En septiembre del 2023, la alcaldesa se comprometió ante los vecinos a la reparación de ambos viales en las visitas propagandísticas efectuadas a dichos locales. Por todo ello, rogamos que se proceda a la reparación urgente de ambos viales debido al mal estado en que se encuentran. Muchas gracias. Ben, moitas grazas a todos. Aquí remata o pleno ordinario, señor secretario e señor interventor, quedan dispensados da súa presencia. Pasamos ao escano cidadán. Señor Canosa Rodríguez, pode ocupar o seu lugar no escano. Boa tarde xa, benvido ao pleno do Concello da Coruña para a súa intervención relativa á planta de tratamento de residuos. Non, señora Neira, ten que sair por aquela porta.
grazas relativa á planta de tratamento de residuos de Nostián en representación do Comité de Empresa de Albada. Ten vostede, como sabe, 3 minutos para a súa intervención e despois vaille contestar a concelleira de Medio Ambiente, a señora Díaz Vázquez, cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Non somos lixo, somos os traballadores e traballadoras de Albada. Tras as eleccións municipais do ano 2019, o PSOE alcanza o goberno municipal. Naquela altura, comprometéronse a sacar os pregos de condicións para a nova licitación do tratamento do lixo, antes de que rematara a concesión, o 31 de decembro do 2019. Non foi certo. O que si ocorreu foi que nos decaeu o convenio aquel mesmo día, e con el todos os dereitos que tiñamos recollidos. Durante os longos 4 anos que durou a legislatura, foron moitas as ocasións nas que se comprometeron a sacalos no curto prazo e sempre, por suposto, antes de que rematara o mandato. Tampouco foi certo. No inicio da actual legislatura, o BNG puxo como unha das condicións da investidura darlle prioridade á redacción destes pregos. Levamos xa en riba case un ano. Ao noso entender, xa pasou tempo máis que suficiente para que estes pregos vexan a luz. Pedimos ao BNG que sexan contundentes, que exerzan toda a súa forza para que se cumpra o compromiso adquirido. Levamos desde o ano 2012 cos salarios conxelados. Desde aquela, o IPC incrementouse un 24,5%, segundo os dados do INE, facéndonos un 24,5% máis pobres. A semana pasada, a empresa, que nisto non perde vez, fíxonos oficial un comunicado no que nos indica que o Concello da Coruña, dende o 1 de xaneiro do 2024, xa non está adherido ao convenio marco suscrito entre a Xunta de Galiza e Ecoembes. Está a empresa, con este comunicado ao Comité de Empresa, poñendo en cuestión a nosa paga de produtividade para o ano 2025. Paga que, por outra banda, xa se vai ver minorada ao levar dende o mes de marzo sen recuperar nin un só quilo de plástico film que vai parar todo ao vertedoiro. Porque a empresa non o quere recoller, precisamente debido á falta de adhesión ao convenio marco referido. Señora concelleira de Medio Ambiente, exíxalle á empresa, vostede que pode, que se volva a recuperar o plástico film, porque nos está condenando non só a ter os salarios conxelados, senón incluso a ter unha baixada para o ano 2025. Non somos lixo, somos os traballadores e traballadoras de Albada. En maio do 2022, fai máis de 2 anos, fixemos uso do escano cidadán para denunciar os retrasos nos pregos de condicións, a situación de pobreza a que nos estaban levando e tamén as deficiencias da planta en materia de mantemento preventivo e correctivo e das súas consecuencias en materia de reciclaxe e, sobre todo, en materia de seguridade e saúde para as persoas. Desgraciadamente, os peores presaxios estánse cumprindo. Non deberá haber ningún accidente, pero hainos. Se no último trimestre do 2023 houbo 4 accidentes, que xa é grave, no que vai do ano 2024 houbo xa 11 accidentes laborais, entre os que vou destacar 4. Unha fisura nunha vértebra, un corte dun tendón nunha man, un corte na cara, no pómulo, con 7 puntos de sutura, e un corte na cabeza con 16 puntos de sutura, a perda de coñecemento, ademais de outras contusións. A empresa pregúntase a que se debe, mentras na planificación anual preventiva traslada todas as actuacións á nova concesión, vulnerando a Lei de Prevención de Riscos Laborais. Eu tamén me pregunto, máis aló da responsabilidade que en materia preventiva teña a empresa, se houbera uns novos pregos, se houbera unha nova concesión, sucederían estes accidentes? Seguirían aumentando, como está a suceder agora? Rematen, por favor, con este vía crucis ao que nos teñen sometidos e liciten dunha vez a nova concesión para a planta de Nostián.
Boa tarde, todos e todas. Moitas grazas, señor Canosa. Valle, como xa lle dixen, a contestar a Conselleira de Medio Ambiente. Señora Díaz, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Grazas, señor Canosa, e tamén grazas ás persoas integrantes do Comité de Empresa que nos acompañan hoxe aquí. O primeiro é tamén agradecer o tono e as achegas en datos obxectivos que nos fai. Penso que estamos a cultivar unha relación de respecto, unha relación de confianza e de transparencia, e penso que así yo transmito en cada unha das reunións que temos periódicas. Quero dicir aquí que reunímonos co Comité de Empresa unha vez ao mes, pero co señor Canosa coincido tamén outra vez ao mes nunha reunión da plataforma, e sempre que temos algunha novidade, poñémonos o día telefónicamente. Que vou dicir? As súas demandas son lícitas, son naturais. E, de feito, fágome cargo da concentración que fixeron hoxe, porque empatizo con ese sentimento. Para nós, penso que tamén o transmito nas reunións, estamos a dedicar todas as enerxías, todo o esforzo, todo o traballo para licitar a planta de Nostián, porque para este goberno, para a alcaldesa, para min, isto é prioritario, é a nosa prioridade. Con respecto ao tema que comentaba de Coembes, sabe tamén que estamos a negociar un acordo transitorio para así defender que sigan mantendo esa 15ª paga, ¿no?, que é tan importante. Así que, bueno, podolle dicir o que comentei antes, que temos a base de licitación preparada, os pregos están compartidos co consorcio, como ben saben, que xa lles comentei, así que espero que nas vindeiras semanas podamos comezar coa tramitación administrativa para así, deste xeito, poder licitar a planta. De novo, moitas grazas por acompañarnos e polo respeto nas achegas. Grazas. Grazas, señora Díaz. Novamente, grazas, señor Canosa, a vostede e aos seus compañeros e compañeiras do comité que se achegaron ata a tribuna e a escoitalo no escano cidadán. As portas do Concello para vostedes xa sabe que están sempre abertas. Grazas a todos, novamente. Boa tarde.